O que queres facer? Como Zaplana, para que se note quen preside. Nada, bueno, pues mantén aquí abajo. Esta está más alta, ¿quieres esta? Era solo porque estoy con los perros así todo. Dalle. Pon esta. Non foi unha broma, só fixo Zaplana, non No, estou. Pon esta. Non, pero dalle para palanca para arriba, si tropezas. Non. José, coge esta. Pero pilla esta. Nun acto, porque Zaplana era moi especial, e entonces pactaran tamén, pactaran quen presidía, como era tal, e como era unha presidencia par, para que parecese que ele era o que presidía, chegou, empezou a darlle o émbolo. O que pasa é que se no salón nobre non o podes facer porque as cadeiras son de madeira. Bueno, pois bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á 11ª xornada de usuarios de R en Galicia e como moi ben coñecedes, pero bueno, por as persoas que nos poidan despois seguir ou agora dende a rede ou despois na grabación, me acompañan na mesa. A miña dereita está José Maijeiras Alonso, que é o coordinador xeral do Máster en Técnicas Estatísticas e ademais o coordinador na Universidade de Santiago de Compostela. A miña esquerda está Rafael Rodríguez Galloso, que vai a falar en nome do comité organizador e ademais o tesoreiro da Fundación da Asociación Melisa. E pechando a mesa pola dereita está María José Ginzo Villamayor, que vai falar en nome do comité científico e ademais é a presidenta da Asociación Melisa e é compañeira aquí da Universidade de Santiago de Compostela. E vai tomar a palabra en primeiro lugar Rafael Rodríguez Galloso. Cando queiras, por favor. Gracias, Elena. Pois bons días a todos e a todos. Saludos a Elena, decana da Facultade, o compañeiro José Maijeiras, coordinador do Máster en Técnicas Estadísticas, e tamén a miña compañeira María José Ginzo. Bons días a todos e a todas os presentes aquí, a todas aquelas persoas que nos siguen pola canle de YouTube en directo. Sabedes que esta xornada se retransmite en directo, tamén se gravan todos os relatorios, e despois se suben a nosa canle de YouTube, co cal temos aí un arquivo histórico. A verdade que despois de 11 anos temos un histórico moi potente en todo o que ten que ver coa linguaxe estadística R. Tócame falar en nome do comité organizador. Este evento, esta actividade, está organizada pola Asociación Melisa. Melisa é unha asociación, un conxunto de voluntarios e voluntarias que no ano 2008 decidiron crear este colectivo para dar a coñecer todas as vantaxes e difundir a palabra, o concepto de software libre. A nosa mascota é esa vaquiña que temos por aí atrás. Esta vaquiña nos nutre do seu leite e nós alimentámola con cultura e tecnoloxía libre, con coñecemento aberto e con lingua. Tamén alimentamos esta vaca con o noso idioma. Todo isto representa un pouco o noso obxectivo como colectivo. Insisto en que temos por principios o coñecemento aberto, o software libre. Tamén quero resaltar que somos persoas voluntarias. Todo o que vamos facendo dende o ano 2008, como decía antes, todos os meus compañeros e compañeras desta asociación somos voluntarios. Adicamos o noso tempo e esforzo para organizar este tipo de actividades sen pedir nada a cambio. Só pedimos, si unha cousa que pedimos recoñecemento. E, polo tanto, quero dar as grazas aos meus compañeros, a Jorge Lama, a Miguel Rodríguez, a María José, a Guillermo, a Salvador, a Elena, a Xurxo e a Cris, que son as persoas que nos acompañan neste traxecto de difusión da palabra, como decía antes, do concepto de software libre. En canto aos agradecementos, recalcar de novo a boa acollida que sempre nos ofrece o decanato da Facultade de Matemáticas, que nos cede este espazo estupendo onde podemos estar cómodos e ter todos os equipos medios e tecnolóxicos para poder emitir e gravar a xornada.
Grazas tamén aos compañeros de Frauma, que son os responsables técnicos de que todo isto vaya para diante en canto a parte técnica. Por suposto, grazas á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, a través da Antega, é a entidade que financia os gastos que se derivan desta actividade. Non só esta, sino outras, son financiadas con diñeiro público gracias a unha axuda que asinamos, non só en Melisa, sino en outros colectivos de software libre en Galicia, para poder financiar esta actividade. Insisto en que nos traballo voluntario, pero a xente a que chamamos para que veña aquí, pois hai que pagarlle. Pola miña parte, nada máis. Agradecervos a todos a vosa presencia, agardo que disfrutedes da xornada, e recordade que calquera de nós está por aquí ao longo do día para que resolvamos as dúbidas que podades ter. Grazas. Pois moitas grazas, Rafa, e agora ten a palabra a presidenta de Melisa. De usuarios de R en Galicia. Nesta fermosa mañá de outono, pois estamos listos para comezar o evento que tamén se podrá seguir online a través da canle de YouTube. O obxectivo desta xornada, é claro, é crear un espazo para conectar, compartir ideas e intercambiar experiencias sobre a ferramenta R, e preparamos para iso un programa científico de alta calidade e innovador, que abarcará unha ampla gama de aplicacións de R. A continuación, ofrecerei máis detalles sobre o que temos reservado para hoxe. Teño a certeza de que a calidade das propostas desta xornada será igual ou mesmo superior á das 10 edicións anteriores, polo que vos convido a gozar ao máximo desta experiencia. Contaremos con numerosos expertos de R, tanto de Galicia como de outros lugares. Gracias a este formato híbrido, que combina a presenza de relatoras na sala e conexións desde os seus centros, podremos chegar a un público máis amplo e diversas localidades. Hoxe contamos cunha selección de relatoras de gran prestixio e experiencia. É fantástico ver que varios delas son coñecidos de edicións anteriores. Teredes a oportunidade de interactuar con elas e debater sobre as últimas innovacións e avances en R, tanto despois de cada charla como durante toda a xornada ou ben mesmo a través da canle de YouTube. É unha ocasión excepcional para que todos os amantes de R, non só de Galicia, se xuntan e compartan coñecementos. Nesta edición, as presentacións realizaránse exclusivamente en formato oral. Isto facilitará un intercambio directo de ideas e experiencias con todos os seus relatores. O programa está composto por 20 comunicacións orais que explotan diversas experiencias relacionadas co uso de R e ofrece unha gran variedade de temas que ilustran o amplo espectro de aplicacións en diversas disciplinas e contextos. Temos así 6 comunicacións convidadas que abarcan unha variedade de temas interesantes. Comezaremos con María Alonso, da Universidade de Santiago, que presentará NPCIR, que aborda actualizacións en métodos non paramétricos para datos circulares. Esther López, do Instituto Galego de Estatística, explicará como utilizar R para elaborar e visualizar estatísticas sobre vivendas familiares en Galicia. Nora Martínez, da Universidade de Vigo, discutirá a comparación de curvas de incidencia acumulativa con múltiples causas de morte, un tema clave en saúde pública. Salvador Naya, da Universidade da Coruña, explorará o control estatístico en calidade na industria 5.0 e a súa relación con R. Adrián Casanova, da Universidade de Santiago, enfocarase no uso de R para análise de datos xenómicos. E, finalmente, Isabel Fuentes, do Instituto de Investigacións Mariñas, falará sobre o papel de R na investigación mariña, desde estudos xenómicos ata análisis de océanos. Estas presentacións ofrecen unha excelente oportunidade para aprender sobre aplicacións actuais de R en diversas áreas de investigación. Pero, ademais, temos 14 relatorios que atenderon a chamada de envío de resumos. Desde a USC teremos 3 relatorios interesantes. Primeiramente, teremos a José Manuel Amoedo, que tratará os efectos da pandemia na fenda digital na educación en América Central e do Sur. Alba Paz, que presentará o seu estudo sobre o impacto da asma en calidade de vida dos pacientes en España. E, por último, Fernando Cabana abordará análises xenómicas da estrutura poboacional en Árnica, empregando os paquetes ADGNet e Parallel Structure. Ademais, desde a Universidade da Coruña teremos 2 charlas. Cheyenne Amoroso presentará os paquetes de R baseados na terceira versión de J de Metra Plus e Natalie Romarís abordará a análise de nubes de puntos de masivas en R. Ambas ofrecerán valiosas perspectivas sobre o uso de R en distintas aplicacións.
Desde a Universidade Carlos III de Madrid, Álvaro Teotonio presentará R, Web Scraping e Open Science, onde discutirá como utilizar R para web scraping e a súa conexión ca ciencia aberta, enfocándose en estrategias efectivas e éticas para a obtención de datos. Desde o CIDMAGA, Manuel Novo presentará o cálculo de rutas de escape nun incendio forestal, mentres que Marta Rodríguez abordará o cálculo de severidade dun incendio forestal con R. Ambas charlas se centran na aplicación de métodos matemáticos e ferramentas de R para mellorar a xestión e resposta ante incendios forestais. A nivel internacional presentaránse varias charlas ao longo do día. Primeiro, Jorge Obando, da Universidade Cooperativa de Colombia, abordará a análise para componentes nas ciencias sociais. Desde a Academia de Forza Aérea de Brasil, Lucián Ferreira ofrecerá un relatorio sobre aplicativos para a aprendizaxe acelerada do método simples e João Paulo Martín sobre mandalas matemáticas relacionadas coa cerámica de Sargadelos. Por último, Ariel Levy, da Universidade Federal Fluminense en Brasil, discutirá a optimización de carteiras en activos utilizando R. Desde a Xunta de Galicia, o profesor Afonso Canosa presentará Toponomastic, unha ferramenta para o estudo da toponimia, centrándose na súa aplicación en nomes xeográficas. E, finalmente, Marcos Fernández, da Antega, abordará a análise de datos contables mediante R, mostrando un exemplo práctico sobre facturación e gastos na Xunta. Ambas presentacións destacan o uso de R no ámbito de investigación e da administración pública. Finalmente, dende o Comité Científico, Miguel Rodríguez, que hoxe non pode estar aquí con nós, e eu mesma, queremos dar as grazas aos relatores polo seu interese e a súa dedicación. Grazas a Melisa, a Antega, así como os asistentes presentes e os que nos están seguindo en streaming pola canle de YouTube, porque a vosa presencia lle dá maior dimensión a esta xornada. Espero que co programa que temos preparado todos logremos aproveitar esta experiencia e obteñamos resultados positivos. Moitas grazas e feliz xornada. Moitas grazas, Helena, decana da Facultade de Matemáticas, membros do Comité Científico, organizador, prezados participantes da Xornada de Usuarios de R de Galicia. Para min é todo un placer darlles a benvida a esta nova edición das xornadas que tentan de promocionar o coñecemento da linguaxe estatística R, das súas aplicacións. Eu estou aquí non só como coordinador do máster, senón tamén como representante do Departamento de Estatística e Investigación Operativa. Quero disculpar a Pedro Faraldo Roca, que é a persoa que penso que debería estar aquí, que é o director do departamento, que por outros compromisos non puide estar aquí hoxe. Pero ainda así, a nivel persoal, pois estou moi orgulloso de estar aquí. Non só porque así a xente me pode ver en YouTube 9 ou 10 anos despois da primeira vez que eu estiven aquí como relator, senón tamén porque vexo con moito orgullo que teño a 2 alumnos de TFM, que entre os relatores. Tamén como coordinador de máster, tamén estou moi orgulloso porque vexo entre os distintos relatores a moitos egresados, a profesorado do máster. Entón penso que estamos a facer as cousas ben tamén no máster se nunha xornada como esta temos a tanta xente colaborando, non? Falando a nivel persoal, tamén quero agradecer a María, a Miguel, a Rafael, porque me deades a oportunidade de estar aquí inaugurando estas xornadas, e tamén porque fagades posible ano tras ano, ata en 11 edicións, que este punto de encontro, ¿no?, entre as persoas que lle gusta traballar con R, un punto onde poden falar, discutir. Estou seguro de que todos os poñentes estarán interesadísimos en todas as preguntas que podades facer. Entón, os animo a facer esas preguntas, a falar con eles nos coffee breaks e demais. Sen máis, pois nada, que disfrutedes de todo o día de hoxe. Moitas grazas a todos e benvidos. Bueno, pois agora, para rematar, toqueame a min. En representación da facultade, e tamén nos acompaña a vicedecana, eu creo que unha das que están a menor distancia de R, decir que é unha honra que esteades aquí. Sabedes que na Facultade de Matemáticas, os que pasastedes por aquí, R nos sona a toda unha dimensión, non? E eu creo que R aquí aporta unha dimensión máis. Eu decía antes, os compañeiros que se encargan
de que podíamos estar aquí en moitos outros sitios e que podíamos estar en moitos sitios non só hoxe, senón tamén según pase o tempo, non? Porque eu creo que lle dá unha dimensión máis a este espazo e me parece que é a mellor forma de empregar un espazo dunha universidade pública, que é acollendo persoas que están interesadas en temas relacionados co que se fai na facultade, onde precisamente na xunta de facultade apoiábamos o manifesto que hai a prol da alfabetización estatística e como temos aí moi colgado tamén nese cartel, matemáticas, falas e está elevado ao cadrado en galego, se refire a si as facemos e si as falamos. E esta dimensión de facer e falar, eu creo que en estos encontros o ides mantendo ano tras ano, xa son 11 anos, eu creo que agás un ano que estaba ocupada este espazo, non? Entón son 10 anos celebrando esta xornada aquí, neste mesmo espazo, e aquí se falou moito de orgullo, pois eu como decana e en nome da facultade estou moi orgullosa de que isto se leve a cabo. Primeiro, por cousas que mencionou aquí o responsable da parte organizativa, que a asociación ten unha componente voluntaria, é dicir, hai unha serie de persoas que se organizan para un fin común e as persoas nos cohesionan a veces o querer máis que outras unidades de medida que poden ser os euros. Outra cousa é que cando pasamos ao pragmatismo, pois todo o mundo come e queremos que haxa profesionais e queremos apelar a que esos profesionais poidan comer do que fan. Pero, ademais, hai este outro plano no que os nosos coñecementos poden revertir no ben común e, entonces, creo que Melisa é a mellor demostración de que se pode facer voluntariado científico e que iso ten tamén unha onda expansiva que nos enriquece a todas e a todos. Entonces, veremos, porque me fixo pensar en algún tipo de recoñecemento, veremos se en algún momento e no futuro este labor que se fai porque se cree nel, non por ter un recoñecemento a priori, ten como corolario ese recoñecemento que debe de estar aí cando a xente fai ben as cousas. Logo, nada que decir da intervención da señora presidenta, porque eu creo que é a mellor integral literaria que se pode facer dun encontro, porque todo o mundo sai unha foto e sai unha foto posta en valor. Entonces, os parabéns, por un lado, a 7 persoas que están convidadas. Teño tamén a mente moi de contar e de contar tamén coas lentes moradas, que non son só estéticas, e, bueno, sí que se pode. Hai unha relación de 7 persoas convidadas e hai 4 mulleres e hai 3 homes, e todos están aquí pola súa valía. E, ademais, fai pouco tivemos a ocasión de aplaudir moi especialmente a María Alonso nos premios Vicente Caseles en Madrid, tamén con outras persoas moi valiosas, así que, bueno, grazas por o traballo feito, grazas, ademais, por facer realidade, por demostrar isto é que as matemáticas e tamén a estatística está en todas partes e nos sabemos relacionar con persoas moi variadas e en ámbitos moi variados, pois despois da intervención que acaba de facer María queda moi claro, non? Podemos dende algo que foi algo que nos acosou e creo que nos encollou o corazón moitos veráns, que son os lumes, pódense utilizar as matemáticas e a estatística de xeito preventivo para saber mitigalos ou para saber sobrevivir e facelo eficientemente. E iso creo que xa é aportar tamén moito a Galicia. Logo, as temáticas son do máis variada. Dende logo, eu estou desexando deixar de ser decana para ter tempo suficiente para nas próximas edicións ser unha de vos e empezar a aprender, non? Porque agora, a verdad que a xenda non me dá para moito máis, pero o programa produce unha fonda admiración. Súmome tamén as palabras do coordinador do máster que non sabía eu, non o tiña nas chuletas, que viña en representación tamén do departamento, porque sí que é un orgullo que el di estudantes do máster, eu podo decir estudantes do grau de matemáticas, e máis podo decir estudantes de Stalmat Galicia, que están hoxe aquí, é dicir, que son trayectorias que van converxendo a seguir formándose, non? E iso creo que é realmente valioso e sí, sen dúbida ninguna, eu creo que esas cousas se están a facer ben, porque ademais participan os estudantes de primeiro, estudantes de segundo e tamén profesorado do mestrado das
das tres universidades galegas, que sexa un punto de encontro das tres universidades galegas, a mí tamén me parece realmente valioso. E non sei se farei como ano pasado, porque por certas circunstancias, algunha un pouco luctuosa, non sei se poderei estar pola tarde, pero a min as mandalas me teñen un enganche especial e en algunha das ocasións xa puden escoitar e aprender como ademais a ciencia se pode misturar coa artesanía e enriba con outras culturas, porque o efecto das mandalas, eu non sei se algún de vostedes, dos que nos siguen, ou da xente que está conectada, en algún momento invertiu un tempo en colorear mandalas ou en facer mandalas. Pero a min foi algo que me axudou en algún momento, e ademais cando estaba no hospital e tiña que facer revivir o meu pulmón. Así que eso que para min ten tanta connotación de vida, poida ter esta connotación de tecnoloxía e ademais de conexión, porque eu creo que decía aquí o compañeiro que había unha parte do galego, eu creo que hai unha parte da cultura e esa conexión coas persoas de fala portuguesa tamén é moito máis doado. Entonces, que consigades desde este encontro tamén conectar con toda Iberoamérica, porque, como ben dixo María, hai distintos relatorios relacionados ou impartidos por persoas dali e que podamos estar todos ao mesmo tempo, eu creo que é outro dos éxitos deste encontro. Así que eu creo que o ides pasar moi ben, porque todos os bimbios están postos, porque a vaquiña eu creo que hoxe dá un leite moi especial para que todo o mundo se enriquezca e o saboree, e sobre todo sempre o podedes partillar, porque a oportunidade de que se graven as cousas é o que permite que as cousas perduren no tempo, non? E que se algo vos resultou, todo vai a resultar moi satisfactorio, pero especialmente satisfactorio, pois igual que a xente comparte outras novas ou memes que a veces non enriquecen tanto, pois se compartides algún relatorio, algunha ligazón, seguro que lle estades facendo un favor á persoa que recibe ese guas, non? Porque eu creo que todo o mundo en rede tamén se pode utilizar así en positivo. Polo tanto, con moito orgullo, como decana da facultade, por ter acubillado hoxe este encontro, que ademais vai a sair destas fronteiras, pois damos por inaugurado esta edición 11ª de Usuarios de R en Galicia. Moitísimas grazas. A primeira das relatoras é a miña compañeira de departamento, María. Vale? Ela é profesora axudante de doutor do Departamento de Estatística, Análise Matemático e Optimización. Vale? Bueno, ela nos vai a falar do paquete NPCIRC e a análise de datos circulares. Entonces, María, cando queiras. Tela aquí, María. Sí. Vale, pues, cando queires, estás aí algo, pues todo, vale? Gracias. Bueno, para empezar, quería dar moitas grazas á organización, primeiro por facernos desfrutar hoxe desta xornada, e segundo por convidarme a estar aquí. Faime particularmente moita ilusión, porque a miña primeira charla nunha xornada ou congreso foi nas 6ª xornadas de R en 2019. Dos nervios que tiven fai 5 anos agora, pois hai gran diferencia. Ademais, nesas xornadas tamén falei
en parte do paquete NPCIR. Nese momento era usuaria, non me imaginaba que iba a acabar facendo eu actualizacións deste mesmo paquete. Entón, o paquete NPCIR realmente foi publicado inicialmente no ano 2013 por María Oliveira, que era a anterior a maintainer original do paquete, Rosa Crujeiras e Alberto Rodríguez Casal. Este paquete creouse para conter ferramentas para analizar datos direccionais ou datos circulares mediante técnicas non paramétricas, que realmente era o tema da tese de doutoramento de María Oliveira. María Oliveira deixou o mundo académico, introduciuse no mundo empresarial, e cando eu empecé a tese en 2019 utilizaba moito este paquete, pero levaba uns anos sen actualizar. Entón decidimos que iba a retomar eu este paquete e intentar actualizalo cos avances da miña tese de doutoramento que tiña moito que ver coa tese de María Oliveira e coa temática deste paquete. Entón, originariamente, de feito, este paquete ten un paper que o acompaña, que foi publicado en 2014 no Journal of Statistical Software, e inicialmente xa o paquete tivo moi boa acollida. O que quero facer nesta charla é simplemente comentar un pouco que tiña originalmente o paquete, que ferramentas tiña, e comentar brevemente as novas actualizacións que estivemos facendo nos últimos anos. Non só eu, senón tamén cos meus colaboradores, José Meijeiras Alonso, Rosa Crujeiras ou Irene Gaibels. Entón, para empezar, este paquete proporciónanos ferramentas para analizar datos circulares. Os datos circulares son simplemente datos que teñen soporte na circunferencia, como direccións, ángulos, pode ser a dirección da corrente marítima, por exemplo, a dirección das ondas, ou o ángulo no que escapa un animal cando é perseguido por un depredador. Na imaxe o que tedes son datos das direccións de movimento de dragonflies, non me acordo como se di isto, cabaliños do demo, son en galego. Os datos direccionais, os datos circulares, non se poden analizar como datos usuais. Se vedes na imaxe, hai, digamos, máis ou menos a metade dos cabaliños do demo escapan en dirección ao rededor de pi medios, a outra metade na dirección completamente oposta. Se lle queres, por exemplo, facer unha media estes datos, isto non ten ningún sentido. Cal é a media entre a dirección norte e a dirección sur? Non existe. Entón, analizar datos circulares require de ferramentas específicas para este tipo de datos. En R existen varios paquetes para a análise de datos circulares e o máis básico que contén as ferramentas básicas é Circular, e despois existen moitos outros paquetes que se centran xa en algo máis concreto. Neste caso, NPCIR céntrase en métodos non paramétricos. Céntrase especialmente en dúas temáticas concretas. Unha é a estimación non paramétrica da densidade dunha variable aleatoria circular, e a outra liña sería a regresión, os problemas de regresión non paramétrica circular, é dicir, a estimación da función de regresión cando algunha das variables que están no problema de regresión ten natureza circular. É importante sinalar que neste contexto de regresión imos ter tres escenarios distintos, porque ti podes ter, por exemplo, se imaginas que a túa regresión é dunha variable sobre outra, podes ter unha variable explicativa circular e unha resposta escalar ou lineal. Podes ter o caso contrario, onde a explicativa é escalar e a resposta é circular, ou podes ter o caso onde faz unha regresión dunha variable circular sobre outra variable circular. Entón, o paquete NPCIR realmente explora estes tres casos. Vou empezar centrándome no caso da estimación da densidade circular, na estimación da densidade non paramétrica, é dicir, nós o que queremos é estimar a densidade dunha variable aleatoria, pero non asumir un modelo paramétrico detrás, senón estimar a densidade a partir dos datos. O que se adoita facer en datos circulares non é nada distinto do que se adoita facer en datos usuais. Utilizamos un estimador tipo núcleo, onde temos aquí unha función que se chama función tipo núcleo ou función kernel, que basicamente é un modelo de densidade. E normalmente depende dun parámetro de suavizado. Neste caso, o meu parámetro de suavizado é kappa. Entón, kappa vai controlar como de rugosa é a estimación, digamos. Se kappa é moi pequeno, vamos a ter unha sobresuavización. A miña estimación vai ser demasiado suave e perdemos as características importantes da densidade, pero se kappa é moi grande, imos ter un estimador infrasuavizado, de xeito que isto é demasiado rugoso.
No paquete NPCIR podemos facer a estimación, podemos obter a estimación da densidade circular coa función kernDenCirc, pero para isto temos que seleccionar un parámetro de suavizado. Temos que seleccionar un kappa que sexa, digamos, óptimo para estimar a densidade. Nas versións orixinais de NPCIR tiñamos varias opcións. Había o BWRT, que é unha regla do polgar. Basicamente é unha regla moi simple para seleccionar este parámetro. Funciona ben se a densidade descoñecida, a densidade verdadeira, é unimodal, é simétrica, pero isto non é o caso cos datos dos cabaliños do demo. En casos como este, onde parece que hai unha bimodalidade, isto funciona bastante mal. Entón, tamén tiñamos outras dúas regras. Tiñamos unha validación cruzada con bw.cv e tiñamos tamén bw.pi, que é unha regla plugin baseada en misturas. Estas eran as reglas que estaban disponibles nos paquetes orixinais. Na última actualización que fixemos en 2022, incluímos unha nova proposta que foi feita por José Meijeiras Alonso, na que explora unha nova regla plugin, pero esta está baseada en ideas máis elaboradas, baseadas nos papers de Schieder e Jones, para que os que o coñezan. Entón, esta metodoloxía foi publicada neste ano no Journal of Statistics and Computing, e pois agora está xa programada dentro do paquete NPCIRC coa función BWAA de Meijeiras Alonso. En NPCIR temos máis ferramentas para a densidade, temos certas ferramentas inferenciais como o sizer circular, pero non me quero meter demasiado neso hoxe, e quero ir directamente ao caso da regresión. E centrarme primeiro no caso no que temos unha variable explicativa que é circular e unha variable resposta que é escalar ou lineal. Entón, eu quero estimar a función de regresión. A función de regresión usualmente non é máis que unha media condicional, non? O que pasa é que cando temos unha explicativa circular, claro, o 0 e o 2pi realmente son o mesmo punto. Realmente aquí, esta gráfica que tedes á esquerda, eu debería velo como xuntando o lado dereito e o lado esquerdo, e ao final, se o xuntas, tes un cilindro. Entón, neste caso, podedes imaginar que a nosa función de regresión que eu quero estimar está representada dentro da superficie dun cilindro. Queremos estimalo de xeito non paramétrico, é dicir, eu non quero supoñer nada da forma que ten esta función de regresión, simplemente quero estimalo a partir dos datos. Non vou dar moitos detalles, pero aquí o que facemos é un estimador tipo núcleo, como no caso da densidade, onde tamén teremos un kernel ou un núcleo, e teremos outro parámetro de suavizado. Teremos, como no caso da densidade, un kappa que temos que seleccionar. Entón, en NPCIRC, xa nas versións iniciales, tiñamos o estimador da función de regresión, que é kernRegCircLin, e podíamos seleccionar un parámetro de suavizado mediante a función bwregcirclin. Este parámetro de suavizado era seleccionado mediante unha validación cruzada. Despois temos o caso onde, o caso contrario, tes unha explicativa que é escalar, pero tes unha resposta que é circular. E aquí a periodicidade vémola, pois no caso contrario, realmente a parte de abaixo da gráfica e a parte de arriba que son o mesmo, entón aquí telo que unir, tes como antes un cilindro, pero realmente o caso é moi distinto, porque decía antes que a función de regresión usualmente non é máis que unha media condicionada, unha esperanza condicionada. E dicía ao principio que plantexarse facer unha media ou unha esperanza en datos circulares non ten ningún sentido. Entón, o concepto de función de regresión neste caso cambia bastante. Aquí é unha media circular condicional. As versións iniciais de NPCIR tamén nos podían permitir estimar de xeito non paramétrico esta función de regresión mediante a función kernRegLinCirc, pero, de novo, temos que escoller un parámetro de suavizado. De novo, isto está programado na función bwregcirclin e aquí utilizamos, de novo, validación cruzada. Por último, as versións orixinais de NPCIR tamén nos permitían a estimación desta función de regresión no caso de que teñamos dúas variables que son circulares. E claro, aquí temos que xuntar un pouco as dúas cousas que vimos antes. A parte da esquerda e a parte da dereita desta imaxe son a mesma, pero que a parte de abaixo e a parte de arriba tamén son a mesma. Entón, neste caso, a nosa función de regresión realmente está nun toro.
realmente cando representamos no plano parece que isto é completamente discontinuo, pero cando representas no toro ves que a túa función de regresión sí que é continua, isto ten un sentido. NPCIR tamén nos proporciona tanto o estimador tipo núcleo desta función de regresión no toro como a selección do parámetro de suavizado mediante validación cruzada. E tamén nos permite, que isto non o dixen antes, pero nos permite a visualización da nosa estimación no toro ou no cilindro. Vale, isto foi o que xa estaba feito cando eu empecé a utilizar este paquete. Entón, que melloras ou que actualizacións estivemos facendo no contexto da regresión? Primeiro, plantexámonos facer un contraste de hipótesis para ver se no contexto da regresión a variable explicativa realmente ten un efecto sobre a variable resposta. Porque cando faz unha estimación non paramétrica, realmente, como tes este parámetro de suavizado e depende moito dos datos a estimación, pode parecer que na curva de regresión que a curva de regresión fluctúe, pero realmente debe ser un pouco aleatoriedade dentro dos datos e que non sexa debido ao efecto da variable explicativa na resposta. Entón, nos plantexámonos un contraste que plantexamos nos tres contextos de regresión circular. Vale, aquí mostro só no primeiro caso de resposta escalar explicativa circular, pero nos temos este contraste feito nos tres escenarios. Entón, na hipótese nula, asumimos que non hai un efecto da variable explicativa sobre a variable resposta. A variable resposta simplemente é unha constante máis un erro aleatorio. Vale, sería aquí na figura representado cunha liña rosa, non sei se se ve moi ben. E na hipótese alternativa o que teríamos é que realmente a resposta é unha función da variable explicativa. Esta metodoloxía está publicada desde 2021 no Journal of Statistical Computation and Simulation. Entón, engadimos a NPCIR estes tres contrastes, digamos, nos tres escenarios distintos, coas funcións NoEffectCircLin, NoEffectLinCirc e NoEffectCircCirc. Realmente o que utilizamos para calibrar o estatístico de contraste é unha metodoloxía tipo Bootstrap. Nese mesmo paper plantexámonos outro contraste no que nós queríamos estudiar a igualdade de curvas de regresión setistas distintos grupos. Por exemplo, temos no paper un exemplo de datos reais bastante chulo, no que hai uns biólogos que fan un experimento con grilos e ven a dirección na que escapan estes grilos cando ti os molestas. O que pasa é que hai algúns grilos que escapan mediante salto e outros que escapan correndo. Entonces, os investigadores querían ver como afectaba a dirección desde que lle estás desde que a molestas, eles o que lles facían cunha xiringa inxectaban un pouco de aire, entón esa dirección desde a que ti inxectas o aire afecta o ángulo no que les escapan. Entón, para eso podes estimar a curva de regresión, se facemos o contraste de non efecto, o contraste de significación de antes, vimos que sí, pero hai diferencias entre os grilos que saltan e os grilos que corren. Entón, fixemos un contraste para ver se realmente as curvas de regresión en distintos grupos son a mesma. E de novo tamén fixemos este contraste nos tres escenarios distintos de regresión circular, e calibrando o estatístico de contraste mediante Bootstrap. No caso dos grilos, sí había diferencias significativas na función de regresión entre os grilos que corrían e os que saltaban, e podedes facer este contraste en R con NPCIR coas funcións ANCOVA-CIRCLin, ANCOVA-LinCirc e ANCOVA-CIRCCirc. Quero mencionar que cando fixemos as actualizacións do paquete intentamos manter un pouco a nomenclatura original do paquete con esta diferenciación de CIRCLin, LinCirc e CIRCCirc. Agora hai xa tantas novas funcións que creo que isto queda un pouco repetitivo, entón plantexámonos que na seguinte actualización poñer simplemente un argumento que nos indique o caso de regresión onde estamos. Despois, outra segunda metodoloxía que quixemos incluir no paquete é a que saliu dunha estadía de investigación que fixen en Bélxica coa profesora Irene Geibels. Aquí o que nos plantexábamos era, imos ao primeiro contexto de regresión, onde teño unha explicativa circular e unha resposta escalar, pero agora plantexome que a miña resposta pode ser moi xeral, pode ser
datos de moi distinto tipo, poden ser datos de conteo, poden ser datos moi asimétricos, binarios, poden ser proporcións. Entón, o que nos plantexamos é, ti, a distribución condicional dos datos, podes asumir un modelo paramétrico. Nos datos de conteo, por exemplo, poderías asumir unha Poisson, ou nos datos que son binarios poderías asumir unha Bernoulli, e facer unha especie de regresión xeralizada, pero cunha resposta circular. Unha regresión xeralizada, pero onde ti podes escoller a distribución que ti queiras para a resposta condicionado a un valor da explicativa. E algúns dos exemplos que fixemos, por exemplo, foron ver o número en macacos nun experimento onde se lles daba un estímulo visual que era unha dirección, non? Uns puntos que se movían en distintas direccións. Entonces, inflúe a dirección na que se moven os puntos no número de spikes cerebrais que sofrían no cerebro. Eso era o que querían ver os investigadores. Entón, neste caso, por exemplo, asumimos que a distribución condicional era unha Poisson e que dependía da dirección dos puntos que se movían, que era unha variable circular. Como estimamos aquí a nosa función de regresión xeralizada? Pois utilizamos a logverosimilitude local, quero dicir, nos asumimos a distribución condicional, depende dun parámetro, o parámetro depende da variable explicativa circular, e maximizamos a logverosimilitude, pero de xeito local, tamén cunha función tipo núcleo, e tamén teremos que seleccionar un parámetro de suavizado. Entón, isto témolo programado en NPCirc, coa función circLocalLic, e podemos seleccionar o parámetro de suavizado con esta función de aquí, bw_circLocalLic, que é unha regla plugin, pero baseada nas ideas de logverosimilitude. E quero destacar aquí que se o que asumimos da distribución condicional é simplemente unha normal, o que temos é o estimador da función de regresión no primeiro caso. Pero que además desarrollamos unha regra para seleccionar o parámetro de suavizado, que inclúe tamén este caso, que vos decía que a única opción que tiñamos aquí para seleccionar o parámetro de suavizado era a validación cruzada, que no contexto circular non funciona moi alá. Entón, esta metodoloxía permitiunos obter un parámetro de suavizado plugin tamén no caso da regresión usual, que funciona, a verdade, moi ben. A última actualización que quería contar era sobre regresión modal. E non sei se moita xente coñece a regresión modal, pero basicamente comentaba todo o rato que a regresión simplemente é unha media condicional. Sí, unha esperanza condicional, esa é a función de regresión usualmente. Pero nos podemos plantexar problemas de regresión estimando outra característica condicional. Por exemplo, a mediana ou os cuantiles, iso é a regresión cuantil, que se utiliza tamén bastante. E nós neste traballo plantexámonos estimar as modas condicionais, que non teñen por que ser únicas, ti podes ter varias modas condicionalmente. Aquí o que tedes son uns datos, tamén dun experimento con animais, neste caso peixes. Neste caso tiña un acuario cuns peixes e querían ver como estes peixes escapaban dun depredador. Entón utilizaron un robot, porque claro, se pose un depredador no acuario, os teus peixes acaban mortos. Utilizaron un robot disfrazado cun cadáver de peixe adulto que movían por control remoto e perseguía os peixes pequeniños. Entón, o que querían ver é, en función da dirección na que o robot se acercaba ao peixiño, en que dirección escapa o peixe. Se utilizamos, neste caso estamos nunha regresión onde as dúas variables son circulares, e se utilizamos unha regresión usual, a regresión en media, digamos, obtemos esta estimación de aquí, e o que está en azul serían unhas bandas de confianza. Entón, vedes que aquí a banda de confianza é moi grande. E, de feito, a nosa estimación en varios puntos está en sitios onde temos moi pouquiños datos. Entón, o que fixemos foi, en vez de estimar a media condicional, estimamos as modas condicionais. E obtivemos isto de aquí da dereita. A estimación estaría en vermello e teríamos as bandas de confianza en azul. E que saco de aquí? Porque aquí no centro teño solo unha moda, pero aos lados teño dúas modas. Pois o que sacamos era a conclusión que realmente os investigadores querían ver, que cando o peixe que quere escapar, ve o seu depredador pola dereita ou pola esquerda, polos lados, onde ten os ollos, onde está vendo ben o depredador, entón escapa e ten unha resposta que se chama contralateral, que é unha resposta, digamos, lista.
é a resposta óptima en términos matemáticos para poder escapar. Pero, cando o peixiño ve o depredador desde o lado frontal ou desde a cola, onde non ten os ollos, entón hai algúns peixes que escapan de forma contralateral ou escape óptimo, pero hai outra moda que escapan ao lado oposto. Este é un escape que non ten ningún tipo de sentido, pero é que non están vendo realmente o depredador. Entón, como estimamos estas modas? De novo, fixemos isto nos 3 escenarios de regresión circular. Aquí vouno representar só no caso do cilindro, pero as modas realmente son os máximos da densidade. Entón, neste caso, serían os máximos da densidade condicional. Entón, o que facemos é estimar primeiro, non paramétricamente, a densidade condicional. Aquí teríades a densidade condicional nun cilindro. E despois a isto, pois, intentamos calcular os máximos locais desta densidade condicional. E obtemos algo así. Este sería o meu estimador das modas. Formalmente, os máximos simplemente son aqueles valores nos que a primeira derivada é 0 e a segunda derivada é menor que 0. Entón, eu estimo non paramétricamente a densidade condicional e despois tomo os máximos. Isto programámoslo en NPCirc tamén. Temos as funcións modalRegCircLin, modalRegLinCirc e modalRegCircCirc. E aquí tamén temos que seleccionar parámetros de suavizado. Para que? Para estimar a densidade condicional. O problema é que non hai un parámetro, hai 2. Vale? Para estimar a densidade condicional necesitamos 2 parámetros, un asociado a unha variable e outro asociado a outra variable. Entón é un problema un pouco complexo. Propuxemos unha regra baseada nunha especie de validación cruzada modal e témola tamén aquí programada en BW modalRegCircLin, LinCirc e CircCirc. O que pasa é que, bueno, tarda bastante, verdade que isto é unha cousa que nos gustaría actualizar de novo, poder facer algo un pouco máis elaborado. Entón, esta metodoloxía da regresión modal con datos circulares está publicada en Annals of Applied Statistics desde 2023. Entón, que quereríamos facer agora? Moitísimas cousas. Entón, gustaría meter tempo para poder actualizar o paquete e meter cousas que, bueno, realmente non fixemos nós, pero están na literatura e non están en R. Entón, hai por aí, pois, por exemplo, para densidade, contrastes de bondade de axuste. Hai un modelo paramétrico que realmente sexa o correcto para os datos. E podes facer un contraste baseando nun estimador non paramétrico. Se o estimador non paramétrico se parece moito a ese modelo paramétrico, podes facer un contraste e ver se realmente ese modelo é axeitado. Para a regresión, poderíamos facer o mesmo. E todos estes contrastes están disponibles na literatura, pero todavía non están disponibles en R. Despois, todos os modelos de regresión que presentei son univariantes, só podemos ter unha variable explicativa. Pero nos gustaría tamén incluir neste paquete modelos de regresión onde ti tes múltiples variables explicativas. En concreto, neste contexto, estamos traballando xusto agora, queremos mandar mañá, posiblemente o paper, a revisión. Estamos traballando en modelos single index, que son modelos nos que ti tes múltiples variables explicativas. O que pasa é que nos modelos non paramétricos, se temos demasiadas variables explicativas, temos a maldición da dimensionalidade. Isto non funciona moi ben. Entonces, para paliar eso, pues temos os modelos single index, que entón, como imos mandar o paper posiblemente mañá, espero tamén temos o código e incluílo en NPCirc. E moito máis, porque ao final este NPCirc é un proxecto colaborativo de xente que traballamos dentro do noso grupo de investigación en datos circulares, non só meu. Entón, a idea é que non fagamos un paquete de R de cada paper, senón que todas estas ferramentas que están dentro do contexto de non paramétrica circular pois vayan incorporándose o paquete NPCirc. E isto é todo pola miña parte. Moitas grazas pola vosa atención. Gracias, Gracias, María. Non sei se alguén ten alguna pregunta ou comentario para María. Bueno, escoitando esta charla, que algunhas cousas máis ou menos xa sabía, ¿no? Vexo que vades facendo un montón de actualizacións relacionadas con técnicas de datos circulares. A miña pregunta é, veñen unhos datos, entonces suxírenvos seguir avanzando na metodoloxía ou avanzamos na metodoloxía e despois buscamos os datos? Pois as dúas cousas, depende un pouco do proxecto.
Por exemplo, dentro do paper que fixemos en Bélxica, dentro da verosimilitude local, aquí sí que queríamos facer esta metodoloxía, despois fomos buscando exemplos, pero, por exemplo, cando aplicamos isto, os datos que comentaba dos spikes neuronales en función da dirección, démonos conta que asumir unha Poisson aquí, por exemplo, quizáis non era de todo correcto, porque vimos tamén na literatura da neurociencia que neste caso a varianza parece que tamén cambia coa dirección, coa dirección dos puntos. Entón, ao final, acabamos facendo outro paper, isto tamén está en NP Circo, que pasa que non me daba tempo a falar de todo, un paper que está en Biometrics, na que asumimos, digamos, unha Poisson doble. Na Poisson a media e a varianza son a mesma, entón, neste contexto, a media da Poisson cambia coa variable circular, pero a varianza da Poisson tamén cambia. E vimos, efectivamente, que hai cambios moi significativos na varianza en función da dirección dos puntiños. Pois moi ben. Pois, sí. Moitas gracias, María. A verdad que a presentación foi moi interesante. A verdad que eu non sei nada de datos circulares e, bueno, hasta me enterei de algo. Entón, claro, seguindo un pouco ca pregunta que che fixo María, claro, a min os exemplos que pos para min quedanme moi alleos, pero ocúrreseme ao facer a túa presentación que ti cando tes unha serie de tempo, imagínate a serie de turismo, compórtase dunha maneira circular ao largo dos anos, vai tendo picos. Poderías aplicar datos circulares? Sí, de feito, eu suelo traballar, é verdade, con datos de animales, datos meteorolóxicos, pero tamén hai moita xente que aplica estas técnicas a, por exemplo, cando ti estás interesado en un fenómeno, en cando sucede un fenómeno, pero só te importa, por exemplo, só me importa o día da semana, por exemplo, para ver chegadas a urxencias, canto cambia eso considerando o día da semana. Non estás interesado na serie de tempo, senón só, hai máis chegadas a urxencias en fines de semana, en lunes, entonces realmente eso é un dato circular, a semana é periódica, en este tipo de casos, sí. Incluso considerando a serie temporal, tamén se podería aplicar, ahora sí, tendo en conta esta dependencia temporal. Pero a serie temporal como que tenías que dividir, non? Sí, realmente do que máis teño coñecemento é cando non tes a serie temporal, non? Simplemente te interesa cada trozo, sí. Moi ben, pois agradecemos de novo a María. Sí. Este. Espero que... Sí. Vale. Y ahora se... Vale, ahora. Ahora se abres internet. Tengo que decir la dirección. Digo, O escribe tú. www.id. Ah, vale. www.id.gal/web/mostrar ay, que no me sale ahora. Mostrar estos nervios. Mostrar aquí un baixo marco. É que non é tan fácil isto. Marco.jsp. JSP. Sí. Un interrogante. Cerrar. App. Como cerrar? Cerrar. No, está ben. App. Igual, ¿no? Igual. A VND mayúscula. Así? Non sei se utilizaría. Vale, pois o tes aquí, vale? Vale. Minimizo. Vale?
Vale, pois o seguinte relatora é Esther López Vizcaíno, tamén ha sido a estas xornadas, ven do Instituto Galego de Estatística, como comentábamos antes, pois ela nos vai a falar dunha aplicación de R para elaboración e visualización estadística relacionada coas vivendas. Esther. Vale, gracias María. Bueno, antes de nada, agradecer á organización que invitara ao Instituto Galego de Estadística a estar aquí, en particular a María, que sempre é moi insistente para que estemos aquí. Bueno, pois como dixo ela, eu vou falar de R para a elaboración e visualización da estadística de vivendas familiares principais en Galicia. Bueno, entón, cal é o obxectivo que nos marcamos nos ahora deste proxecto? Bueno, pois a nosa idea é coñecer o número e as características das vivendas familiares en Galicia. E claro, diredes vos, a estas alturas non sabemos cantas vivendas hai en Galicia. Bueno, pois eu se vos preguntar a cantas vivendas hai en Galicia no ano 2022, no municipio de Santiago de Compostela, pois non hai fonte de información para eso. O sea, non se sabe cantas hai en Santiago de Compostela, nin as vivendas en total, nin as vivendas que están ocupadas, que nosotros le chamaremos principais. Entón, que pretendemos nós? Bueno, pois ter todas as vivendas que hai en Galicia, asignarlles un identificador único que prevalezca no tempo, coa idea de irlas seguindo ao largo do tempo a ver pois como desaparecen, como aparecen, como incrementan ou disminuyen os seus membros, etc. E, ademais, que máis cousas queremos? Pois ofrecer as características destas vivendas, saber se son principais ou non principais, o sea, principal é que vive a xente a maior parte do ano, cal é a súa superficie, a súa antigüedade, o seu tamaño medio, etc. etc. Entón, estes serían un pouco os nosos obxectivos. Este proxecto que nos planteamos está íntegramente feito en R e en SQL Server, vale? Ahora vos irei dicindo os paquetes que empregamos e por que empregamos SQL Server tamén. Bueno, como vos dixen antes, agora mesmo non temos ningunha fonte de información que nos diga cantas vivendas hai en Santiago de Compostela no ano 2022. Como non hai unha fonte de información que nos permita saber eso, o que temos que facer, hai outras moitas fontes de información que si nos dan información de cantos bienes inmuebles hai, tamén temos información de onde vive a xente, no Padrón Municipal de Habitantes, tamén sabemos cando unha persoa alquila un piso, deposita a fianza no Instituto Galego de Vivenda e Solo, entonces tamén sabemos que aí hai por exemplo, xente que vive alquilada, despois temos o callejero do censo electoral, que tamén nos dá alguna idea, pero realmente non temos ese listado de vivendas. Entonces, nosotros o que vamos a facer é combinar todas estas fontes que hai aquí e, a partir desta combinación, obter un número de vivendas. A fonte que máis vai a primar en todo este traballo vai a ser os registros, as bases de datos do catastro inmobiliario, que vos explicarei un pouco a continuación. Bueno, pois agora vou facer un repaso polas principales fontes de información que nos vamos a utilizar neste traballo. Bueno, en principio partiremos da base de datos sociodemográfica, que nos chamamos Sociodemogal. A orixe desta fonte de información é o IGE. Este é un rexistro onde constan todas as persoas que en algún momento tiveron relación con Galicia. Non só son as persoas que viven actualmente en Galicia, senón se algunha persoa veu en algún momento a estudiar a Galicia, pois nosotros teríamola incluída nesa base de datos. Pero, sabemos que nese momento non vive en Galicia. Esta é unha base de datos formada tamén como unha fusión de registros administrativos. Aquí está o registro administrativo do Padrón Municipal de Habitantes, se estás ou non afiliado á Seguridade Social, se eres pensionista, etcétera, etcétera. Se eres estudiante en algunha das universidades galegas, aí temos un pouco todo mezclado. Entón, nesta base de datos temos o lugar de residencia da persoa e as características sociodemográficas, así como as coordenadas xeográficas donde vive. Por outra parte, temos o rexistro dos depósitos de fianza de alugueiros, que a orixe desta información é o Instituto Galego de Vivenda e Solo, e isto, digamos que este rexistro consta das fianzas que nosotros, os residentes en Galicia,
depositamos cando alquilamos un piso. Bueno, contén información sobre a referencia catastral, o NIF, tanto dos arrendatarios como dos inquilinos. Bueno, e agora, xa por último, que non son estas as tres únicas fontes de información que utilizamos, pero si as máis importantes, pois está a máis importante, que é o catastro inmobiliario. Esta fonte de información procede do Ministerio de Hacienda. Dentro desta fonte enorme de información temos distintos registros que eles mesmos teñen distintos registros que nos vamos a utilizar neste traballo. Por unha parte temos o registro de fincas, que sería, cada registro de ficheiro sería unha parcela catastral coas correspondentes coordenadas xeográficas. Bueno, este trátase dun registro de aproximadamente 12 millóns de registros, o sea, aquí en Galicia temos 12 millóns de fincas. Despois, temos o registro de bens inmobles. Dentro de cada finca hai un inmoble, vale? Que pode ser un edificio, vale? Pois este registro constaría máis ou menos de 14 millóns de registros, e logo teríamos o registro de construcións, que cada inmoble, dentro de cada inmoble pode haber distintas construcións. Vale, pois pensade nunha vivenda unifamiliar, pode haber, por exemplo, un almacén, pode haber un primeiro piso destinado á vivenda e pode haber un segundo piso destinado a outro almacén. Vale, entón esas serían as distintas construcións. Este registro consta de 5 millóns de registros. E, por último, temos o registro de titularidade, o sea, de todos esos sabemos quen son os seus titulares, de acordo? E nada, este sí que sería, en Galicia temos un total de 18 millóns de titulares, vale? Como só temos 3 millóns de personas, se ve que hai titulares que non viven aquí. Bueno, entonces, cada inmoble que aparece no catastro ten un uso principal e as súas construcións poden ter distintos usos. O que vos decía antes, pode ser unha vivenda unifamiliar destinada a ser vivenda, pero na parte de baixo pode ter un taller, por exemplo, no sótano, que non sería vivenda. Bueno, entón, como vamos a facer nós para determinar as vivendas? Bueno, pois vamos a facer un procedimento que vai seguir 3 pasos, e o primeiro paso é o que vos conto aquí. O primeiro paso que vamos a facer é, a partir dos ficheiros do catastro inmobiliario, definir as vivendas familiares que hai en Galicia, o sea, un directorio de vivendas, que iso non quere dicir que esas vivendas estén ocupadas, pero, bueno, polo menos teremos o número de vivendas. Como vos dixen, cada inmoble pode ter un uso principal e as súas construcións poden ser de diferentes usos. A nosotros vamos interesar os inmobles e as construcións destinadas á vivenda. O catastro define como 3 tipos de vivendas, vale? Unha primeira vivenda, que sería unha vivenda unifamiliar, que, bueno, registraremos como vivenda a agregación de todas as construcións con destino principal, con destino residencial. Por exemplo, se vos entrades nunha vivenda unifamiliar, esta, por exemplo, que aparece aquí, podedes entrar en catastro, poñer a referencia catastral, pois aparecerían vos varios registros onde sería, ten unha vivenda, un almacén, outra vivenda e outro almacén nos diferentes pisos. Bueno, pois non só nos quedaríamos con aquelas construcións destinadas á vivenda, vale? Isto no caso das vivendas unifamiliares. Despois ten outra tipoloxía que sería a vivenda colectiva, formada por pisos. Pois este sería o típico edificio donde cada planta, e dentro de cada planta habría distintos pisos e en cada planta habría distintas vivendas e cada vivenda ten unha referencia catastral diferente. Sería o caso que vos mostro á esquerda. Vale, este sería un edificio con varios pisos e estos serían 4 vivendas diferentes. Vale, entón, cada unha delas tería unha referencia catastral diferente, para nós eso sería unha vivenda. Que problema temos? Pois na seguinte tipoloxía, que hai unha tipoloxía en catastro de vivenda colectiva, pero formada por pisos sin división horizontal, é dicir, sería este caso, o sea, sería un edificio donde ten unha única referencia catastral e para catastro iso sería unha vivenda. Pero claro, para nós son 4 vivendas, por exemplo. Entón, o que temos que facer é distinguir as construcións que pertenecen ao mesmo bloque, á mesma escaleira, á mesma planta e á mesma porta, e iso sería para nós unha vivenda.
Bueno, facer todo este procedimento cos ficheiros de catastro é bastante tedioso, pero bueno, ao fin e ao cabo consiste en facer operacións de selección, filtrado, etc. O problema é que teñen que son rexistros moi grandes, entonces R con rexistros grandes pois non vai tan ben. Entonces, o que facemos nós é utilizamos o paquete DBI que nos conecta R con SQL Server e facemos as consultas dentro de SQL Server a través do paquete dbplir, do cal somos bastante fanáticos porque nos permite ir moitísimo máis rápido. Vale, entón, ese serían dous dos paquetes que utilizamos para construir este directorio. Bueno, entón, vamos co segundo paso. Que temos ata agora? Bueno, pois ata agora o que teríamos é un directorio das vivendas familiares coas súas características e ademais a súa titularidade, o sea, sabemos as características de todas as vivendas que hai en Galicia e tamén temos a súa titularidade. Ademais temos un identificador único no tempo de 29 díxitos que estaría formado polo código de municipio, a referencia catastral e temos que lle poñer ademais un identificador da construción para esas vivendas que non teñen división horizontal, vale? Pero bueno, xa as teríamos identificadas. Que facemos agora? Bueno, pois o que temos que facer é completar esas características que temos. Queremos saber se nesas vivendas vive ou non vive algunha persona, porque hai moitas, como sabedes, sobre todo polos medios de comunicación, hai moitísimas vivendas vacías. Bueno, entonces, agora xa estamos en disposición de relacionar o directorio de vivendas creado con catastro coa nosa base de datos sociodemográfica, pero acordadevos que a nosa base de datos sociodemográfica só ten persoas que viven en direccións. Entón, cal é o problema que temos ao relacionar isto, como sempre? Que falta a harmonización entre as diferentes fontes, entón, os enderezos de catastro utilizan unha codificación e os enderezos que utiliza o INE utilizan outra codificación. Entón, temos que buscar unha maneira de enganchar esas dúas bases de datos por medio dun identificador común que non temos. Entón, o segundo paso vai ser facer unha unión entre as vías de catastro e as vías do roubeiro do censo electoral. Entón, o que vamos facer é dividir o callejero do censo electoral en dúas partes, na zona urbana de Galicia e a zona rural. A zona urbana de Galicia ten vías, o sea, hai calles. Entón, aí utilizaremos as calles. E na zona rural, pois na zona rural non temos calles. Temos entidades singulares, temos parroquias, temos entidades singulares, e tamén hai seccións censales, pero bueno, iso tamén hai na parte urbana. E no callejero de catastro temos un tipo de vía, un nome de vía e un código de vida. Bueno, pois o que vamos a facer é facer un matching entre estas dúas fontes de información e o método que vamos a utilizar é a comparación de textos dentro de cada unha das seccións censales, na zona urbana, na mesma parroquia, na zona rural, vale? Entón, faremos un matching utilizamos o paquete text2vec de R e teremos unha correspondencia entre as vías de catastro e as vías do roubeiro do censo electoral. Vale, ese matching non nos chegou porque non éramos capaces de unir un porcentaje importante de vías. Entón, tivemos que ir a un segundo paso dentro deste paso. O que fixemos foi buscar as propiedades en catastro das persoas empadronadas nunha vía. Entón, se unha alta porcentaxe de propiedades estaban nesa vía e, ademais, o nome da vía de catastro estaba incluído no nome do roubeiro do censo electoral, entón casábamos, vale? E para aquí utilizábamos principalmente o paquete stringdist. Bueno, tampouco nos chegou isto, porque non éramos capaces de unir ben todo. Entón, aínda así, neste paso o que nos tivemos que propoñer é dicir, bueno, vamos a ver se intentamos cruzar algún máis, pero tamén temos que contrastar se todo o procedimento que fixemos antes estaba ben. Entón, que fixemos? Pois, o que fixemos foi comprobar que as persoas residentes nas vías do callejero do censo electoral
estaban contidas dentro das envolventes convexas das vivendas en cada vía de catastro. Que fixemos, calculamos as envolventes convexas das vías de catastro e vimos se as persoas estaban incluídas nesas vías ou non. Se estaban incluídas, aceptábamos, e se non estaban incluídas, pois non aceptábamos. Isto, o cálculo das envolventes convexas e todo isto fixémolo co paquete SF. Esas serían as envolventes convexas de Santiago. Vale, bueno, unha vez aplicados estes tres métodos, chegamos a asociar o 87% das vías do Rueiro de catastro. O sea, xa, madre mía, canto me falta? Canto me falta? Doulle caña, vale. Madre mía, como pasou o tempo. Bueno, e xa por último, quedános un último paso, que é o de unir a base de datos sociodemogal e a vivendas de catastro utilizando estes nexos de unión. Bueno, partimos do ID portal, que é diferente para o urbano e para o rural, e homoxeneizamos as variables que tamén veñen en vez de sociodemogal, de portal, bloque, escaleira, porta e planta, porque veñen tamén codificadas de maneira diferente, e con isto o que fixemos foi construir unhas vivendas, digamos que provisionales, na base de datos sociodemogal. E xa, unha vez que tiñamos as vivendas, o que fixemos foi unir as vivendas de sociodemogal cas vivendas de catastro. Bueno, fixémolo seguindo dous procedementos, un procedemento con titularidade e outro procedemento sin utilizar a titularidade. Bueno, con este procedimento que vimos incluso foi que detectamos vivendas familiares principais que non estaban no catastro. Bueno, o sea que ao final todos estes procedementos nos sirven tamén para detectar erros. Bueno, utilizamos o paquete TAI diversas, Trindist e SF. Bueno, ao final temos unha mezcla de ficheiros. Bueno, pois con isto construímos unha aplicación Shiny para visualizar todos os resultados, porque despois deste procedimento, ademais de visualizar os resultados, temos que contrastar se todo estaba indo ben. Bueno, utilizamos os paquetes Shiny Dashboard, o Tmap e o Leaflet. Vale, e unha cousa importante que fixemos, sobre todo para contrastar, é mapear utilizando a capa de building, non me sale, a capa de edificios de catastro, mapear todas as vivendas de Galicia que estivesen ocupadas. Por exemplo, este Lugo, aí vedes a muralla nese redondel, as vivendas aparecen por antigüedade. Como vedes, as que aparecen dentro da muralla e alrededores son máis antiguas, e todo o que se vai todo alrededor xa son vivendas máis actuales. Vale, por último, só uns datos importantes. Bueno, para o ano 2022, en Galicia, temos 1.095.000 vivendas, das cales as tres cuartas partes están na provincia da Coruña e de Pontevedra, e o restante, 25%, pois nas provincias de Lugo e Ourense. Respecto aos 7 grandes municipios, bueno, pois os que máis vivendas teñen Vigo, creo, seguido da Coruña, etc. En Santiago hai como 40.000 vivendas, casi 40.000. Donde están as vivendas? Bueno, o mapa da esquerda é un mapa do número de vivendas por parroquias. Bueno, pois as vivendas están onde está a población, vale? Vedes que toda a parte esquerda de Galicia, donde aparecen os colores máis intensos, e a parte dereita, pois os colores máis claros. Vale, no mapa da dereita temos o porcentaxe de vivendas unifamiliares por concellos. Nese vese moi ben os concellos que son urbanos e os concellos que son rurais, porque os concellos urbanos teñen poucas vivendas unifamiliares con respecto ao resto. Aí aparecen, por exemplo, se vos fixades, toda a zona da Coruña está toda urbanizada, Monforte, toda a zona de Vigo, Lugo, toda a zona da Mariña, moi urbanizada, cos colores máis claros, vale? E como creo que se me acaba o tempo, non? Vale, vou ir cerrando. Bueno, as dificultades que tivemos ao facer o traballo, bueno, xa as fun compartindo máis ou menos. Non se logrou establecer unha equivalencia completa entre as vías de catastro e o rueiro de censo electoral, temos pendientes como 13%. Tampouco fomos capaces de relacionar todas as vivendas con residencia habitual da base de datos sociodemogal coas do directorio de catastro, pero bueno, vamos a seguir intentando nos próximos anos.
E a parte positiva é que a finales de ano haberá unha nova actividade estadística no Instituto Galego de Estadística, que serán as vivendas familiares en Galicia. Isto seguirá con periodicidade anual e faremos a difusión por parroquias, o sea, saberemos cantas vivendas hai en cada unha das nosas parroquias. En que temos que avanzar? Avanzar na búsqueda de vivendas vacías, porque todo o mundo fala de vivendas vacías, pero non sabemos cantas vivendas vacías hai. Vale? Gracias, perdade. Unha pregunta, un comentario rápido, porque nos vamos a ir de tempo. Bueno, parabéns, este é a verdade moi interesante e moi oportuno por os problemas que vemos que é unha das maiores preocupacións, non? Que ya salió unha enquisa. A miña pregunta vai polo tema dos datos. Como usades o catastro e non o rexistro? Non? Porque nunha vivienda tes o rexistro, cando tes unha vivienda, tes dúas formas de saber. Porque o rexistro, eu polo que sei, é como máis fiable. O catastro, polo menos no tema rural, hai uns problemas tremendos, non? Está bastante mal. É só unha suxestión, incluso. Porque, además, o rexistro, bueno, como os notarios se fían do rexistro no catastro. Sí, sí. Sí, tes toda a razón. A verdade é que non pensa, é que estamos tan metidos en todas estas fontes que ao final xa nos costa relacionalas todas, non pensamos no tema do registro, pero efectivamente tes razón, que sería outra fonte de información. Más fiable, creo, pero sí, unha opinión casi de usuario, ¿no? Sí, o catastro tampouco está tan mal, como pensamos. O sea, eu, a experiencia que temos revisando o catastro tampouco o sea, ten errores, pero como a todas as fontes de información, pero bueno, e aparte nós temos a ventaxa de que como temos máis fontes de información, entonces detectamos errores nun e no outro e, bueno, tratamos de correxilos. Por exemplo, unha cousa que vos dixen, a partir do padrón detectamos vivendas que non están dadas de alta como vivendas, que as teñen dadas de alta, pois, como talleres ou como o que lles apetece. Entonces, eso sí que nos, unha con outra, pois acabamos detectando. Gracias. Parabéns. Bueno, pois, eu tiña máis preguntas, pero despois no café. Gracias, Esther. Está aquí a presentación? Sí. Vale. Sí. Vale, pois José Manuel Amoedo ven daqui da USC, da Universidade de Santiago, no? Entonces, bueno, é un asiduo que tamén xa participou varios anos nas nosas xornadas e nos vai a falar dos efectos da pandemia na fenda digital na educación en América Central e do Sur. Gracias. Bueno, antes de nada, bo día a todos e a todas. Quero dar os meus agradecementos á organización por todo o esforzo que fai. Xa son as terceiras xornadas nas que as que veño consecutivas e a xente repite por algo, porque se están facendo as cousas ben. E, bueno, hoxe veño a presentar un traballo que fixemos tres integrantes do grupo ICEDE, eu, Bruno Blanco Varela e Hugo Campos Romero, que basicamente atañe unha cuestión que nos fixemos fai pouco e que quixemos abordar, como é cal foi o efecto da pandemia na educación e, sobre todo, cal foi o efecto da digitalización que se tivo que facer e do maior uso das TICs que se tivo que facer durante a pandemia na educación, tendo en conta que non parece nin que as TICs nin que a pandemia fose algo con efectos homoxéneos na poboación e, por suposto, non foi neutral. Entón, os contidos da presentación, un pouco por ir resumindos, primeiro vamos a falar de que papel xogaron as TICs durante a pandemia nos sistemas educativos, logo vamos a facer unha breve introducción a cal parece ser o efecto da pandemia nos sistemas educativos, logo vamos a falar de por que o acceso ás TICs é unha fenda socioeconómica, ou por que hai unha fenda socioeconómica, mellor dito, no acceso ás TICs, e logo vamos a presentar os nosos obxectivos de investigación, as fontes de datos que utilizamos, a metodoloxía, os resultados e finalmente as conclusións. Sobre a pandemia e as TICs na educación, bueno, como creo que non é algo alleo a maioría da xente que estamos aquí e sobre todo os que estamos no sector da educación, a pandemia basicamente conlevou que as TICs gañasen un moito maior peso na nosa educación, principalmente debido a que
durante a pandemia, a maioría de países tiveron un confinamento ou, cando menos, tiveron un peche das aulas para conter a propagación do virus. En este contexto, os sistemas educativos tiveron que adaptarse dunha forma moi rápida ao uso das TICs, non só os sistemas educativos, digamos que todos os axentes dos sistemas educativos, tanto os docentes como os alumnos, non? Sobre cales foron os efectos da pandemia nos sistemas educativos, utilizando a base ou o informe que máis se utiliza en educación, que é o informe PISA, podemos observar como dende 2018 ata 2022, o 2018 é o ano previo ou o ano máis próximo antes da pandemia no que se fixo a proba, e o 2022 é o ano posterior, xa que se saltou un ano que normalmente facíase cada 3, pero fixose cada 4 justamente pola pandemia, podemos observar como unha caída moi grande no desempeño académico dos estudantes, neste caso da OCDE. Collemos a OCDE porque PISA é unha iniciativa da OCDE e son os únicos países que sempre están no informe, e podes ver como houve unha caída moi grande, sobre todo en matemáticas e en lectura, e tamén algo menor en ciencia. Entón, como seguro que escoitachedes por aí, porque é un tema que sale moito nos medios, España, por exemplo, tamén tivo unha caída moi considerable, pero é algo xeral. É dicir, a pandemia constátase de que tivo efectos moi negativos no aprendizaxe dos estudantes e na súa adquisición de competencias. Entón, neste contexto, no que temos, por un lado, un maior uso das TIC no sistema educativo e, por outro, unha caída do desempeño, propuxémonos analizar cal é a relación. Pero, antes disto, o papel que damos como economistas, o papel que xogamos é observar que as TIC non é algo neutral. Neste sentido, o acceso que pode ter un alumno ou un fogar a estes recursos ven condicionado polos recursos económicos que ten, polo tipo de centro que vai, pola rexión a que pertence e por outras moitas cuestións. Aínda que tamén é relevante ter en conta que as competencias para o aproveitamento das TICs tamén son diferentes entre os estudantes. Non o mesmo un estudante cuns pais, cuns niveis de formación alto en TIC ou en xeral, e o aprendizaxe que pode facer de como utilizalas, o aproveitamento que pode facer delas, que o que pode facer outro. Tamén, outra fenda que existe é o uso das TIC, xa que tamén depende o aproveitamento que se faga delas, de se utiliza para boas prácticas, para estudar, para adquirir coñecemento, para facer exercicios, ou se utiliza para xogar, ou para incluso outras actividades pouco recomendadas para un estudante. Todo isto fai pensar que o maior uso das TIC durante a pandemia puido xerar unha fenda educativa ou polo menos incrementar as que xa existían. E con isto en mente, a nosa hipótese principal a contrastar era que durante a pandemia a fenda no desempeño académico entre os estudantes con acceso ás TIC e os que non teñen acceso incrementouse. E unha hipótese secundaria sería que a fenda no acceso ás TIC ten unha orixe socioeconómica, é dicir, que non é algo aleatorio, é algo que se explica polos diferentes recursos dos fogares. Con este contexto, con estas ideas, propuxémonos estudar o caso de 8 países da América Central e do Sur, concretamente Argentina, Brasil, Chile, Colombia, República Dominicana, Panamá, Perú e Uruguai. Por que seleccionamos estes países? Porque son países moi desiguais, nos que é máis factible que existan fendas no acceso ás TIC que en outros países máis desenvolvidos, nos que o Estado e un maior nivel de igualdade podería non xeralos, e tamén porque son os 8 países desas dúas rexións xeográficas que participaron tanto no informe do 2018 como no do 2022 en PISA. Entón, partindo dos datos de PISA desas dúas edicións, conformamos a nosa variable de tratamento, decidimos analizar a fenda material, por dicilo así. Principalmente a nosa variable de tratamento ou de análise sería que o alumno teña acceso a un ordenador para facer as súas tarefas e acceso a internet, e como variable de resultados temos as calificacións ou as competencias adquiridas, o desempeño nas tres competencias que valora PISA: ciencia, lectura e matemáticas. E sobre as variables de control temos en xeral as que a literatura de Economía da Educación considera que son as máis relevantes a hora de determinar o desempeño dun estudante, como son o ISEC,
que é un índice de estatus socioeconómico que ten en conta o nivel de formación dos pais, ten en conta o nivel de renda, e toda unha serie de variables como o tipo de colexio, que tamén é moi relevante, se se utiliza agrupamento escolar ou non no centro, o tamaño do centro, o sexo, se o estudiante repetidor, a súa orixe se é nacional ou inmigrante de primeira ou de segunda onda, etc. Sobre a metodoloxía que utilizamos, basicamente o primeiro que facemos é unha exploración da relación entre acceso a ter ordenador e internet e o nivel socioeconómico do fogar do estudante, e logo empregamos a librería Matchit con R para emparellar individuos de tratamento con PC e acceso a internet con individuos de control que non teñan ningunha das dúas, que sexan o máis similares posibles para intentar eliminar os problemas de homoxeneidade que poderíamos ter se non temos en conta que hai unha explicación socioeconómica detrás do acceso ou non acceso ao ordenador. Para estimar a propensity score, é dicir, a similitude entre os diferentes estudantes, para ter unha medida de distancia, utilizamos unha regresión logística que se estima con esa función que temos aí, e logo, para realizar o emparellamento, empregamos a metodoloxía do veciño máis próximo cunha ratio de un 3, 5 e 10 individuos de control por cada individuo de tratamento que se combina cun emparellamento exacto para o sexo, os repetidores e a orixe e tipo de centro. Por qué? Porque basicamente estas variables son moi determinantes e, ademais, ao ser categóricas, permítenos seleccionar individuos exactamente iguais nesas características. Levámoslo a cabo para cada país e para cada ano por separado, para o fin de utilizar como submostras que son de cada caso, e optamos tamén por incluir reestimación, reemplazamento e descarte de individuos de tratamento en control para mellorar o axuste do emparellamento. En cada caso seleccionamos o emparellamento que proporciona un mellor equilibrio e controlamos este equilibrio coas típicas medidas que se utilizan despois do propensity score matching, como son os nesgos medios estandarizados, o pseudo-R cadrado e unha análise gráfica. Para estimar a fenda digital, é dicir, o efecto que ten o feito de non ter acceso ao ordenador e a internet sobre o desempeño do estudante, calculamos basicamente a diferencia entre a media ponderada do grupo de tratamento e o grupo de control para cada país, en cada ano e para cada competencia. E para medir, comprobar se esta diferencia é estadísticamente significativo, utilizamos un test de student. Pasando aos resultados, que ocorre cando analizamos a relación entre o ISEC e o acceso ou non acceso ás TIC? Pois o que observamos é que o ISEC, que a maior valor implica un estatus socioeconómico máis alto, o que observamos basicamente nesta táboa é que os estudantes con acceso a PC e a internet teñen un ISEC medio moito máis alto, o que xa nos fala de que hai por lo menos unha fenda no acceso ás TIC que ven condicionada polas desigualdades socioeconómicas, xa que os estudantes sen acceso a ordenador e internet teñen un ISEC moito máis baixo. Cando vamos máis alá e calculamos os quintís do ISEC, podemos ver como esta diferencia sigue existindo e como, aínda que houve un esforzo na maioría dos países ou por parte das institucións públicas ou por parte dos fogares para ter un maior acceso ás TIC, sigue habendo unha fenda clara, e os quintís máis altos, é dicir, os fogares máis pudientes ou de maior estatus, teñen un peso moito maior, ou sea, teñen moito máis acceso a estas tecnoloxías que o resto de fogares. Que pasa cando analizamos a fenda? Pois basicamente nestas gráficas temos, neste caso, os resultados de ciencia, e podedes ver na gráfica en cor verde coa columna a fenda que existía no 2018 e co marcador laranxa a que existe no 2022. No caso de ciencia podemos observar como na maioría de países houve un incremento que ademais é estatísticamente significativo da fenda digital, o mesmo que ocorre no caso de lectura, e, aínda que en algunha menor medida, tamén ocorre en matemáticas. Entón, que conclusións podemos sacar deste estudo? Pois, basicamente, os resultados confirman as dúas hipóteses que planteábamos ao principio. A pandemia incrementou a fenda digital educativa nos países da América Central e do Sur debido ao maior peso das TIC froito das políticas de illamento social que se aplicaron durante a pandemia. Ademais, esta fenda no acceso é unha fenda material, pero cunha natureza socioeconómica, o que fala de que
o incremento nas desigualdades que se pode observar en PISA entre o desempeño académico dos estudantes pode vir condicionado por este aspecto. E, por último, que o incremento da cena digital na educación pode explicar, como digo, parte da caída do desempeño académico durante a pandemia e os maiores niveis de desigualdade nos sistemas educativos. Por lo tanto, ante futuras situacións que esperemos que non se den, como a que foi a da pandemia, é importante que os gobernos e as institucións públicas en xeral teñan en conta isto a hora de implementar as medidas de illamento social e, por lo tanto, tomen un papel relevante como proveedores aos fogares máis vulnerables de acceso ás TICs. Moitas grazas. Gracias, José Manuel. Témonos que arrimar aquí o micro para que os compañeros de Frauman recollen ben o sonido. Vale. Alguén unha pregunta ou comentario para José Manuel? Ahora para isto che pasa o micrófono. Hola, sí. Boas, moitas grazas pola presentación, gustoume moito, José Manuel. Poderías poñer de novo as gráficas de PISA? Sí, as de caída. As do principio de todo, sí. Creo que era a terceira de es cuarto. Vírase, por exemplo, en matemáticas unha sentencia que había unha tendencia negativa con respecto a evolución, non? Dos datos desde antes. Iso pode ter tamén algún tipo de influencia con respecto ás conclusións finais? Sí, podría telo. É dicir, é obvio que hai unha tendencia en xeral hacia unha caída do desempeño académico. Tamén hai que ter en conta que aquí, aínda que se colle o conxunto da OCDE, na OCDE foron entrando novos países. En xeral, os novos países que van entrando son países desenvolvidos, e si son países con unha economía avanzada, pero menos avanzada cos que xa son membros. Entón, iso pode explicar parte da caída. Pero, de todos modos, a utilizar o Propensity Score e illar esa diferencia debe ser exclusivamente causal, é dicir, debe ser ao efecto de ter acceso ás TICs. Entón, pode haber certa, o sea, parte desa caída seguro que non se explica só polo acceso ás TICs. O noso que dicimos nas conclusións é que parte dela pode explicarse por iso. Non sei se así, máis ou menos, quedar. Moitas grazas. Nada, a ti. Bueno, para non saírnos do programa, vale? Se alguén ten algunha pregunta ou un comentario máis, pois lle fai a José Manuel no café, entón lle agradecemos novamente a súa intervención. E agora damos paso á súa compañeira, ¿no? Creo que sí, que a autora do traballo, Alba Paz Castro. Está aquí a presentación, Alba? Sería esta. Vale. Vale, pois Alba tamén ven da USC, compañeira de José Manuel, vale, e nos vai a falar do efecto da asma na calidade de vida autopercibida polos pacientes en España. Que pasou aquí? Agora, vale. Cando queiras, Alba. Vale. Pois moitas gracias á organización, porque esta sería a miña primeira vez aquí como poñente nas xornadas, aínda que xa fun asistente varios anos. E como ben dixo María, vou falar nunha colaboración recente entre o meu compañeiro e eu, José Manuel. Vamos a falar un pouco dos resultados preliminares que obtivemos analizando a calidade de vida autopercibida dos pacientes con asma en España. Este vai a ser un pouco a estrutura que vou a seguir para presentar este traballo, onde farei unha breve introdución sobre o que é a asma e a calidade de vida, os obxectivos e as hipóteses plantexadas, os fontes de datos empregadas, a metodoloxía, os resultados e as conclusións que sacamos hasta ahora. Básicamente, a asma afecta a calidade de vida dos doentes, é unha enfermidade respiratoria crónica, como todo o mundo sabe, que afecta a capacidade respiratoria. Os principales sintomatoloxía que ten é a tose ou con ou sen esputo, sibilancias, falta de aire e dor no peito, de forma resumida. Estos números que amosan da prevalencia que ten o asma a nivel tanto mundial ou en España amosan que é unha enfermidade común e crónica que afecta a unha parte considerable da poboación tanto mundial como en España.
E, ademais, xenera bastantes mortes, xa que de forma anual morren cerca de 460.000 personas no ano debido a esta enfermidade ou problemas xerados a través desta enfermidade. O principal obxectivo deste traballo é coñecer como afecta o asma o estado da saúde percibida polos propios doentes en España. E temos dúas hipóteses. A hipótese primeira, que efectivamente o feito de padecer asma incrementa a probabilidade de que o doente perciba un peor estado de saúde, e a nosa hipótese dúas, que é xustamente o contrario. As fontes de datos que empregamos basicamente foron os microdatos da Enquisa Europea de Saúde de España, a edición 2020, pero que os datos son os recollidos no 2019. Para poder escoller os datos que nos interesan, creamos unha base de datos coa información para 18.751 individuos adultos e recollendo 253 variables. A variable de tratamento, neste caso, recolle se o individuo padeceu sintomatoloxía de asma nos últimos 12 meses e consta cun diagnóstico médico. Logo, a continuación, realizamos 4 grupos de variables de control, donde as dúas primeiras serían tanto características do individuo como as variables xeográficas, e dentro das características do individuo, algunhas delas importantes serían idade, altura, peso, nacionalidade e clase segundo a súa ocupación, e logo están as variables xeográficas, tanto rexión como municipio, que destes datos podemos inferir tanto o clima como a contaminación, xa que son variables que afectan tamén ao asma. As outras dúas variables de control serían saúde, medicacións e hábitos de vida, e dentro de saúde e medicacións o que nos interesaría principalmente sería o diagnóstico nos últimos 12 meses desta enfermidade, síntomas nos últimos 12 meses e consumo de medicamentos por prescripción médica e sen prescripción médica. E por último, como variable de control están os hábitos de vida, xa que hai tanto perxudiciais como tabaquismo, alcoholismo, sedentarismo, etc., e positivos como actividade física regular e unha dieta equilibrada. Logo temos a variable de resultados, que sería o estado de saúde autopercibido polos doentes nos últimos 12 meses, xa que son enquisas que se lle realizou a xente, e se clasifican nestos 5 niveles: moi bo, regular, malo e moi malo. A metodoloxía que empregamos é unha metodoloxía en 3 pasos, onde en primeiro lugar empregamos a Propensity Principal Component Analysis empregando a librería Stats, xa que a finalidade sería a reducción das dimensións para solucionar os problemas de multicolinealidade. A continuación, empregamos o Propensity Score Matching empregando a librería Matchit para obtención de grupos de control e tratamento comparables. Por último, empregamos a Multinomial Logistic Regression coa librería NNet para estimar o papel que ten o asma no estado de saúde autopercibido polo doente. Ora, falando máis en concreto en cada unha das 3 mencionadas agora, a Principal Component Analysis, como dixen antes, permite solucionar os problemas de multicolinealidade, xa que existen correlacións fortes entre covariables de control. Estas porque xa que as covariables incluen información sobre a saúde e medicación e hábitos de vida. Facendo así, podemos como resumir 114 variables de saúde e medicamentos a 31 principal components que axustaríase ao 70% da varianza. Hábitos de vida, das 28 variables que recollimos, podemos simplificalo a 12 componentes principales, tamén que metodolóxicamente se emprega na literatura a resolución do 70% da varianza. A continuación, empregamos o Propensity Score Matching para obter os grupos de tratamento e control similares. Estimamos a distancia do que sería o Propensity Score cunha regresión logística. Para isto empregamos a metodoloxía do veciño máis próximo combinada co emparellamento exacto para tanto sexo, rexión e tipo de municipio. Tamén incluímos os Propensity Principal Components de saúde, medicación e hábitos de vida e características do individuo obtidas no primeiro paso. Logo, para mellorar o emparellamento, usamos o reemprazamento, descarte de individuos, de tratamento e control e reestimación do propio modelo facendo estas dúas melloras, porque o reemprazamento consistiría en que un mismo individuo de control igual ten características similares a distintos enfermos, polo que un mismo control podería ir para
de distintos doentes de asma, e logo descarte de individuos de tratamento e control onde non é posible facer un emparellamento entre eles, porque as características que teñen non é posible facer unha relación entre eles. E logo, para a medición do equilibrio, na metodoloxía da librería Machit, o normal é utilizar os nesgos medios estandarizados, a pseudo R cuadrada, a análise gráfica e o t-de-student individual para as covariables. Logo, por último, utilizouse, como dixen antes, a multinomial logistic regression, empregando esta función que vemos aquí para unha maior robustez e análise dos efectos do asma, xa que a anterior metodoloxía non permite eliminar por completo os nesgos, que son os problemas que hai normalmente de endoxenidade debido a todas as variables que existe nesta base de datos. Básicamente, nesta función, o que se estima é como incido o asma, que sería a variable X, na probabilidade de que un individuo pertenza a cada categoría con respecto á primeira, que a primeira categoría para nós sería estado de saúde autopercibida moi bo. A maiores estamos seguindo engadindo todas as covariables de control que se recollen no vector Z. Os resultados obtidos principalmente vemos que a probabilidade de que un paciente teña asma estea no nivel moi malo respecto ao nivel 1 para nós, que sería moi bo, sería prácticamente 6 veces máis probable que un paciente con asma teña unha saúde autopercibida moi mala respecto moi bo. E logo tamén fixemos o mismo como resultados preliminares nos distintos niveis. As principais conclusións que podemos sacar con estes resultados preliminares deste traballo é que a asma sí que ten un impacto significativo na saúde autopercibida, a metodoloxía empregada permite illar o efecto do asma de outros factores e que é fundamental se continuar estudiando o impacto destas enfermidades crónicas, xa que teñen un gran incidente na calidade de vida. Estas serían as nosas Google Scholar, por se queredes ver máis traballos que estamos a facer. Moitas gracias. Unha pregunta ou comentario? Ou por José Manuel por alusión? Sí, Adrián. Nada, unha pequena curiosidade. A selección de asma para facer este traballo desta enfermidade con a súa elevada prevalencia, como fica case 3 millóns de persoas, non? Sí, máis ou menos, o sea, depende da fonte utilizada porque non hai moito consorcio na hora de diagnosticar asma, pero sí, máis ou menos sería en España aproximadamente o 7% da poboación. Vale, entón foi seleccionado un pouco por esa elevada prevalencia, quizás? Sí, e aparte que no grupo de investigación que estou eu, que sería biolinfo e triad no IDIS, somos bioloxía do linfocito e tamén o estudio de enfermidades respiratorias. Entonces é como o propio tema de investigación do grupo. Vale, expandido a outras enfermidades, quizás moita... Por poder a metodoloxía sí que se podría expandir a outras enfermidades crónicas, pero, claro, estamos delimitados a propia enquisa de saúde europea, porque, claro, non analiza cos mesmas variables cada tipo de enfermidade, pero sí se podría utilizar para outras. Gracias. Eu teño unha curiosidade. Veredes algún momento que pensando que algún factor espacial? Non sei, neso mellor seguramente pode respondelo mellor o meu compañeiro, pero creo que sí, que isto sería como a metodoloxía preliminar, pero que está aberta a modificacións para que sea un pouco máis eficiente. Porque, bueno, tamén estou facendo un traballo que está un pouco preliminar relacionado coa asma e sí que temos en conta esa componente espacial, por eso che pregunta. Vale, pois nada, agradecemos de novo a Alba. Agora é o turno de Álvaro Teotonio, por favor. Álvaro tamén participou xa nalgúna outra xornada. Álvaro estaba na USC, pero agora, pois, cosas de la vida, ¿no? Está na universidade... Está aquí posta? Non. Pois pon. Podo sacarche o... Sí. Este é o teu.
Despois non la copias aí, vale. Vale. Vale, entonces Álvaro decíamos que está na Universidade Carlos III de Madrid e entonces el vai nos a falar de un tema que é R, web scraping e Open Science, vale? Esquivando balas en Matrix, é o título así tan suxerente que lle deu. Cando queiras, Álvaro. Moi ben. Bueno, moitísimas grazas á organización, en particular a María José tamén por brindarme este espazo. Sí que é certo que agora estou na Carlos III de Madrid, pero a realidade é que, bueno, eu este febreiro estaba defendendo o máster nesta propia facultade e, paradóxicamente, ainda que sexa desde febreiro, xa mirando atrás, xa o vexo con certa, bueno, melancolía, non? Con certa morriña, que diríamos os galegos, non? Entonces, bueno, me voy a pasar a castellano ahora para la exposición, por si hay alguien que pueda no conocerlo. En mi caso, bueno, ahora mismo estoy colaborando con la Universidad Carlos III y sobre todo estoy trabajando en temas de web scraping. Como veis, el nombre de la charla, R, Web Scraping y Open Science, todos tenemos muy claro que es R y que es Open Science, pero quizás a algunas personas el tema del web scraping se les pueda escapar algo, ¿no? Entonces, para mí, para explicar qué es exactamente el web scraping, creo que es mucho mejor recurrir a los clásicos del cine y, sinceramente, creo que es muy similar a lo que hacen los Jaguars en Star Wars, ¿no? Al final, en Star Wars tenemos estos seres que tienen un lenguaje peculiar y, digamos, que tienen ese hábito marrón, y a lo que se dedican fundamentalmente es a, bueno, coger cosas que están rotas y tratar de repararlas, o a lo mejor coger muchos restos y ponerlos juntos y darle un nuevo nombre, ¿no? Y paradójicamente esas cosas que se crean son cosas que la gente valora mucho y que de alguna forma a veces no podría acceder a ellas si no existiesen los Jaguars, ¿no? Entonces, bueno, no quiero tampoco, por supuesto, pecar de presuntuoso y vender el web scraping como la panacea, pero bueno, sí que es cierto que creo que de alguna medida esa actividad puede estar abordando, bueno, pues quizás el nuevo rey del orden mundial, ¿no? Que quizás pues sean los datos, ¿no? Al final necesitamos, sobre todo los investigadores, disponer de datos que nos permitan alcanzar y generar nuestros resultados, y sobre todo, si no tenemos datos, no tenemos nada, ¿no? En la actualidad me encuentro colaborando, ¿no?, como os planteaba, con la Universidad Carlos III de Madrid en este proyecto The Political Economy of Revolving Doors in Spain, de 1920 a 2020, dirigido por el doctor Sebastián Labesolo, bueno, y financiado por el Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades. Entonces, en este caso, sobre todo el reto radica en que, bueno, estudiamos el fenómeno de las puertas giratorias, ¿no? Alguien que aparece en un alto cargo político y luego, bueno, pues por los motivos que sea, aparece en un alto cargo empresarial, ¿no? A priori, pues hay autores que aluden precisamente a, bueno, a posibles redes de influencia, etcétera, o, bueno, a básicamente utilizar la posición de poder, y precisamente el caso contrario, ¿no? Alguien que está en un alto cargo de una empresa que paradójicamente aparece en un alto cargo público, ¿no? Entonces, en este caso, el reto fundamental radica en que tenemos que disponer de, por una parte, datos de los empresarios más importantes que a nosotros nos puedan interesar, y segundo, por otra, también los datos del componente político, ¿no? Sí que es cierto que por la parte empresarial, bueno, a veces nos resulta un poco más complejo, pero por la parte política sí que es cierto que, bueno, existen ciertas medidas de transparencia y buen gobierno, que la verdad es que a veces nos hacen la vida muy fácil, y en ocasiones pues tenemos, por ejemplo, las Cortes de Castilla y León, que la verdad, pues sinceramente nos lo pone muy fácil, ¿no? Porque nosotros queremos acceder a la composición de las legislaturas, a la primera, sí, la primera, segunda, hasta la 10ª, y vemos, si nos fijamos ahí abajo, el botón mágico, descargar listado de procuradores, y justo debajo se descarga un fichero en formato CSV que podrá ser abierto, etcétera, ¿no? Entonces esto a nosotros nos brinda precisamente, ¿no?, todos los datos que a la ciudadanía quizás le gustaría conocer la composición de las legislaturas, pero bueno, sobre todo yo sospecho que los investigadores tendrán mayor interés y que al final nos están dando directamente esos datos, ¿no? Entonces eso está muy bien y nos facilita mucho el trabajo. Sin embargo, hay ocasiones en las que no tenemos tanta suerte y tenemos quizás una página que pueda seguir este formato, ¿no? Vemos que efectivamente aparece por legislaturas y aparecen todos los nombres y también el partido político, pero yo os aseguro que si seguimos bajando en la página no vamos a encontrar ese botón mágico de exportar los resultados al CSV y todas estas cuestiones, ¿no?
Entonces, necesariamente, para responder a este trabajo, necesitamos solucionar este problema y, claro, digamos, la técnica del martillo pilón, de ir uno a uno anotando, ¿no?, a qué formación pertenece, no es operativa y, además, son 10 legislaturas, tenemos 17 autonomías en España, bueno, podríamos estar el resto de la vida del universo y probablemente aún no acabaríamos la recogida, ¿no? Pero, precisamente, para evitar esto, necesitamos de herramientas que nos permitan resolver estos desafíos, ¿no? Entonces, aquí, precisamente, las jornadas de R, que mejor que precisamente, ¿no?, hablar de estas librerías y, en particular, de la librería RBest, que, bueno, que al igual que las otras dos que veis ahí, bueno, es de Hadley Wickham, que ha tenido, bueno, unas contribuciones que nos han hecho la vida mucho más fácil a todos, creo. Y la verdad es que la librería RBest para esto es una maravilla, porque de una manera muy simple y muy asequible podemos, ¿no?, coger todos estos datos y scrapearlos, ¿no?, extraerlos para guardarlos, digamos, generar artificialmente ese botón de exportar a CSV. Por otra parte, bueno, también usamos Dplyr y Stringer, porque ya os podréis imaginar que según extraemos, primero, en el momento en el que consigamos extraer la información de la página web, lo que va a haber ahí, bueno, a veces hay que limpiar muchas cosas, de repente hay caracteres especiales, ¿no? Entonces hay que hacer una gestión importante, ¿no? Y sí que es cierto que antes de pasar al código, para mí el principio de Pareto es una filosofía, ¿no?, que a mí me guía, ¿no?, y que subyace mucho a lo que trato de hacer, porque yo en realidad, bueno, yo hice el máster aquí en técnicas estadísticas, pero yo realmente, soy honesto, soy psicólogo, entonces yo me dedico a estudiar los hábitos de uso de videojuegos, pero bueno, colaboro con algunos compañeros a través de la metodología IR a generar sus resultados, ¿no? Y entonces yo, más que casi como psicólogo, como analista, me veo un poco como solucionador del problema que venga, ¿no? Entonces, al final, a mí se me plantea, no, vale, pues tenemos que extraer estos datos y cómo lo hacemos, ¿no? Entonces, lo que me gustaría transmitiros de mi intervención, sobre todo, es que con muy pocos conocimientos, a través de este tipo de herramientas, podemos acceder a un montón de resultados. Y es que, sinceramente, creo que todos los que estáis aquí en esta sala, si os ponéis una hora y seguís un poco los pasos intuitivamente, lo que os plantean desde la librería, creo que todos podríamos scrapear el 80-85% de las páginas que hay en Internet, ¿no? Y esto, al final, para la disposición de los datos, es muy interesante, ¿no? Y, de hecho, bueno, el último apunte, que ya os digo, yo no soy un experto en web scraping, yo simplemente sé lo justo que me permitió resolver el problema que se nos planteaba a nosotros en investigación, ¿no? Pasando al código, bueno, esta es una función que tiene, digamos, es una función simple, ¿no?, de una página que es cierto que no te da la facilidad de darte el botón, pero tampoco te lo pone muy difícil, está en un intermedio. Bueno, veis que se cargan las librerías RBS de Dplyr y, sobre todo, al final el interés consiste en la función ahí arriba de todo, read/HTML, ¿no? Lo que hacemos con esa función, vemos una página web y extraemos todo el código HTML que pueda tener, ¿no? Entonces, yo de HTML también sé lo justo, pero la realidad es que, bueno, podemos extraer absolutamente todo el contenido y luego le aplicamos a esa extracción de la página web, digamos, leer los nodos de HTML que puedan ser de interés, ¿no? Entonces, si os fijáis ahí en nombre, veréis que en la función HTML nodes aparece un texto que es CSS que dice td:/child2. Entonces, yo sinceramente yo no puedo conocer, no veo una página web y estoy pensando, seguro que el código CSS es este, pero sin embargo sí que es cierto que existen herramientas que a las personas que a lo mejor no conozcamos en tan profundidad este tipo de código, pues que al final nos pueden resolver la papeleta. Y es que en Google Chrome existe una extensión que se llama Selector Gadget, bueno, además de tener un nombre, la verdad, muy interesante, nos permite precisamente, ¿no?, seleccionar el campo de ese código HTML que a nosotros nos interese y que directamente nos plantee, nos diga cuál es el código CSS subyacente. Entonces, muchas veces no es tan fácil, pero, de nuevo, habitualmente, simplemente si nosotros empleamos esa función y después cogemos y le ponemos el selector de CSS que corresponda, podemos extraer la información de interés, ¿no? La visual que tiene este Selector Gadget, bueno, tiene esta pinta, ¿no? Esta es una página web, no me acuerdo de qué
de qué región, pero bueno, en resumen, como podéis ver, yo voy selecciono directamente el campo que a mí me interesa, le digo cuáles no me interesan, hay que aprender un poco a usarlo, pero es súper simple, y sobre todo que al final veis ahí en el cuadrado que me brinda exactamente el TRNTH que yo necesitaba, ¿no?, para poder scrapearlo, ¿no? Entonces esto es un caso que es relativamente accesible, una página bastante simple, pero que al final el procedimiento es análogo para cualquier otra, salvo algunas excepciones, teniendo que superar, bueno, desafíos a mayores, ¿no? Y es que aquí es también un poco donde creo que subyace sobre todo el interés y el placer por la tarea, a riesgo de parecer un rarito, porque a mí el hacer web scraping, la verdad, me divierte bastante. Sí que es cierto que, bueno, habitualmente es en esos desafíos donde se vuelve mucho más interesante, ¿no? Porque lamentablemente, o gracias a Dios, nunca es tan fácil, ¿no? Y es que si retomamos el principio de la charla, con ese nombre veíamos que era esquivando balas en Matrix, ¿no? Y es que resulta que a veces pues tenemos una página como esa, que simplemente pues cogemos el selector gadget, le ponemos el código CSS, lo extraemos y todo funciona increíble, pero a lo mejor hay un día que aparece una página web dinámica que en vez de tener un enlace para toda la página web, de repente el enlace permanece inmutable y te empiezan a aparecer, conforme vas clicando, te aparecen en la pantalla menús, interfaces que sobre todo no se traducen en un cambio en el enlace, y eso hace que cuando nosotros tratemos de extraer la información con el procedimiento que diga antes, no nos va a extraer absolutamente nada, porque es una página web que te genera los menús. Entonces esto ya es un desafío que puede haber que superar y que, digamos, lo hace mucho más difícil, ¿no? En otras ocasiones, el acceso a los datos, paradójicamente hay instituciones que, evidentemente sin señalar absolutamente a nadie, pero hay veces que los datos están públicos, pero no tan públicos. Entonces sí, por supuesto, tú puedes acceder, eso sí, en el momento en el que detectemos muchas entradas o que muchas veces intentas extraer datos de nuestra página web, bueno, ya puedes ir cambiando de IP porque no vas a volver a entrar en esta página web, ¿no? Entonces estamos un poco moviéndonos en el continuo de la transparencia, pero ¿hasta dónde, no? Y esto, bueno, al final es una medida deliberada, ¿no?, para evitar extraer estos datos en general, ¿no? Pero bueno, finalmente, para mí el ejemplo paradigmático de los escollos, ¿no?, que tenemos que resolver es un caso concreto que me parece paradigmático, que era una página web en la que teníamos que acceder, bueno, efectivamente, lo mismo de antes, ¿no? Teníamos una lista de políticos y teníamos que acceder al grupo parlamentario. Bien, pues todos los nombres de los políticos aparecían en un orden, bueno, aleatorio, pero bueno, aparecía su nombre y su grupo parlamentario, con el pequeño problema de que por una parte no estaban ordenados y segundo, que el grupo parlamentario aparecía en un recuadro y no en texto, era una imagen. Entonces, este tipo de cuestiones que uno se plantea, hay alguien que tuvo que ir uno a uno, ¿no?, poniendo las imágenes de todos los partidos, y sí que es cierto que a lo mejor para esparcir el mensaje o por un tema estético pueda quedar muy bien una imagen, la realidad es que a nosotros ese esfuerzo extra que se llevó, a nosotros nos hace la vida mucho más complicada, porque de repente ya no es extraer un cacho de texto PP, PSOE, el partido que sea, sino que ahora de repente pues hay que entrar, pues en este caso se solucionó con software de OCR, ¿no?, de reconocimiento de caracteres, que en ocasiones comete errores, entonces a veces de repente el PSOE pues no es el PSOE, es el PSO. Entonces, claro, esto al final nos expone mucho más escollos y que sobre todo, bueno, da cuenta un poco de, a veces, qué pequeños esfuerzos nos pueden hacer a los investigadores la vida tan más difícil, ¿no? Y creo que a veces un poco sentir esa distancia, ¿no?, entre a lo mejor las instituciones, que creo que evidentemente si tienen esas iniciativas de transparencia y buen gobierno y ponen los datos a su disposición, pues evidentemente está genial, pero creo que a veces podríamos ir quizás un paso más allá, ¿no?, y también preocuparnos por la gente, ¿no?, que queramos producir algún tipo de actividad científica, porque bueno, el web scraping está muy bien y yo os decía, yo me divierto y lo disfruto, pero a veces dices, a ver, pues prefería divertirme un poco menos y que me lo pusieses un poco más fácil, ¿no? Sin embargo, antes de concluir la charla, me gustaría también quedar con ese mensaje, ¿no?, precisamente de la ciencia abierta y sinceramente, bueno, creo que al final la transparencia y sobre todo el fácil acceso a datos, más allá de hacernos la vida fácil, creo que nos mejora a todos como sociedad y sobre todo hacia la ciencia, creo que honesta y sobre todo replicable, ¿no? Y bueno, aquí creo en las jornadas de R, sinceramente, todos los que compartimos, ¿no?, nuestra herramienta,
Sí creo que estamos en el camino, sobre todo porque, bueno, por una parte podemos también forzar de alguna manera también esta ciencia abierta, pero al final también con la subida de los scripts, por ejemplo, podemos dejar algo muy fácilmente replicable y rastreable de absolutamente todo lo que hemos hecho, ¿no? Y sin desmerecer a otras herramientas que a lo mejor, bueno, digamos la transparencia de lo que has hecho, por ejemplo, yo no conozco, yo vengo de psicología y trabajan muy habitualmente con SPSS. Yo, sinceramente, lo que hace SPSS por dentro, primero, no lo tengo muy claro y a veces desde la propia página tampoco queda muy claro. Y segundo, en mi campo no he visto a nadie nunca publicar la sintaxis que han utilizado de SPSS. Entonces, los ejercicios de fe quizás puedan ser más útiles, ¿no?, en otros contextos, ¿no? Entonces, en conclusión, para mí con R sin duda estamos en el camino. Y finalmente, bueno, si vemos el paraguas de Open Science, con todos esos epílogos que aparecen, Open Access, Open Educational Resource, etc., vemos que todos empiezan por O, pero sí creo sinceramente que también podían empezar perfectamente por R. Muchísimas gracias. Gracias, Álvaro. A verdade que desprendes un entusiasmo que non sei se alguén que de momento non queira facer nada en R, pues, o sea, podemos mandar a Álvaro por aí a facer campaña. Vale, non campaña electoral, lo que falaba ao principio, senón, o sea, porque de verdade que moitas gracias. Alguén ten algún comentario, algunha pregunta? Agora xa que xa vamos recuperando un pouco tempo. Sí, ali. Boas, gustoume moito a presentación. O ser de web scraping xúrdeme unha curiosidade, porque en moitas webs agora teñen falado que co uso das IAs xenerativas estánlles facendo scrapping constantemente a moitos tipos de webs. E claro, en moitas están intentando poñer medidas, entón gustaríame saber se vos atopastes algunhas medidas en contra diso que vos dificultasen a vos o voso traballo ou algo similar. Moitas gracias. Gracias a ti. O sea, por mi parte, la verdad es que más allá, digamos, de medidas como lo de poner una imagen, no hubo tantas dificultades en este proyecto. Sí que es cierto que en otras ocasiones, por ejemplo, a mí el bloqueo de IP me parece bastante, bueno, una medida bastante agresiva, podemos decir, ¿no? Que sí que es cierto que se puede circunvalar de alguna manera, pero al final es como, bueno, no accedas, ¿no? Al final es una medida directamente que te vetan el acceso a la página web, ¿no? Entonces, por ahora, también en el contexto en el que me he movido yo, en el contexto político, la realidad es que de bastante transparencia dentro de lo que puede ser, pero bueno, por ahora medidas, digamos, tan avanzadas o de presión, por ahora no nos estamos encontrando, pero bueno, es eso lo que planteas de la IA, yo sí que creo que va a ser un punto y aparte, porque creo que al final una cosa es que haya alguien, ¿no?, un loco en Galicia que quiere ver los datos de las Cortes de Aragón, pero otra cosa es que, claro, que sistemáticamente todas las páginas web del mundo estén scrapeadas y que esos datos los tenga alguien, o generalmente la pregunta también es quién dispone de esos datos, ¿no? Entonces, un poco por cerrar, por ahora, medidas tan importantes no nos hemos encontrado, pero creo que nos las encontraremos. Gracias. Hai unha pregunta tamén polo canal de YouTube, que non enseño. Gracias. Dice, para Álvaro, dice, ten algunha suxerencia de como comenzar en R dende cero? Pues sinceramente creo que paradójicamente a pesar de lo que pueda parecer según comienzas, según entras en la herramienta, pues yo creo que después de las 10 primeras horas de entender, ¿no?, pues cómo van los básicos, yo creo que cualquier persona puede funcionar. Y ya os digo, yo ahora mismo no... O sea, digamos, no, tampoco soy la mejor persona para hablar, no, tampoco es que tenga un conocimiento de R avanzadísimo, me permite de nuevo resolver problemas,
pero justo a personas, bueno, que están en mi contexto, ¿no? De que son psicólogos, que no han trabajado con R, bueno, en la actualidad estoy colaborando, bueno, con ellos para hacer una especie de curso, ¿no? de iniciación a R, precisamente como para que se vendan a mi bando, ¿no? Dejad el SPSS, veníos para el mío, que es el que mola. Y bueno, sinceramente sí creo que con pocos esfuerzos realmente la entrada es mucho más fácil de lo que pueda parecer. Sí que es cierto que yo entiendo que esas 8 o 10 primeras horas, pasar de clicar a analizar estadísticos descriptivos, tablas cruzadas, a, tengo que preparar los datos, tengo que hacer un table, tengo que llamar tal. Entiendo que el trecho es complejo, ¿no? Pero para mí, sobre todo, un poco la filosofía que subyace a esta formación que ahora mismo les estoy brindando es: vamos a tratar de hacer que en el mínimo de tiempo posible veáis por qué tenéis que estar aquí. Porque yo tardé mucho en ver de, ostras, no puede ser que yo lo que tardaba antes, 2 clics, ahora esté tardando un montón de líneas de código, y pasó mucho tiempo hasta que dije, aquí esto es muy interesante. Entonces, para mí un poco la filosofía es tratar de ver en el mismo tiempo posible que ya vean el horizonte de estoy en el sitio correcto, ¿no? Y la realidad es que ese horizonte no creo que esté tan lejos. Pues gracias, Álvaro, vedes que este está captado. O sea, este está convencido. Totalmente. O sea, que nada, encantoume a tua charla. A verdad que non teño ninguna curiosidade porque máis ou menos traballo neses temas, pero, o sea, que a labor que estás facendo co teu testimonio, pois é impresionante. Nada, aquí pues recibimos a todos cos brazos abertos o que queira vir a formarse en cosas de R e a aprender en xornadas como estas. Moitas gracias, Álvaro. Moitísimas grazas. Vale, pois a nosa seguinte convidada é Nora. Onde está? Que puxen por aquí? Aquí está. Para pasar directamente al curso. Sí. Y luego así con esto para mostrar aquí. Sí, e un arrimadiño ao micro. Ben arrimadiño, vale. correcto. Entón, bueno, a seguinte relatora pois é Nora Martínez Villanueva, ela ven da Universidade de Vigo, tamén é profesora axudante doutora tamén da área de Estatística e Investigación de Operacións, tamén é outra asidua das nosas xornadas e, como decía, é outra das convidadas a estar hoxe aquí. O tema da súa charla pois está relacionada ca comparación de curvas de incidencia acumulativas en múltiples causas de morte. Vale? Cando queiras. Pois nada, bos días a todas e a todos. Agradecer á organización por montar ano tras ano estas xornadas, que a verdade é que nos gustan moito, por eso repetimos. Agradecer en particular a María José Ginzo pola invitación. Este, como sabedes, é a charla última antes do café, así que supoño que estamos desexando coller ese tempo, non, para tomar o café. Entón intentarei centrarme no tempo que estipulado. Eu, igual que Álvaro, agora vou facer a presentación en castelán, por se hai alguén en remoto que prefire. Entonces, nada, hoy os vengo a hablar sobre este trabajo, comparación de curvas de incidencia acumulada con múltiples causas de muerte. Es un trabajo conjuntamente desarrollado con Marta Sestelo, Luis Meira Machado y Javier Roca Pardiñas. Y en realidad este trabajo surge de un trabajo previo que desarrollamos, una metodología en la que desarrollábamos un algoritmo que nos permitía determinar grupos de curvas de supervivencia y que de hecho ya presenté en algunas jornadas aquí. Entonces, en esta diapositiva lo que vemos es el índice de la presentación. Básicamente haré una introducción al problema de tratar múltiples causas de muerte o de fallo. Luego explicaré brevemente la metodología, en particular el algoritmo para determinar grupos. En tercer lugar, explicaré algunos resultados de simulación que obtuvimos y luego, ilustrar la metodología con la aplicación a un conjunto de datos real y, en concreto, el uso de un paquete de R que estamos desarrollando, ¿no? Y, para terminar o concluir la charla, mencionaré rápidamente algunas conclusiones de esta charla. Pues bien, yo creo que para que se entienda lo que nuestra metodología puede hacer, o lo que estábamos intentando obtener, es
es mejor empezar con el conjunto de datos que vamos a analizar, y en concreto hemos elegido este, ¿no? Es un conjunto de datos de pacientes con leucemia. Es un conjunto de datos conocido en el ámbito de la supervivencia, y este dataset lo que incluye son pues, cerca de 9.000 pacientes, ¿no? Estos pacientes, como dije, tenían leucemia y, bueno, en un momento dado sufrieron un trasplante de médula ósea, y tras el trasplante, estos pacientes están en riesgo de sufrir distintas complicaciones médicas, ¿no? Esto sería pues, el ejemplo clásico de el ejemplo clásico dentro de los modelos de riesgos competitivos, donde existen distintas causas de muerte que compiten unas con otras, ¿no? Entonces, aquí es lo que vemos en esta tabla, en concreto, las causas de muerte recogidas en esta dataset. La primera sería pues, la muerte por la recaída de la enfermedad. También existen otras complicaciones, como infecciones producidas por distintos microorganismos, ya sean bacterias, virus u hongos. Y luego tenemos otra categoría, aquí con las siglas GVHD, que no es más que la típica enfermedad injerto contra huésped, ¿no? Una vez que se realiza el trasplante, las células inmunes se activan en el hospedador y de repente reconocen las células del hospedador como extrañas y empiezan a atacarlas. Y luego, bueno, pues existen otras complicaciones médicas, ¿no? Que hemos abarcado aquí en esta categoría que le llamé otras, ¿no? En este dataset también tenemos otras variables, ¿no? Que tenemos tiempos medidos en días, pues desde el trasplante hasta la muerte o hasta fin de estudio, y por otro lado tenemos una variable indicadora del estatus, ¿no? Tomará el valor de 0 si es un dato censurado, 1, 2, 3 y 4, así hasta las distintas causas de muerte. Bien, si utilizamos estos datos y estimamos las curvas de incidencia acumulada para cada una de las causas, pues lo que tenemos es un gráfico como esto. Viendo este gráfico, a nosotros nos planteó las siguientes preguntas, ¿no? Que aparecen en la diapositiva. ¿Todas estas curvas son iguales? O si no son iguales, ¿podemos identificar grupos de curvas? Bueno, pues para resolver la primera pregunta, sí que es cierto que existen métodos en la literatura, ¿no? Que nos permiten contrastar la igualdad de curvas de incidencia acumulada. Algunos de los trabajos los he recogido aquí. El caso es que si se rechaza la hipótesis nula de igualdad de curvas, ¿vale? Esto significa que al menos una de las curvas es diferente. Entonces de ahí surgen las preguntas que planteaba, ¿no? ¿Podemos hacer grupos? O de haber grupos, ¿cuántos grupos hay, no? Bueno, nosotros no conocíamos ningún paper metodológico que propusiera esto, ¿no? Esta idea de hacer clústeres de CIF teniendo en cuenta datos de riesgos competitivos. Entonces nosotros lo que proponemos es una aproximación que permite precisamente esto, hacer grupos de CIF teniendo en cuenta una selección automática de su número. Bien, pasaré ahora a explicar la metodología. Antes voy a establecer un poquito de notación. Bueno, asumimos un modelo general de censura, ¿no? Donde observamos N individuos. También tenemos estos tiempos medidos desde el inicio del estudio que se corresponden con estas J causas competitivas. Bueno, tenemos otra variable E que mide el tipo de evento. En este caso nosotros consideramos el tipo de evento como muertes producidas por distintas causas. En el ejemplo de los datos sería muerte por la recaída, muerte por infección de bacterias, etcétera, etcétera. Asumimos que estos tiempos se observan sujetos a una variable de censura aleatoria por la derecha y esta censura C, y se asume que C y T de los tiempos son independientes. Bueno, de acuerdo a esta censura, nosotros no observamos T, observamos únicamente T tilde, que es el mínimo entre T y C. También tenemos un delta, que es el indicador de censura, que tomará el valor 1 si el tiempo es no censurado y 0 en caso contrario. Y luego tenemos este otro indicador que mide pues, el tipo de evento, ¿no? Que nos indica el tipo de evento. Bien, podemos estudiar estos tiempos a través de su función de supervivencia, y esta distribución la podemos obtener a través de las funciones de riesgo, a través de esta expresión o, alternativamente, esta otra expresión. Entonces tenemos que esta FJ es la curva CIF, ¿vale? La función de incidencia acumulada, que nos indica la probabilidad de morir por una causa a tiempo t, teniendo en cuenta la presencia de las otras causas, ¿vale? Bueno, existe otra alternativa a esta expresión de las CIF, que es esta que aparece en la diapositiva más abajo. Y bueno, simplemente por mencionar en la estimación, nosotros vamos a utilizar el estimador de Geskus, que se obtiene haciendo plugin del estimador Nelson-Allen y el estimador del producto límite, ¿no? Como veis en esta ecuación.
Vale, entonces, si nosotros contrastamos esa igualdad de las funciones de incidencia acumulada y es rechazada, vale, la idea es si podemos hacer grupos, ¿no? Como decía. Entonces, queremos evaluar si los J niveles se pueden agrupar en esos K grupos, siguiendo una serie de condiciones que no voy a entrar, ¿no? Entonces, aquí es cuando nosotros proponemos un procedimiento de contraste, dado un número K, de si la hipótesis nula es, la hipótesis nula esta, H sub 0K, es que existe al menos una partición de G1GK en la que estas condiciones se cumplen. Vale, el procedimiento de contraste es, bueno, lo voy a decir rápidamente, es este proceso J-dimensional, donde esta U no es más que la diferencia de las FJ a su centroide, MK, si utilizamos la jerga de clustering. Este MK se corresponde con la media de las curvas FJ que pertenecen a cada grupo, ¿no? Y bueno, aquí nosotros proponemos dos estadísticos de contraste, el primero basado en la norma L2, el segundo basado en la norma L1. Y bueno, mencionar que, claro, si esta J es demasiado alta, es muy grande, evaluar todas las posibles combinaciones de J curvas a K grupos supone un alto coste computacional y nosotros, bueno, pues nuestra propuesta es resolver este proceso de minimización utilizando pues algún algoritmo heurístico, ¿no? Como puede ser el conocido K-means, este lo aplicaremos para el caso del estadístico con la norma L2 y el K-medians para el otro caso, ¿no? La norma L1. Bien, ¿y cuál sería la regla de decisión? Bueno, pues rechazaremos la hipótesis nula para valores grandes del estadístico. La duda aquí sería, ¿cómo de grandes? Nosotros vamos a calibrar la distribución del estadístico de contraste pues, a través de métodos Bootstrap. Y ahora os voy a contar los pasos del procedimiento de contraste dado un número K, ¿vale? Entonces, con la muestra original lo que tenemos que hacer es estimar las funciones FJ, ¿vale? Una vez que tenemos las funciones FJ estimadas, obtenemos la mejor partición con el K-means o con el K-medians, estimamos los centroides y con estas cosas ya podemos calcular el valor del estadístico. El paso 3 sería generar un gran número de réplicas Bootstrap a partir de la muestra combinada que nos viene dada por la hipótesis nula. Con estas réplicas Bootstrap calculamos el estadístico de contraste y, bueno, simplemente la regla de decisión sería rechazar la hipótesis nula cuando D, calculada la muestra, es mayor que un determinado percentil obtenido de las réplicas Bootstrap. Vale, hasta ahora ¿qué tenemos? Pues un procedimiento de contraste dado un número K, pero recuerdo que la idea inicial es que nosotros lo que queríamos es determinar automáticamente el número de grupos, ¿no? Pues esto es lo que pongo en la diapositiva a través de este algoritmo 1, ¿no? Vamos a repetir el procedimiento de contraste desde K igual a 1 hacia adelante, 2, 3, sucesivamente, hasta que el algoritmo para. Entonces, obtenemos la estimación de las Fs, con K igual a 1 obtenemos la mejor partición, calculamos los centroides, generamos las réplicas Bootstrap y si la hipótesis nula de que todas estas curvas son iguales se rechaza, pasamos a contrastar K más una hipótesis. Volveríamos al paso 2.1 y este algoritmo iteraría hasta que una hipótesis nula no se rechaza y entonces de esta manera tendríamos determinado tanto el número de grupos como la asignación de cada curva al grupo que le corresponde. Vale. Voy a contar algunos de los escenarios de simulación que planteamos. El primero de ellos sería contrastar una hipótesis nula específica, es decir, quiero contrastar si mis curvas se pueden agrupar en K igual a 2 grupos. Para ello generamos los tiempos utilizando pues, esta expresión y nos centramos en generar J igual a 3 causas de muerte, ¿no? Como veis en la diapositiva. Simplemente esta H2 y H3 serían iguales si la constante A es igual a 0 y a medida que esta A difiere de 0 estaríamos en la hipótesis alternativa, es decir, las curvas se pueden agrupar en 3 grupos en lugar de 2. Establecimos distintos porcentajes de censura y distintos niveles de significación para distintos tamaños de muestra, ¿no? Este experimento lo repetimos 1000 veces y los resultados de la estimación del error tipo 1 son los que se muestran en esta tabla. Para distintos porcentajes de censura, teniendo en cuenta los distintos estadísticos y tamaños de muestra, bueno, podemos decir que aproximamos bastante bien el nivel nominal. Quizás es un poco conservador porque rechaza menos de lo que debería, ¿no?
Aquí en esta diapositiva lo que muestro son las curvas de potencia. En las columnas tengo los distintos tamaños de muestra, en las filas los distintos porcentajes de censura, es decir, vemos la probabilidad de rechazo en función de los distintos valores de A. Y el comportamiento, bueno, pues es el esperado, aumentando la probabilidad de rechazo pues a medida que aumenta el tamaño de muestra, ¿no? El otro escenario de simulación es evaluar el procedimiento completo, ¿no? Sería empezar desde k igual a 1 hacia adelante. Si nuestro algoritmo 1 propuesto funciona correctamente, debería rechazar la hipótesis nula 1 y quedarse con la hipótesis nula 2. Bueno, vamos a repetir el escenario anterior teniendo en cuenta a igual a 0 y los mismos parámetros los mantenemos y los resultados obtenidos se muestran en esta otra tabla. Vemos que el número de veces sobre 1000 repeticiones que el algoritmo 1 selecciona un número de grupos, ¿vale? Te decía que el número de grupos cuando A es 0 es igual a 2 y bueno, podemos ver que teniendo en cuenta cualquier porcentaje de censura y distinto tamaño de muestra, pues este número es muy elevado, ¿no? Acierta muchísimas veces. Bien, pues nada, simplemente queríamos aplicar esta metodología al conjunto de datos que os mencioné anteriormente. En este caso tenemos 6 causas distintas de muerte y para ello vamos a utilizar el paquete CluseCurve. El paquete CluseCurve es el paquete que os mencionaba antes con la metodología de determinar grupos de curvas de supervivencia y también lo extendimos al contexto de regresión y ahora hemos implementado esta metodología al contexto de funciones de incidencia acumulada. Este paquete ahora mismo, como está en desarrollo, lo tengo implementado, está subido en mi GitHub, ¿vale? En esta ruta que os pongo en las diapositivas y aquella persona que lo quiere utilizar simplemente pues, utilizando la librería DevTools con la función install GitHub ponéis el nombre del repositorio entre comillas y hacéis referencia a la rama del repositorio donde está. Os decía que está en una rama, no en la master, sino está en la rama CIF, entonces especificáis en ref la rama CIF. Entonces, una vez que está instalado, lo podemos cargar utilizando el library CluseCurve. También tengo que cargar el otro paquete, el library mstate, que es el que tiene incluidos los datos ebmt2 que os mencionaba antes. Bueno, simplemente, rápidamente mencionar que este paquete tiene 2 funcionalidades principales, es decir, nos puede asignar curvas dado un número k y establecemos la asignación de esas curvas a 2 grupos, a k grupos, por ejemplo, y si no sabemos el número de grupos, pues le decimos que nos los determine solo, utilizando, pues en el caso de regresión, supervivencia o CIF, estas otras funciones. Además, este paquete cuenta pues las típicas funciones genéricas que tienen el resto de paquetes, ¿no? El print, el summary y autoplot, que hace dibujos como este, ¿no? Del ggplot2. Bueno, una vez que tenemos estas curvas, como decía, no sabemos el número de grupos, o si son todas iguales, entonces le pasamos la función CIF_CluseCurve, teniendo en cuenta los tiempos, las causas de muerte, el algoritmo heurístico que nos permite hacer esa asignación, he utilizado el k-means. En el argumento cluster igual a true, lo que le estoy diciendo es que me paralelice las bootstrap, porque esto puede llevar algún tiempo. Entonces, automáticamente el ordenador detecta el número de cores que tiene núcleos que tiene tu ordenador y paraleliza las bootstrap, establecemos semilla y la salida de esta función es la entrada de la función autoplot. Le especificamos que me coloree los grupos en función de esa asignación y principalmente lo que vemos es que el algoritmo me dice que tiene 4 grupos óptimos, en este caso. La recaída de la enfermedad está en rosa, otras causas en naranja, la enfermedad de injerto contra huésped en morado y las otras producidas por la infección están todas asignadas al mismo grupo, ¿vale? Y nada, simplemente mencionar unas conclusiones rápidamente de este trabajo, que bueno, no solo podemos contrastar la igualdad de curvas de incidencia acumulada, sino también agruparlas. Esta metodología, siguiendo un poco de lo que decía Álvaro, está implementada en R, está en GitHub hasta ahora en los desarrollos que tenemos para que cualquier persona pueda utilizar. Próximamente intentaremos subir este paquete al CRAN y que esta metodología está publicada en algunas revistas, las de CIF en Biometrical Journal, el CluseCurve en Art Journal, la de supervivencia en Statistics in Medicine y estas otras referencias pues, son las que he utilizado para esta charla. Y es todo por mi parte. Muchas gracias. Gracias, Nora.
Algunha pregunta ou comentario? Hola. Hola. Moitas grazas pola presentación. Pareceume super interesante porque eu tamén estou en análise de supervivencia. Tiña unha pregunta derivada de, bueno, empregas pois, virus, bacterias e demais. Poderíaselle meter polo medio algunha covariable para ver se realmente ten influencia, pois, eso, as covariables no, pois, en que os virus sexan máis mortais que as bacterias ou calquera outra cousa? Vale, ahora como utilizamos las curvas de incidencia acumulada, en principio que yo sepa, no se puede. Habría que tener en cuenta esas covariables utilizando otra metodología. Vale, moitas grazas. Algún outra pregunta ou comentario? Bueno, pois, entón, agradecemos de novo a Nora, invitamos a subir, a subir estes resultados ao CRAN de R para que nas próximas sesións de R pois, nos presentes o paquete e os futuros avances. Gracias, Nora. Agora, pois nada, imos a pausa para o café. Sabedes que temos pois media hora e podes estar todos convidados a tomar un café. Vale?
Non pasa nada. Que va. Sempre disponible. Aquí, pero bueno, xa, pues, non podo contar nada novo. En línea. En línea, exactamente, en línea, eso está ben. Javier non deu. No, Javier está das clases que tenía que dar. Normal. Sí, porque está... Imos, sí. Ben, despois entón do descanso para repoñer un pouco de forzas, tomarnos ese refrigerio, seguimos coa segunda parte da mañán. En este caso temos connosco a Salvador Naya, que ven da Universidade da Coruña e nos vai a falar de Keep the Ball Rolling, control estadístico da calidade para a industria 5.0. Salva, cando queiras. Moitas grazas. Bueno, moitas grazas a todos, gracias a Melisa, a Antega, a María especialmente, que me lía sempre para estas cousas, me deixo liar tamén, pero a verdade é que non tiña moito que contar, xa lle dixe, non teño moita novedade, entón, por eso puxen ese título de Keep the Ball Rolling, ¿no? De esta expresión americana de que a pelota sigue rodando, ¿no? Seguimos botando a pelota. Esa é un pouco a idea. Entón, o que vou a contar aquí é un pouco falar do meu libro, ¿no? Como decía aquel. Entón, a idea é comentarvos un libro que temos casi xa, bueno, xa está maquetado. De feito, o único que nos falta é a portada. E igual lle poño esa foto que fixen ali dunha máquina de fatiga no laboratorio, non teño moi claro. O libro leva ese título, Control Estadístico da Calidad para a Industria 5.0. Agora explico por que 5.0 e non 4.0. E os tres que estamos aquí seríamos os artífices, Javier Tarrío e Miguel Flores. Curiosamente, os dous foron alumnos meus do máster e tamén estuve na sorte de dirixirles a súa tese de doutoramento, e algunhas das cousas que metemos no libro son parte tamén da súa tese, por eso que é un libro de texto, un libro pensado precisamente para o máster de técnicas estadísticas que teño esta asignatura. Entón, levaba tempo con ganas de coller os apuntes e metelos nun formato libro, pois ao deixar a vicerreitoría tuve un pouco máis de tempo. Basicamente é unha recopilación de apuntes. O que pasa é que por que traigo isto aquí? Porque os exemplos están todos feitos con R. Facemos xa no primeiro capítulo unha introducción ao R, bueno, no segundo, primeiro é unha introdución xérica do que é a industria 5.0, os datos, a importancia do control de calidad, tema histórico, e xa no segundo, que xa entramos así cos típicas ferramentas de control de calidad e tal, xa facemos unha pequena introducción ao R e facemos a exposición dos datos que vamos a tratar ao longo do libro, que é un pouco a idea do que vou a falar aquí. Entón, o contexto no que nos movemos, da industria 4.0/5.0, que moitos coñecedes de sobras, pero, bueno, quizás para outros toda 5.0, como foi tan rápida, pois a veces non se sabe moi ben, aínda que trata a industria 5.0, que non tratar a 4.0, porque estas revolucións cada vez pois son xa, incluso ahora xa falan da 6.0, isto non ten paraxe. E logo falarei da librería que vamos usar, basicamente a QCR, que tamén teño falado xa nestas mesmas xornadas noutras edicións pasadas, desos datos, e poñerei así como dous exemplos tamén xa comentados, pero aquí realmente non utilizamos os datos reais, sino que serían o que chaman agora tanto datos sintéticos, datos simulados, parecidos aos reais, pero ao metelos no libro non queremos tampouco poñer datos que poidan ser comprometedores. Ese é un pouco o tema, entón vou a falar un pouco máis de algúns destes exemplos, quizás así os máis novedosos, e o contexto, pois este da industria 4.0, esta cuarta revolución industrial que
tan de boga estuvo pois uns anos atrás, que agora pois xa casi, como digo, xa empeza a estar tamén denostado este concepto. Entón, entendendo a primeira revolución como aquela que se introducen os procesos mecánicos, da máquina de vapor, a segunda revolución, o tema do concepto da división por tarefas e todo isto de Ford e industria automobilística. A terceira xa sería cando metemos a idea da informática na industria. Todo eso cada vez os tempos acortan, e a cuarta, pois esta na que estamos, co uso masivo dos datos, de IoT, da ciberespacio, da nube, que todos coñecedes, e a quinta, pois vou a intentar comentar agora a pequena diferencia que hai entre a cuarta e a quinta. Bueno, da quinta, os 9 puntos básicos que hai na industria 4.0, que creo que todos coñecedes, pero fixarse que en todos, dunha maneira ou doutra, está a estadística, porque a simulación non deixa de ser un tema estadístico, sistemas integrados SOS, que está ahora tan de moda, System of System, o tema son modelos de fiabilidade integrados, IoT, Internet das Cousas, non deixa de estar tamén bastante aí, ciberseguridade, é transversal a todo, a nube, tema dos datos e a nube, todo. A nube cada vez ten máis relevancia, onde a base son os datos. Antes un colega falaba da importancia dos datos, a verdade que os datos teñen unha importancia tremenda aquí. O Big Data como tal, xa se facía reflexo. Quizás a realidade aumentada, xa algo é a robótica que pode ser menos da parte. Entón, onde se aporta o tema da Industria 5.0? Realmente é moi reciente, do ano 20, máis ou menos, a raíz do COVID, se viu a necesidade que había de ter máis ou menos aquelas produtos de interés cerca, non de ter dependencia de fora, o tema da importancia da sustentabilidade, a resiliencia, esta palabra nova que tamén se inventou aí, e logo centrarse na persoa, todo este rollo de centrarse na persoa. Entonces se saca unha nova proxecto con unha cantidad de proxectos ligados aquí, especialmente pola Unión Europea, que é todo o tema do Manual de Industria 5.0 e proxectos ligados ao 5.0. Aí fixemos un pequeno estudio de como se moveu ano pasado o tema ligado a datos, estadística, a nivel de publicacións na Web of Knowledge, na publicacións JCR, por decirlo de alguna forma, e fixadevos, curiosamente, 2-3 anos antes, Big Data, incluso Statistics, era das palabras con maior frecuencia, e agora, Machine Learning, Deep Learning, pero aparece Monitoring, a parte de Big Data, que sigue sendo como a segunda, pero todo este dos sensores, o monitoreo, todo este tema é crucial neste tipo de contexto. Entón, comentarvos esta idea de que temos os datos, temos como producimos os datos, os sensores, todo este tema dos sensores, que os sensores sexan eficaces, que sexan fiables, é un mundo tamén de gran relevancia e por onde un pouco se move este tema. Como vos decía, todo isto bebe especialmente de dúas librerías, a típica que tamén nace ligada ao Máster de Técnicas Estadísticas, o paquete QCR, que é un paquete un pouco que recolle, logo vexo con máis detalle, que xa o teño comentado aquí, como digo, e logo tamén un paquete pensado precisamente para esa sensórica e para este tema de calibrar sensores, o ILS, que bebe dos interlaboratori, de feito os interlaboratori entra dentro do diseño de experimentos, pero que pode ser aplicado a temas industriales, para calibrar entre sí sensores, por exemplo, que estén collendo a temperatura en 4 puntos distintos e estar vendo que eses sensores nos estén dando boa información. Tamén co tema do COVID todos fomos moi sensibles aos sensores que nos medían o CO2, verdad? Incluso tiñamos que mirarse, sobrepasaban estaban aptos ou non para dar clase. E logo, ese último libro, temos unha publicación tamén en R-Journal, que un pouco explica estes exemplos do QCR, e logo este libro que vamos a editar con Magrao. O feito de facelo en aula magna, é que temos a idea, tiñámoslo xa previsto facelo na propia editorial da universidade, pero claro, tería a nivel de... Seríanos máis fácil, xa tiñamos aprobado o proxecto, pero a nosa idea era que tuvera ou que teña unha repercusión para outro lado
Atlántico, non? O libro vai en castelán, pero temos pois, alumnos que hoxe son doutores, que están en Ecuador, en Colombia, México, especialmente esos 3 países, e ali, precisamente, ainda o libro de texto, quizás se use máis que aquí, porque agora vexo que nadie usa libros de texto, pero bueno, como te dá tamén unha componente online, e van as sentencias de R que se poidan os scripts e eso, pois, posiblemente fallamos tamén algunha base para baixar os datos aí, porque, como digo, a diferencia que está no libro é que todos os exemplos van en R. Básicamente, este paquete QCR é o que recolle todo, porque é unha mellora na medida do posible dos que xa había antes, o SQC, o QCC, MSQC, e logo metemos temas multivariantes, temas de datos funcionais tamén, gráficos funcionais, temas de índices de capacidade distintos que non tiñan os outros, eso todo é un pouco os exemplos do libro están feitos dunha forma ou doutra, a maioría con este paquete, como vos digo. E un destes exemplos que están recollidos, falo vos casi máis que falarei un pouco dos datos e de onde están recollidos, porque, como antes comentaba un que me precedeu, pois a idea dos datos non é nada fácil. A veces os datos, temos a idea que os datos son gratis ou son fáciles, para que a xente che dé os datos non é algo tan sinxelo. Isto foi un proxecto que fixéramos para 4 ou 5 anos con a empresa Galfor, Galicia Forjados, que está en Ourense, no polígono das Viñas, e que se dedica ao control de cigüeñales, é unha fábrica fai 4 millóns de cigüeñales ao ano, é dicir, para casi todas as marcas que podemos ter en mente, europeas, pois se fan aí os cigüeñales. É un proceso, control de calidad, que se facía aí. O cigüeñal é unha peza do motor bastante complexa para ver visualmente, entonces se ten unha pequena grieta, eso pode gripar o motor, dar un fallo moi grave, cando o precio do que é o cigüeñal é relativamente pequeno, co que supón un coche de alta gama onde se lle poñen estes cigüeñales. Entonces aí se facía un control manual e nosotros implementamos un control por imágenes, tamén con uns colegas do CITI que levaban toda a parte de control de imaxen e tal, e nos fixemos aí diferentes métodos estadísticos. Entonces, basándonos neso, utilizamos ese exemplo e facemos o típico gráfico Ishikawa, gráficos xa no seu primeiro tema, e tamén simulamos, estos serían datos simulados, número de defectos, poñemos tamén por operario para despois facer un diseño de experimentos, e utilizamos isto para sacar gráficos de control basados neste exemplo que vamos ir levando ao longo do curso, porque a maioría destes libros de control de calidad utilizan case sempre os mesmos exemplos, os de Montgomery, que é un libro clásico, Introduction to Statistical Quality Control, e teñen os datos de piston rings, que é un dato típico tamén do tema automobilístico, pero non implementan datos novos. Entón, nós o que fixemos foi aproveitar e meter datos novos. Outros datos tamén que metemos foi outro proxecto que tivemos coa empresa Facet Ibérica, que se dedica a facer filtros de aviación. Foi un proxecto moi bonito que repetimos varias veces, é dicir, fixemos varios contratos con ela para implementar un modelo de control de calidad do Jetta 1. O Jetta 1 é o queroseno da aviación. Esta empresa suministraba e suministra todo o que son os filtros en 53% dos aeroportos do mundo, prácticamente todos os europeos e americanos os leva, é un oligopolio este tipo de industria. Entonces aí había big data, porque había cada vez que o avión reposta, están tomando datos dese avión e pode haber un problema en exceso de auga, pode ter porcentaxes ppm de auga ou miligramos litro de polvo de Arizona, que son os óxidos que fastidian os motores do avión. Entonces, aquí utilizamos as dúas variables e analizamos, utilizamos a T cuadrado de Hotelling e gráficos multidimensionales cos datos do Jetta 1 que tamén se utilizan. Outro exemplo, neste caso para datos funcionales, está feito con datos, neste caso, dunha empresa de moda que todos coñecedes. Neste exemplo, era un comercio de moda de muller en Panamá, estaba sensorizado e analizábamos aí os datos funcionales que salían de temperaturas, consumo de CO2, podíamos intentar, como suelen ser este tipo de cosas de eficiencia enerxética, disminuir o consumo, detectar anomalías, datos atípicos e todo eso. Aí tedes algunha salida do tema. E outros datos que tamén
usamos ao longo do libro, que son os datos reais, pero aquí están un pouco manipulados, son os datos do Canal de Panamá, que tamén tivemos ocasión de traballar coa autoridade do canal, e tuvemos os datos directos, a raíz deso, pois fixemos, ainda seguimos, de feito, aí seguimos traballando bastante, estamos ahora dirixindo un TFM nesto, e posiblemente tamén unha tesis neste tema do que é a curva de aprendizaxe do canal. Entonces aquí, curiosamente, son datos que sin manipular se acoplan moi ben para facer gráficos de control, para facer antes e despois de entrenamiento dos pilotos, que son a xente que leva os barcos aí, especialmente a raíz das terceiras esclusas que vedes aí, neste caso na parte de Pacífico, de Cocolí, onde se fixeron unhas esclusas pos-Neopanamás, para esos barcos máis anchos, e iso supuxo que había que facer modelos de saber cando interesaba ir por un lado ou ir por outro, e iso, o que era a autoridade do canal, quería ter unha idea, utilizamos un tipo de barco, un pouco de barco piloto, facendo distintas probas con distintos, xa digo, o nome dos que levan os barcos son pilotos, aquí que serían os controladores, os que levan, teñen outro nome que agora me sale, pero entendedes. Prácticos, sí, ali son pilotos, pero os prácticos dos canal, non? Entón, temos varios datos de aí, aproveitamos para usar. Estes son basicamente así os datos que temos. Nesto do canal, tamén, aparte deso, fixemos modelos que son curvas de aprendizaje, que non deixan de ser máis que modelos de regresión, onde basten dos tiempos, neste caso que che interesaba, saber como minimizar os tiempos de paso de cada barco en función do tipo de barco, será contenedor, será un barco de petróleo, un Neopanamás petroliero, ou tipo de barco. E, isto é unha das cousas que fixemos. Aquí vedes un pequeno diagrama de caixas, de contenedores, LNGs ou LPGs, dependendo de se son gas natural licuado, tal. Fixemos tamén ANOVAs, utilizamos, como digo, como é un exemplo, además neste caso si nos diron autorización para meter os datos que tiñamos reais, porque son datos que non son de barcos reais, sino que son dun barco que se usou e se sigue usando para darlles, de alguna forma, para entrenamiento dos controladores, dos pilotos. Como afectan estas variables? Xa logo máis metidos nos gráficos que de alguna forma xa vos expresei aí, e entonces vemos aquí unha sentencia clara, sencilla, de coller esos datos e sacar, neste caso, sacar o típico gráfico de control na primeira fase. Sabedes que os gráficos de control teñen unha primeira fase para estimar os límites de control e logo teñen unha segunda fase que se chama de monitorización para ver cando un valor sale fora, que é o que pasa. Isto é o que tamén se lles deu a xente do canal para hacer control de tiempos do canal e saber como vai o proceso. Utilizamos, aproveitando os datos, isto xa é a maiores porque realmente non o están usando, pero utilizamos outros gráficos que están implementados, como os gráficos ENMA, os gráficos QSUM. Poucas diferencias hai, porque neste caso, curiosamente, o típico gráfico de Shihar funciona moi ben para eso. Como os digo, outro dos cambios aquí tamén foi o tema de os índices de capacidade, implementar nun mismo paquete, no QCR, todos os índices que había de primeira, segunda, terceira e cuarta generación para ver cando o proceso era capaz ou non era capaz. Entonces, a maiores de implementar o gráfico de control tamén era bon, en función dos tempos que manexa, dos intervalos de tolerancia ou de especificación que ten o canal, ver hasta que punto o nivel, o proceso era capaz. Esta é a parte un pouco teórica que ven no libro, e aquí o que fixemos facer un índice de capacidade non paramétrico, que tamén publicamos, pero que o implementamos no tema do paquete, do QCR, tamén o poñemos de exemplo didáctico no libro, que nos permite graficar nos casos onde non se cumplan as hipótesis de normalidade e demais, e ver datos atípicos como ese punto roxo que aparece aí, que é un barco que por unha avería botou máis tempo do necesario, un barco que unha anomalía. Aquí vedes un detalle tamén do que sería un proceso multivariante, neste caso utilizamos a T2 de Hotelling e tamén utilizamos ese mismo
gráfico co paquete QCR para a fase 1 de calibrado, para a fase 2 de monitorizado, e tamén se recollen, e todas as partes no libro levan pois uns pequenos detalles de cal sería a sentencia, que solen ser scripts pequechiños, porque non é casi o que tenga o obxecto concreto, pois xa che xenera o gráfico, xa che crea os puntos que se salen de control. Aí claramente pois, se ve pois, un proceso que se sale de control na parte de monitorización, ¿no? Con datos reales, na parte esta que interesaba, en este caso un agua clara. Outro exemplo, xa casi, non sei como vou de tempo, pero xa estamos rematando, sería un pouco utilizar o que vos decía, gráficos con datos funcionais. Neste caso, bueno, se utilizou nunha tienda en Panamá, nun gran centro comercial. Panamá, aparte do canal, ten uns grandes centros aí. Son dos máis grandes de Latinoamérica, bueno, xeralmente de América, son uns centros enormes, a xente incluso vai en avión a Panamá a facer compras, en unha cousa inédita. Bueno, pois aí, aproveitando que tiñamos acceso aos datos da tienda por unha serie tamén de contactos cunha empresa que estaba facendo o tema de eficiencia enerxética, pois utilizamos os datos e utilizamos gráficos distintos, neste caso basado no concepto de profundidade de datos, concepto que coñecedes a maioría dos que estades aquí. Temos varios tipos de medidas desa profundidade. Isto está basado en ideas de Regina Liu, que é o que fixo os primeiros gráficos non paramétricos de profundidade, e nos implementámoslos aí no QCR e aplicámoslos neste caso para o control de eficiencia enerxética desta tienda neste caso é unha tienda de roupa de muller, e temos aí tamén a fase 1, a fase 2, vedes que salen unhos gráficos de tipo, xa ves aí que son funcións, e hai unhas funcións como que se escapan, non? Pois a idea era que estes gráficos o podéramos levar, además basamos o tema nun método do colega Manolo Febrero, que sempre nos dá moita información teórica para implementar. Bueno, pois somos capaces de montar estes gráficos, pero además dar unha salida que este máis relacionada cos gráficos clásicos SIGAR, que é o que habitualmente a xente suele utilizar. Pois unhas referencias destos traballos que comentaba, pouco máis, non hai nada máis pola miña parte. Espero non vos ter aburrido, polo menos. Gracias. Grazas, Salva. Non sei se alguén ten alguma pregunta, alguna cuestión que plantexarlle a Salva. Bueno, eu quería agradecer que se incorporen exemplos e cousas prácticas nos libros de texto, na materia, que suele ser, ten unha carga teórica importante que neste caso vai compensada, digamos, con esa práctica. E tamén quería saber si este material se vai usar no máster. Sí, por suposto. De feito, porque xusto esta semana, hoxe á tarde, que ainda lle decía a María que non me podo quedar porque teño as 4 clases, empezamos un máster de textil, de enseña textil, onde hai unha asignatura que é control estadístico da calidade, que parecida a que xa temos no máster de técnicas estadísticas, pero realmente o libro, de feito, os temas son xusto os temas que temos no programa da asignatura tal cual. Isto xa viñamos, os alumnos, moito deste material xa o tiñan, porque o colgábamos, pero agora lle dimos este formato que nos levou, porque non é tan fácil, ten que intentar non poñer exemplos que xa sean de outra persoa ou de outro libro, os gráficos deben de ser dun, todas estas cousas que conleva montar un texto. Pero sí, por suposto, isto xa como me toca empezarei o ano que ven, espero que xa este editado, porque isto en decembro vai estar. De momento, a editorial xa ten todo. De feito, o único que nos falta é decidir a foto de portada, que como digo, andábamos aí con unha cousa de meter algo, esos son os frutos que había fora, e fixemos aí unha foto rápida para traer aquí, pero algunha cousa idearemos aí, a ver se hai aquí algún que teña aí un mellor tema artístico que nós, seguro que é de agradecer que podemos poñer aí en agradecementos portada de empregar unha IA, que a mellor tamén axuda. Tamén algo xa tuvemos baraxando. Moi ben, pois moitas grazas, Salva. Grazas.
será esta. Sí, ¿no? Sí. Eso. Sí. Esto de control, quizás. Vale. Bueno, pues agora temos con nos a Adrián Casanova, que ven do campus de Lugo, non? Da Universidade de Santiago, e nos vai falar de gambas. Non. De non meter a gamba con gambas. Análisis de datos xenómicos con R. Cando queras. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, quería dar as grazas pola oportunidade de poder estar aquí, non tanto para falar, senón sobre todo para escoitar que estou aprendendo mogollón ao longo desta mañá. Este é un índice da presentación de hoxe, cunha introducción un pouco do contexto biolóxico, do porqué do análise, etc. Tamén vou facer algúns incisos biolóxicos, tanto na introducción como na metodoloxía, porque despois de min ven o meu compañeiro Fernando, que traballa cunha planta árnica montana, e traballamos con cousas que se solapan bastante, metodolóxicamente tal, entón para forrar un pouco de tempo. Na metodoloxía tocarei un pouco dúas cousas xerais, e logo xa me centrarei máis nos paquetes de R puros e duros, uns pequenos resultados, unhas primeiras conclusións, por un traballo que estamos desenvolvendo na actualidade. Primeiro, a gamba. Que como nome común realmente coñecese menos como gamba, máis como camarón soldado ou quisquilla, que pode acadar como uns 15 centímetros de longitude aproximadamente, habita nas profundidades entre 200 e 500 metros e pode ter migración, tanto podemos pensar horizontal, pero tamén vertical según estacións. É un importante recurso pesqueiro no Mediterráneo occidental, Mar de Alborán, por exemplo. As capturas no ano 2022 foron de 400 toneladas en peso vivo en lonxa, cun valor medio en lonxa de 17 euros kilogramo. E nas zonas onde se adoitan pescar, por lo menos no Mar de Alborán, son en secos. Os secos son, digamos, como extensas mesetas submarinas, que son hábitats de grande riqueza específica, hábitats de multitude de especies, de elevado valor ecolóxico, elevada riqueza específica, como dixen antes, e económico, son caladoiros de pesca. En flecha están os diferentes secos que aparecerán logo na metodoloxía onde se fixeron as mostras. E claro, tamén un pouco a hipótese que se nos plantexaba desta especie de que hai pouca información xenética, esa non digamos xenómica, é se, estando en diferentes secos, a ver tamén diferentes régimes hidrográficos, correntes testadas, se podría haber certa diferenciación xenética entre as diferentes localidades. A modo de inciso, para aforrarlle incisos a Fernando, bueno, estas gambas, esta quisquilla, como nós, son organismos eucariotas, é dicir, as súas células teñen núcleo, no núcleo se atopa o ADN nuclear, condensado en cromosomas, e o ADN está codificado en 4 letras, en 4 nucleótidos, adenina, citosina, timina e guanina, digamos o alfabeto da vida. Nós traballamos con SNPs, que son polimorfismos de nucleótido único. Podemos imaginarnos 4 quisquillas, son tamén diploides, como a nós, é dicir, cromosoma paterno, cromosoma materno, unha copia de cada, e podemos ter que no cromosoma 1, posición 1 millón, unha heterocigota, ten 2 alelos, timina, citosina para un SNP, outra é homocigota, citosina, outra quisquilla é homocigota, 2 alelos alternativos, timina, e esta outra quisquilla, o individuo 4, pois aí tamén heterocigota, vale? Pero nós non traballamos con só SNP, traballamos con miles, decenas de miles e ata millóns, depende do contexto de traballo. Isto é o que nos dá un enfoque xenómico, porque traballamos con SNPs distribuídos ao longo do xenoma, cosa que antes se traballaba con un enfoque xenético, pois ao mellor con 10 microsatélites, 10 en SNPs, vale, este é o salto que dimos en canto Big Data. E logo xa, para non aburrir demasiado con tema biolóxico, imaginadevos un individuo, nós non traballamos con todo o xenoma, é verdad que falamos a nivel xenómico, pero non traballamos con todo o xenoma, imaginadevos o xenoma humano, que son 3.000 millóns de nucleótidos, non traballamos con cada unha das posicións de cada un dos individuos. Facemos un conxunto de xenoma, traballamos con unha parte representativa do mesmo. E que nos fai, como temos esta parte? O ADN extraído de cada unha das mostras, das quisquillas, o diserimos con enzimas de restricción. Estas enzimas de restricción, esas tesoiras moleculares, en vermello, atopan sitios de recoñecemento e cortan en cada individuo e nos diferentes individuos. Entón traballamos con eses fragmentos, vale? Que serán compartidos na súa medida de parte entre todos os individuos. E aquí, por exemplo, teríamos un individuo que para esta rexión do xenoma, que son fixadevos 17 gigabases o que ten esta especie, o que estimamos nós, é dicir, 5 veces máis que o xenoma humano, pois este sería un individuo heterocigoto. Aquí o sitio de recoñecemento tería secuencias dun cromosoma, timina, e do outro cromosoma, citosina. Este sería intercigoto.
Agora vou entrar na metodoloxía, parte xeral da metodoloxía, temos 5 localidades de mostrarse, temos as Illas Canarias, temos en total 128 individuos, Illas Canarias, Atlántico, Huelva, na outra parte do Estreito de Gibraltar, Atlántico, e logo 3 localidades en azul, co mesmo color cos secos que mencionei anteriormente, no Mediterráneo, centrados no mar de Alborán. Pero antes de entrar xa de pleno en R, quería entrar un pouco como son os nosos datos. Os nosos datos, pois imaginademos, facemos unha mostrarse de quisquillas, extraemos o ADN, digerimos o ADN coa enzima de restricción, secuenciamos a parte extraída coa enzima de restricción, e temos tantos archivos FASTA-Q que, sen entrar en detalle, serán archivos de texto plano, tantos como individuos teñamos, se temos 200 individuos, temos 200 arquivos de FASTA-Q, que teñen millóns de secuencias, cada arquivo pode ser unha siga base, e a súa calidade. Avaliamos a calidade con software libre gratuito, con FastQC, MultiQC, e facemos unha serie de filtraxes por calidade, etc. Tendo un subset de datos de maior calidade, pero temos menos secuencias como se representan aquí. Cada secuencia de ADN sería como esta barra horizontal negra. Temos un senoma de referencia, bueno, pequeno non, é enorme realmente, e o aliñamos por similitude con software libre gratuito, como Bowtie, tendo xa non secuencias, sino sabemos de cada individuo de onde provén esa secuencia. Pues podemos imaginarnos, en caso humano, pues esta secuencia provén de cromosoma 1, cromosoma 2, posición tal, posición cual, e logo facemos, digamos, obtemos unha matriz de serotipado con software libre gratuito, Stacks. Esta matriz basicamente ten bastantes formatos en diferentes software xenómico, pero basicamente individuos en columnas ou en filas, e SNPs en columnas ou en filas, e os xenotipados, como vimos antes no exemplo de introducción, homocigoto de adenina, homocigoto de adenina ou do que sexa, heterocigotos e así sucesivamente. O panel bruto de SNPs que obtivemos con quisquilla ocupaba 4,76 GB en VCF e nun GIMPOP, que é outro formato, que ten algo menos de información, pero non ten información de calidade, 1,19 GB. É dicir, ainda despois de todo este procesamento, ainda seguimos ocupando bastante. Entón, aquí empeza a entrar RStudio para filtrar este panel bruto de SNPs e tamén os análisis propiamente de xenómica de poboacións. Hai un grande abano de opcións, etc. Aquí vou poñer un exemplo de GIMPOPedit, un paquete de R que ten moitísimas opcións, como se ve neste diagrama sacado de GitHub, pero podes filtrar SNPs, podes filtrar poboacións, podes filtrar tamén individuos que ao mellor teñan demasiado missing data por calidade, ordenar as poboacións, etc. Pero se poden facer análisis e tamén interconversión de formatos. Bueno, aquí teríamos un exemplo en que basicamente hai uns SNPs que teñen demasiado missing data baixo de determinado criterio, creo, a partir dun arquivo de texto plano, un vector, e fago subset GIMPOP con GIMPOPedit, tengo un GIMPOP bruto, e filtro o 80%, 90% dos SNPs que non cumplan o criterio. Neste caso, creo unha blacklist, entón digo, eliminar keep false, e teño un GIMPOP novo con SNPs dunha maior calidade. E logo, por suposto, co paquete ADNet, e aquí neste QR se pode ver tamén todos os paquetes software mencionados no abstract, pois indico, comprobo se realmente todo o GIMPOP saínte, o output, cando cumple as condicións, que eu me espero. Logo xa non entrando en calidade, senón unha vez que temos o panel final de SNPs, que pasaron todos os pasos de procesamento, temos diferentes paquetes de R. Por exemplo, temos un paquete de GIMPOP. GIMPOP é un programa anterior que xa existía no ano 2007, pero foi implementado en R no ano 2017. E permite un amplo abano de análisis, poniendo aquí varios exemplos, pois a obtención da FST global, que é o índice de diferenciación que vai de 0 a 1, por pares de localidades, testar Hardy Members, hai pan mix entre as diferentes localidades, en cada unha das localidades son tres diferentes, definindo unha serie diferentes de parámetros, estimar a diversidade xenética, que a materia un pouco prima da evolución. Aquí nestes comandos, que aparte son moi fáciles de compartir e traballar con eles, podemos indicar se os datos son diploides, como no noso caso, en humanos, como en quisquilla, haploides, como pode ser no caso de bacterias, definir metodoloxías de estimación do p-valor, etc. Tamén temos outro paquete, aquí neste exemplo, Stamp, permite traballar incluso con localidades e poboacións que teñan diferente ploidía,
Por exemplo, todos os humanos en condicións normais son, pues, bueno, estándar son diploides, pero no caso das plantas podes atopar especies que sean, poboacións que sean poliploides e diploides no teu mostroio. Pues permite calcular a FST, a diferenciación, nunha serie de funcións bastante limitadas, pero bastante interesantes en todos os contextos, tanto que todos sean do mesmo nivel de ploidía como que sean diferentes. Aquí, por exemplo, creo un obxecto genint, que logo convirto con outro paquete de R no input necesario para este tipo de análisis, e aquí calcula a FST a diferenciación por pares de localidades. Pois imaginadevos Canarias contra Huelva, Canarias contra unha de Alborán, así sucesivamente. Indicando o número de bootstraps, o intervalos de confianza 95%, número de clústeres, aquí xa o poño en negrita, este programa é paralizable, pois 20, 30 os que necesite, e logo podo ter unha serie de matrices e extraer a información e procesala con R, con LibreOffice, etc. Tanto das FST, dos p-valores, dos resultados de cada un dos bootstraps, etc. Wow, que calor! Me estoy asando. Aquí traigo outro exemplo dun paquete moi utilizado de Genet. Aquí marco en azul porque este, por exemplo, xa ten un índice, ten máis de 50 funcións. Vale, hai paquetes que son máis concretos e outros que ten un abano moi amplo. Deste e do seguinte que vou falar, vai falar en máis detalle Fernando con Árnica Montana. Neste caso, teríamos, por exemplo, find clusters, unha das funcións do paquete de R de Genet, que basicamente, claro, nós traballamos con 5 localidades, pero queremos saber, son 5 localidades, vale, pero son 5 poboacións diferentes, illadas, ou son toda a mesma poboación, entón di o número de clusters, clusters xenómicos, poboación máis probable, usando, bueno, o Bayesian Information Criterion. Bueno, aquí, o número de clusters a testar, cabe destacar que este é un parámetro bastante delicado, porque se na realidade hai 5, pero eu só probo de 1 a 2, nunca vai dicir 5. Teño que testar moi por arriba, incluso dos que eu creo que pode haber. Número de iteracións, etc. E logo esa estructura a podemos analizar con análisis de componentes, bueno, con análisis de componentes principais integrado con un análisis discriminante, primeiro vai a PCA e logo a DA, da que falará con máis detalle Fernando, e ploteala dun xeito bastante visual en calquer formato, pero eu adoito usar Scalable Vector Graphics. Vale. Tamén hai programas moi interesantes que non son de R, pero claro, por exemplo, aquí temos o programa Structure, creado no ano 2000, que foi implementando modelos ao longo dos anos, pero foi diseñado para aproximacións xenéticas. Pois hai 100 SNPs, temos 10 microsatélites, pero non foi pensado para traballar con 100.000 SNPs e 1.000 mostras. Entón, o que nos atopamos é que cando chegan datos xenómicos, este programa que só traballa con Core, pois podemos derretir o ordenador e tirarnos semanas esperando a ter resultados. Pero aí aparece R, novamente axudándonos, con Parallel Structure, creado no ano 2013, que permite paralelizarlo. Entón, aí, por exemplo, podemos usar un script en Bash para executarlo no sistema de colas do CESGA, e aquí podemos executar o executable de Structure, que sigue sendo necesario, pois usando 30 cores, 50 cores, 100 cores, os que precisemos. En canto brevemente a algúns resultados, a diversidade xenética, como dixo anteriormente, calculada con GIMPOP, que é a materia prima de evolución, foi bastante similar entre as diferentes localidades, bueno, estuvo en torno ao 0,17. Sen embargo, o índice de fixación FST vai de 0 a 1, vale? O que atopamos entre as localidades do Mar de Alborán é que a FST nin sequera era significativa. O que se está testando co p-valor aquí é que se FST é igual a 0. 0 é nada de diferenciación. Pois aquí se facemos a correlación de Monferroni, o p-valor obtido entre as FSTs das 3 localidades de Alborán, dos 3 secos, 0, prácticamente. Tamén observamos que, a pesar de dar significativamente diferente de 0, os valores, por exemplo, de Canarias e Huelva, os diferentes secos, é mínimo. A localidade de Canarias está a máis de 1000 km. Estamos falando de que FST vai de 0 a 1, estamos obtendo valores o máximo de 0,016. É verdad que é significativamente diferente de 0, pero a interpretación biolóxica de xestión é que a diferenciación é mínima, minimísima, habendo un FST global de 0,0062. Vale. Logo, a nivel de estructura, que saberedes con máis detalle con Fernando de Árnica Montana, aquí temos o resultado con Parallel Structure e con ADGenet. Aquí, cada barra vertical sería un individuo, as cas máis probables, aquí non a pusen, deunos como 1 e 2, usando diferentes estimadores, basicamente todo un pouco do mesmo.
O único un pouco a destacar é que Huelva parece como algo moi homoxéneo nas diferentes análisis que obtivemos. E aquí, no ADN, no gráfico de dispersión de APC, cada punto é un individuo e cada localidade é unha elipse de inercia. Entón, aquí o que temos é que todos os secos, ST, SO, SM, solapan o enriba do outro, representando outra vez do mesmo, que son parte do mesmo, e é capaz de diferenciar un pouco, cosa que tamén vimos, Canarias e Huelva, pero de unha maneira bastante mínima. Tamén, con este tipo de análisis, podemos ver que SNPs están participando neste plot, digamos, que SNPs están participando máis nesa diferenciación, que SNPs teñen máis peso en cada un dos DA eigenvalues. Por exemplo, aquí temos no eixe X as diferentes localidades e a frecuencia alélica, todos os SNPs son bialélicos ou teñen dos alelos, de 0 a 1. E vemos como vai variando para cada un dos SNPs ao longo das diferentes localidades. Estamos xerando máis resultados, estos ainda son provisionais, estamos traballando nelo, como dixo un político non foi tanto. E así, as primeiras conclusións, que as localidades de Quisquilla do Mar de Alborán podrían ser incluídas na mesma unidade de xestión, Management Unit, que a diferenciación xenética coas localidades do Atlántico foi moi baixa, incluso con as Illas Canarias, está máis de 1000 km, foi 0,01. E logo tamén algo máis interesante a nivel comercial é que nas diferentes características organolépticas que se poidan atopar entre as diferentes quisquillas, diferentes procedencias, parece que pode haber un maior peso de variables ambientais máis que xenómicas, que non parece que haxa unha diferenciación que poida acompañar a diferencias organolépticas. E con isto, moitísimas grazas. Alguna pregunta para Adrián? ¿Puedo coger agua? Sí, claro, sí. Por favor, está para eso, claro. Eu queria che preguntar os datos cos que traballas, como se obteñen ou de onde os obtedes, ou hai alguén que vos proporciona? As mostras ou os datos en que punto? As mostras. As mostras, en este caso, tomaron, bueno, aquí estamos nós e aquí están os membros da Universidade de Granada, as tomaron eles. Vale. As mostras, ou tamén falaron con... Bueno, aquí tamén un inciso é unha colaboración Universidade de Granada, Universidade de Santiago e a Asociación de Productores Pesqueros de Motril. Entón, as mostras viñeron un pouco máis dali, sí, ou boa parte das mostras. Vale, dentro da miña ignorancia, isto pode ter cabida en outra especie que tiñamos en Galicia, Agora Fernando vai falar de árnica. Sí, esta metodoloxía e outras similares teñen moita aplicación tanto a nivel conservación, isto está máis pensado quizáis un pouco máis comercial, pero logo tamén facemos traballo máis de conservación de especies e tal, efectivamente. Con calquera especie se podría implementar, adaptando a metodoloxía aos contextos biolóxicos que teña. Por exemplo, é máis fácil traballar con especies con xenoma pequeno que grande, un xenoma grande ten máis repeticións, rexións complicadas de saber de onde venen as secuencias, é máis fácil traballar con diploide que con plantas poliploides, hai plantas ou organismos que son contextos máis enxelos e outros que son máis, bueno, máis complicados, pero sí, se pode. Gracias, Adrián, pola túa presentación. Mira, independentemente que o que vos traballades, da tema da xenética, se neses datos houvese movimentos destes bichiños, o mellor poderías compartilos ou colaborar con nosa compañera María Alonso, e o mellor ela podría aplicar tamén esa metodoloxía e complementar a súa metodoloxía complementar ao que vos facedes, non sei. Abro aquí unha futura posible colaboración entre vos. Sí, podría, sí, perfectamente. Tema de escape ou de como se move no... Sí, aparte, de feito, antes me estivo comentando o tema dos modelos de esfera, de claro, aparte esta especie podría analizarse tanto, por exemplo, en caso de predación ou no caso das propias migracións, porque tanto ten movimentos verticais por estacións, de feito, entre machos e femias tamén ten diferentes movimentos, e logo tamén ten movimentos horizontais, bueno, digo horizontais, pero me refiro a todos en 3D, digamos, todas as posibilidades dos diferentes planos, sí, sería moi chulo. Hai que pedir dinheiro. Hai que dar. Pois moitas grazas, Adrián.
xa, señor. Moi ben, pois seguimos entón con Fernando Cabana, que tamén ven no campus de Lugo, non? Da Universidade de Santiago de Compostela, e nos vai falar de ADNet, Parallel Structure, análisis xenómicos de estructura poblacional en Árnica. Cando queiras. Vale. Boas, primeiro gracias a Melisa por organizar estas xornadas. Eu é a primeira vez que asisto, pero estiven asistindo no campus de Lugo ás xornadas de Open Software que organizaron este ano. En este caso vou falar do meu traballo de TFM, que foi en Árnica Montana, e foron análisis xenómicos, os primeiros análisis xenómicos nesta especie, continuando análisis xenéticos previos. Vale, un índice que é moi similar ao anterior, introducción, metodoloxía, os paquetes, resultados e conclusións. Vale, para empezar de todo, bueno, falando dunha especie, penso que o mellor de todo é visualizala. Aquí temos unha foto de Árnica Montana. E a Árnica Montana pois, é unha planta asterácea de reproducción tanto sexual como asexual, e o cal é relevante a hora de tomar mostras, xa que non queres tomar clones. Atópase distribuída ao longo de Europa, podemos atopar dende Noruega ata Montenegro e dende Ucraína ata aquí ata a Península Ibérica, ata Galicia e Portugal. E aínda que a IUCN, que é a Unión Internacional da Conservación da Natureza, a tenha clasificada como Least Concern, de preocupación menor, si a atopamos en listas vermellas de algúns países locais, por exemplo, en Alemanha, e hai países nos que as poboacións disminuíron ata chegar a desaparición, como sería o caso de Hungría. Isto débese á degradación dos seus hábitats. A Árnica Montana podemos atopar en pradeiras, en turbeiras e en uceiras, e a colleitas en control. Claro, pensaredes agora, por que a colleitas en control? Bueno, a Árnica Montana é unha planta que se coñece xa dende hai moitos anos. Se falades cos vosos pais e avós no rural, se eran terreos onde había Árnica Montana, o mellor vos falan de ter recollido esta planta polas súas propiedades antiinflamatorias. Estas propiedades veñen derivadas dunhos metabolitos secundarios que producen, en concreto, lactonas esquiterpénicas. E podémoslas dividir en dous grupos, as helenalinas e as dihidrohelenalinas. Segundo a preponderancia das primeiras ou das segundas, tamén atopamos dous quimiotipos distintos. Un que ten máis potencia antiinflamatoria, pero tamén ten máis potencial alerxénico, e un segundo que ten algo menos de potencia antiinflamatoria, pero é notablemente menos alerxénico. Este segundo quimiotipo, por agora, só se atopou na Península Ibérica e no sur de Francia, en concreto, sobre todo, en zonas máis costeiras e menos nas montañas, que é onde predominantemente se atopa a planta. Bueno, aquí, outra vez, volvemos cos SNPs. Neste caso, os análisis foron feitos en SNPs. Hai outros tipos de marcadores, como os microsatélites ou marcadores cloroplastídicos, que son dunhos orgánulos. Entón, sería como un xenoma moi pequeniño dentro das células, separado do xenoma principal. Entón, nestes marcadores fixéronse estudos previamente, estudos xenéticos, pero este é o primeiro que fai unha aproximación xenómica con as SNPs. Entón, a metodoloxía. Aquí repetimos porque obtivéronse da mesma forma, cos enzimas de restricción. Neste caso a metodoloxía chamase TubiRAT-seq, pero non é moi importante entrar niso agora, co programa STAX. E partimos de 120 individuos atopados en 12 localidades repartidas polo norte da Península Ibérica, principalmente en Galicia, pero bueno, podemos ver que tamén temos poboacións de Asturias, de Zamora, de Vizcaya e mesmo unha en Girona, en Cataluña. E destos 120 individuos, tras facer os procesos das enzimas de restricción, de secuenciación e de control de calidade, chegamos a 5.675 SNPs. Ademais, temos datos bioquímicos da composición en helenalinas e dihidrohelenalinas de 41 individuos de 6 localidades, que serían Ponte Pedrido, Ponte de Bous, Catro Carballos, Marco do Pozo, o Alto do Couto e o Pico Formigueiros, todos de Galicia. Bueno, non, Catro Carballos é de León, pero está case na fronteira. 41 individuos que, se contados o número de individuos, non son todos os que temos para esas localidades.
Entón, desos 5.675 SNPs que demos para todos, atopamos 3.730 SNPs que podemos ver diferenciación nesas localidades. Aquí unha representación visual das localidades, porque senón, só ca táboa é bastante difícil colocarse, e podemos ver que, ainda que temos moitas en Galicia, sí que hai unha distancia interesante entre, por exemplo, as de Outeiro de Rei e a de Ripoll en Cataluña. Entón, con estes datos fixemos unha batería de análisis, en concreto podemos agrupar en análisis de diversidade xenética, de estrutura poboacional, que vai ser no que vexamos o uso destes dous paquetes, e de marcadores de selección. Pero, bueno, vamos cos paquetes. En concreto, utilizamos 7 paquetes de R, outros tantos ou algún máis programa que non sería parte de R, por exemplo, NEstimator ou PGD Spider. Pero, bueno, esos 5 primeiros non vou entrar, só vou falar de dous en concreto, que son ADGNet e Parallel Structure. Parallel Structure, ademais, como é un paquete que non é algo que esteña totalmente implementado en R, senón que utiliza outro programa, como podría ser Structure, os resultados que obtemos para procesalos e poder ter unha representación visual, temos que utilizar outros programas, como podría ser Structure Selector ou Structure Harvester, neste caso foi o primeiro, e Clumpack, que nos permite obter representacións visuais. Vale, primeiro, ADGNet. ADGNet é un programa, é un paquete de R que se publicou no ano 2011 polo mesmo grupo que implementou os análisis discriminantes de componentes principais publicados nun paper o ano anterior, no 2010. É un paquete que nos permite inferir a estrutura xenómica en dúas etapas, empezando pola definición do número de unidades poboacionais máis probable, utilizando o criterio de información bayesiana, como vimos anteriormente, e despois facendo os análisis de TAPC, que estes análisis permítenos mostrar as diferencias entre os grupos, minimizando a variación dentro dos grupos, que non nos interesa neste caso para diferenciar entre poboacións e entre grupos. E consta dunhos análisis de componentes principais, dos PCA, primeiro, e despois dunhos análisis discriminantes, os de A. Vale, aquí temos ADGNet no repositorio de CRAN, e podemos ver, pois, por exemplo, un pequeno exemplo, cargaríamos a librería, vemos na información da sesión que se carga ADGNet, ADE, que é outro paquete que lle fai falta, lemos o GIMPOP, neste caso estamos utilizando os arquivos GIMPOP, que xa vimos que eran algo máis lixeiros, aínda que siguen sendo pesados que os VCF, que son bastante estándar, e utilizamos a función de find clusters para atopar eses distintos grupos e ver cal é o número máis apropiado según o BIC. Como vedes, facemos un número bastante elevado de iteracións, pero é bastante rápido. E aquí podemos mirar tanto podemos facer tanto cousas con o agrupamento a priori que lle damos, co GIMPOP. No GIMPOP temos o agrupamento, neste caso polas 12 localidades, como co que atopamos segundo find clusters. Neste caso de Árnica atopábamos 7 clusters utilizando a ADGNet. Vale, despois viría a selección de componentes principais. Aquí hai distintos criterios que se poden seguir. Un que adaptamos de TIA, dun artículo de TIA de 2022, é a partir dos K inferidos ca función find clusters, que tiñamos 7, pois restamos de 1, 6 neste caso, e utilizaríamos iso. Podemos ver que hai un A e un B, dependendo de se utilizamos agrupamento a priori que tiñamos das localidades ou que atopamos deses 7 clusters. Xa vos digo, neste caso utilizamos o primeiro deles, foi o que mellor resultado nos deu, pero, bueno, que sepades que hai distintos criterios. Outro sería o criterio de varianza proporcional, que podería ser, pois, cantos componentes principais necesitamos para capturar un 50% da varianza, ou para capturar un 90% ou un 95%. Por exemplo, neste caso, con 2 componentes principais xa capturábamos máis do 50%. Capturábamos unha cantidade bastante elevada, máis do 50%. E outro sería de validación cruzada, que teñen unha función propia que é crossval da PC no paquete para poder utilizalo. É un procedimento que serve para intentar atopar o Goldilocks point, que lle chaman, ese punto ricitos de oro,
que sería o punto perfecto para non reter demasiados componentes principais, pero tampouco ter demasiados poucos. E o último deles sería o alpha score, que é algo máis complexo de explicar, pero, bueno, neste caso utilizamos o de TIA, foi o que mellor nos deu. Con todos eses, se lanzamos a instrucción, vamos a ter R vai nos imprimir este estilo de datos, que aquí podemos ver onde se van guardando os números de PCA, cantas funcións discriminantes guardamos, e diferentes datos. Con eses DAs, cos eigenvalues de cada DA, podemos ver o porcentaxe de cada un, que nos explica cada un, para ver cantos vamos a analizar. Vamos a intentar coller aqueles que máis nos interesan. Neste caso, limitámonos a aqueles por encima do 0,05. E podemos ver estes casos, pois, serían os distintos SNPs. Aquí podemos ver que neste caso, ao contrario que no anterior, as poboacións de árnica están moi diferenciadas entre as distintas localizacións. Os análises de FST aquí non nos metín porque son de outro programa, pero a FST global é prácticamente de 0,6, que é altísima, xa a partir de 0,3 xa é alta, 0,6 é moi notable, e podemos ver como os SNPs están claramente, podemos ver unha diferenciación moi clara. Por exemplo, no de abaixo podemos ver un SNP que sería un alelo privado que solamente está en esa poboación de Ripoll. E aquí podemos ver pois o gráfico, o scatter plot que nos daría un DAPC, un en concreto, que xa os veremos máis adiante os que fomos obtendo, pero este vese moi ben. A diferenciación, aquí un clúster destas tres localidades que serían o tridente galego que lle chamamos porque sempre se atopaban moi diferenciadas, outras que estarían máis pola cornisa e outras máis nas zonas máis elevadas da montaña. Por outro lado, temos o programa Structure, que neste caso utilizamos con Parallel Structure. É un programa de análise bayesiana que agrupa as poboacións en clústeres e representa cada individuo como unha barra vertical e podemos ver os distintos cores. Eses cores son os distintos clústeres e podemos ver que nas barras atopamos algunhas con varias cores. Eso é porque asigna a cada a parte do xenoma de cada individuo que máis se acerca a un deses clústeres. E este, ao contrario que a DTNet, que é un programa moito máis xeral, fai varias asociacións de xenética de poboacións. Por exemplo, o equilibrio de Hardy-Weinberg, que, bueno, estando aquí na Facultade de Matemáticas, é interesante decir que Weinberg era un médico, Hardy era un matemático, ambos chegaron ao teorema independentemente a principios do século XX, e, bueno, coñecémoslo agora como equilibrio de Hardy-Weinberg. Aquí temos o de Structure. Claro, Structure é un programa do ano 2000, como xa vimos antes, no que non tiñamos esta cantidade de datos. Entón, claro, ten limitacións que intenta solucionar o paquete de R Parallel Structure. Aí teríamos o bash para lanzar o sistema de colas do CESGA, que é totalmente necesario nestes casos. Abaixo, pois, a instrucción de R. En concreto, podemos ver que, por exemplo, no WADMIX e FrexCore foron dous parámetros que fomos variando para os distintos análisis. Quero dicir que para os 5.675 SNPs que tiñamos, fixemos análisis para un número de clusters de 1 ata 13, o número de localidades máis 1, para de 1 ata 12, porque o 13 fixémolo noutra sesión, tiñamos 50 cores e levoulle 30 horas. Así que imaginade como sería se quixésemos facer eso nun ordenador sen Parallel Structure solo cun core. Entón, os resultados. Bueno, deses 5.675 SNPs fomos determinando outliers, SNPs que nos poderían proporcionar información interesante para determinar ou adaptacións locais ou adaptacións bioquímicas que teñan que ver cos quimiotipos e tamén os neutrais. Entón, tanto dos 5.675 como dos distintos paneles que fomos atopando, fixemos os análisis tanto de ADGenet como de Parallel Structure.
Aquí podemos ver o structure para 5.675 SNPs con varios Ks distintos, isto é porque os distintos estimadores de K que utilizamos, que son tanto de Pritchard como de Evano como o de Puig-Smiley, nos dan Ks distintos, o cal non está mal porque podemos ver unha xerarquía de grupos. Podemos ver que hai unha diferenciación entre dous, pero eses dous vemos como se van diferenciando ao aumentar as Ks, o cal non quere dicir que só teñamos dous grupos ou que só teñamos 4 grupos, senón que pode ser interesante. Aquí podemos ver ata 5 grupos que poden ser interesantes a nivel de conservación. En os de APCs podemos ver resultados similares. Aquí equivoquei, puxen 2 veces o 1 contra o 3, pero bueno, interesante sería ter o 1 contra o 2 e o 1 contra o 3, pero podemos ver as diferencias entre os distintos clústeres. Structure para os diverxentes, vemos unhas diferencias moi claras. Aquí, por exemplo, vemos que Ripoll sí que aparece claramente, pero entre os outros dous vemos que hai os dous clústeres principais e nada máis. E vese perfectamente tamén no gráfico scatterplot de Adellenet. Para 412, que serían bioquímicos, pois tamén podemos ver diferencias. Aquí, neste tridente galego, vemos como tamén se diferencia. Que tamén o vemos perfectamente nos scatterplots. Este sería un de 41 e 20 porque fixemos un só co porcentil 90 e o porcentil 95 de SNPs, xa que había diferencia. Nos 412 había uns FSTs moi variables, entón quedamos só cos principais. E, bueno, como conclusións, pois a través das análisis de estrutura poblacional podemos definir ata 5 posibles unidades de xestión, as Management Units, para Árnica Montana, no norte peninsular, e atopamos outliers candidatos a estar baixo selección que poden estar implicados en adaptacións locais e tamén outliers potencialmente implicados na diferenciación de quimiotipos, que sería interesante para a industria farmacéutica. E os resultados obtidos son consistentes cos estudios previos feitos a nivel xenético na especie. Gracias especialmente ao CESGA, porque sería imposible facer os análisis sen o seu clúster, e a Diputación de Lugo, que é a que financia os estudos nesta especie. Moitas gracias. Grazas, Fernando. Non sei se alguén ten algunha pregunta. Alguna cuestión para Fernando, sí. Ora, que tal? Norabó, primeiro, por a presentación, que foi moi instructiva e levamos tempos da miña tesis, que tamén eu fixen en poboación humana, pero, bueno, que ao final monta tanto. Bueno, eu quería che preguntar por canto de escalable hai nestos métodos. Entendo que o Parallel Extractor non é moi escalable. Por exemplo, para traballar cun panel de 600.000 SNPs, eso é imposible, non? Home, a Adellenet, a verdade, é que escala moi ben, vai moi rápido. Parallel Structure, claro, canto máis SNPs lle vas poñendo, pero a Adellenet, entón, podería con eso, non? Sí, con Adellenet sí que poderías intentalo, porque eu penso que non debería ter problema. Parallel Structure, se tes moito tempo, e tes recursos computacionais, sí, pero senón, claro. Por eso é interesante probar outros métodos alternativos, como sería este. Que nese sentido fíxome moita gracia o meme ese do Señor dos Anillos, porque eu cando empecé en poboación humana falaban de utilizar o Structure e eu dixen, eu por aquí non podo pasar, tiven que buscar outras alternativas que, bueno, afortunadamente as atopei. Entón, ainda que a Elisa, o ideal que o executable se reoptimizara para aproveitar mellor, sí. Está un pouco limitado polo propio executable. Con 600.000 SNPs podería, pero habría que pedir ao mellor 100 cores. Eu te digo que 100 cores no CES, de tal, 100 cores no mellor 10 días, ou análise... Vale. Moi ben, moitas gracias. Ti. Grazas. Gustoume moito tamén a presentación. Bueno, xa fixen como 7 preguntas hoxe ou por aí. Desculpade, teño moitas dúbidas.
esta cuestión é máis un pouco da metodoloxía como biólogo e demais. Non sei se ti és biólogo estatístico. Si, eu, fixen o grado de xenética na Universidade Autónoma de Barcelona, entón, si, principalmente formación como biólogo. Perfecto, entón, seguramente me pode responder a pregunta que é como fixéstedes ou como evitástedes que existan estes clones, non? Porque comentabas que tiña unha reproducción asexual árnica, eu entendo que, por distancia, podedelo de alguma maneira como intentar controlar, pero existe a posibilidade de que haya clones e que parte de esa mostra sexan clones. Entón, como solventastedes isto? Sí, ainda que a toma de mostras estaba antes do meu traballo, pero sigo uns procedementos de distancias para tomar as flores, tomar só unha flor uns cantos metros de distancia para tomar outras, para reducir a posibilidade de tomar clones, e despois, cos análisis de calidade que se fan previamente, poderíamos ir descartando algún que se puidese colar nese caso. Hai diferentes programas, por exemplo, Genolife, ou paquetes de R, o Genolife non só é que esa parte a física vou repartindo as tarefas. Genolife é un programa de Mac, non é de R, pero logo hai paquetes de R que se digamos tes dos individuos que teñen un xenotipado moi parecido, digamos, demasiado parecido, dá unha probabilidade que poden ser clones. Non idéntico, porque dos individuos que sean clones non pode dar idéntico, porque con que un teña a misindata e outro non, ou algún error de, pois ao mellor un é heterocigoto, pero realmente é homocigoto, algún error de miles de SNPs é probable que pase, non? Pero se tens unha similitude, non sei, imagínate, 99, pues, ou que sexa, di, estes dous ou estes tres poden ser sospeitosos, entón, en caso de dúbida, os filtraríamos. Esa. Vale. Antes de seguir, vou facer unha pequena pausa para decir que lle estamos entregando un agasallo a cada un dos relatores que é unha mostra de doces da terra de Melide, que son uns melindres, uns ricos e uns amendoados. E non sei como é o teu nome, que fixo tantas preguntas, como te chamas? Perdón? Samuel, vouche dar tamén unha bolsa a ti. Eu creo que ben a mereces. Ben, entón seguimos con xenómica. Neste caso temos a Isabel Fuentes, que nos vai falar da xenómica a estudo global nos océanos, que ven do Instituto de Investigacións Marinas. Isabel, que non queres. Gracias. Hola, bos días a todos, casi boas tardes. En primeiro lugar, quero agradecer a organización, en particular a María, que me invitara a contarvos a miña experiencia, máis que a miña experiencia con R, é a miña experiencia en un ambiente, un ecosistema distinto ao noso. Eu son estadística, pero traballo no Instituto de Investigacións Mariñas, e o que os vou a contar un pouco para que se utiliza R dentro do meu centro. Entón, simplemente o índice da miña charla, introducir o centro, ver o software estadístico que se utiliza no centro, algunhas aplicacións que se fan de R, que máis poderíamos aportar tanto con R como con estadística e unhas conclusións. Como vos dicía, o traballo no Instituto de Investigacións Mariñas está no barrio de Bouzas, en Vigo. É un dos principais institutos de investigación mariña da Península Ibérica. É un centro multidisciplinar que ten como reto tratar de avanzar no coñecemento global dos océanos, abarcando dende a caracterización das propiedades físicas, físico-químicas da auga, ata chegando ata os alimentos que tomamos do mar, pasando por tratar de entender todos os procesos que comunican os sistemas oceánicos.
E o centro colabora tanto coas administracións públicas, co sector productivo, en particular pesca e acuicultura, e coa sociedade, e como non podía ser de outra maneira, estamos alineados coas misións da Axenda 2030, en particular no que se refire a cuidado da vida submarina, tratar de loitar contra a pobreza, en este caso, o que sería con provisión de alimentos mariños, e tamén loite e adaptación ao cambio climático. O centro está organizado en 4 departamentos: biotecnoloxía, que é o que leva máis carga de análise xenómico, ecoloxía e recursos mariños, oceanografía e tecnoloxía de alimentos. Eu agora mesmo estou traballando dentro do departamento de oceanografía. Estiven dende que cheguei ao centro en 2010 traballando en acuicultura, en particular na acuicultura do mexillón. Cando cheguei ali, o que sabía dos mexillóns é que están moi ricos. Agora entendo bastante todo o sistema de bateas, como funcionan, cando desoban. Pouco a pouco vaise aprendendo. Ben, como centro multidisciplinar traballamos con gran diversidade de datos procedentes de distintas formas, e necesitamos, ademais de distintos métodos e ferramentas para conseguir os datos, tamén necesitamos distintos métodos e ferramentas para tratar e analizar eses datos. E aquí é onde entra R. Entón, para ver cal é o papel que ten R no Instituto de Investigacións Mariñas, o que fixen foi facer unha revisión bibliográfica dos traballos que se publicaron nos últimos 4 anos, ver o software estadístico que se utilizaba, en particular que paquetes de R se utilizaban, para que se utilizaban, e se se utilizaban paquetes de R específicos dependendo do departamento ou da área de investigación na que estivéramos. Entón, como podedes ver aquí, utilízase R só ou acompañado de outro software estadístico en máis do 50% dos traballos. Hai diferencias claras entre departamentos, en concreto no departamento de alimentos é no que menos se utiliza R, pero tamén é un departamento no que os traballos teñen moi pouca carga estatística. Na maioría dos casos hai análise descriptivo, media máis menos desviación típica e algunha nova. E no caso do departamento de biotecnoloxía, que é onde se traballa con xenómica e proteómica, soles utilizar R en combinación con software xenómico. Os paquetes de R máis usados no centro, independentemente do departamento do que sea ou da área de investigación da que sea o traballo, serían ferramentas de visualización, son todos moi fans do ggplot2. No caso de modelos e inferencia, os modelos GAM teñen moi boa acollida tamén na investigación marina, entón o paquete MGCV utilízase tamén prácticamente en todos os departamentos, e despois xa máis relacionado co ámbito de investigación mariña, paquetes que nos permiten acceder a fontes e bases de datos, ou, como vos dicía, paquetes que nos permiten comunicar a R con ferramentas bioinformáticas. Outro software estadístico que tamén se utiliza, como podedes ver, absolutamente todo. Cada investigador utiliza a ferramenta que coñece. Na maioría dos casos utilízanse para estadística clásica, descriptiva, ANOVAs, regresión lineal simple ou múltiple. No departamento de oceanografía utilízase moito MATLAB, tanto para regresión non lineal como sobre todo para filtrar series de tempo aplicando modelos armónicos, e en algún traballo tamén vin que se facía análisis de datos composicionais, en ese caso utilizaron StatGraphics. Vendo un pouquiño máis en detalle o que se fai en cada unha das áreas, empezando polo Departamento de Biotecnoloxía, como vos dicía, habitualmente fan traballos relacionados con xenómica, microbioma, protómica, entonces utilizan software bioinformática e utilizan R tanto para comunicar, para descargar os outputs dese software bioinformático e aplicar datos, aplicar análisis sobre todo relacionados con controles de falsos positivos, componentes principais, análisis de diversidade. Aquí temos un exemplo dun traballo do Departamento de Biotecnoloxía onde se utiliza R. O que intentan é caracterizar o microbioma da glándula reproductiva de femias de calamares sepia en distintas zonas, entón utilizan unha plataforma bioinformática. Unha vez que teñen os datos da plataforma, utilizan R para facer distintos análisis de biodiversidade e tamén para facer as representacións gráficas.
Seguimos ao Departamento de Oceanografía. No Departamento de Oceanografía, onde tamén se utiliza R, como podedes ver, en máis do 50% dos traballos, utilízanse paquetes específicos para acceder a fontes de datos, paquetes que calculan características dos océanos, como pode ser aos parámetros do sistema de carbono, que está relacionado coa acidificación oceánica, que sabedes que no contexto de cambio climático no que nos atopamos é unha das variables que máis nos preocupan, ou tamén para calcular, para definir, detectar e analizar ondas de calor, e tamén paquetes para analizar datos de ADCPs e CTDs, que son ferramentas que se utilizan para medir propiedades dos océanos. Un exemplo da utilización de R en este departamento é un traballo que se fixo no que se pretendía tratar de estimar o risco de mareas vermellas. Volvendo ao mundo do mexillón, as mareas vermellas prodúcense por proliferación de algas tóxicas, as 5 especies que aparecen nos 5 mapas que tedes aí, e son as que causan que se pechen, cando hai unha proliferación, péchanse os polígonos de cultivo, porque este fitoplancton non é perigoso para os mexillóns, pero sí é perigoso para nós. Entonces, o Intecmar realiza mostraxes semanais ou quincenais de recontos destas células tóxicas, e a idea é, un dos obxectivos que se levan perseguindo durante moitos anos, e que aínda non se conseguiu, tenemos que seguir traballando nel, é tratar de facer un sistema de alerta temprana de mareas vermellas. O que se fixo en este traballo foi utilizar modelos GAM para tratar de estimar a cantidade de células tóxicas en función de variables como poden ser a temperatura da auga, o aporte dos ríos, e tamén a latitude, simplemente por ver se hai máis risco en unhas rías que en outras, e utilizando tamén o MES como variable explicativa, que aquí poderíamos falar con María de ver se incluir isto como unha variable circular. En Ecoloxía e Recursos Mariños, como vedes, é o departamento onde máis se utiliza R. Se dividimos o departamento, digamos, en dúas vertentes, no caso de pesquerías hai paquetes que nos permiten acceder a analizar datos de VMS. VMS é o Vessel Monitoring System, que sería o equivalente ao GPS dos coches, e tamén un paquete de acceso a avaliación de stocks pesqueiros. En Ecoloxía hai bastantes paquetes para analizar datos ecolóxicos, calcular o hábitat dunha determinada especie, índices de biodiversidade e tamén acceso a bases de datos. Un exemplo de aplicación en Ecoloxía, neste caso no que se traballa con telemetría acústica, por dous motivos. Porque se está utilizando bastante durante os últimos anos a telemetría acústica para seguir o comportamento de especies mariñas, e outro, pola palabra que aparece en vermello, dirección. Entón, en este caso, o que se fai é tratar de seguir o comportamento da raia, que é unha especie protexida, dentro da contorna das Illas Cíes, no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Pretendes analizar o movimento das raias dentro desta zona e a dirección de entrada e saída da zona. Por que esta palabra dirección en vermello? Porque analizar a dirección de entrada e saída era un dos obxectivos do traballo, pero en realidad despois lemos o traballo e vemos que non se analiza a dirección. O que se fai é ver, estimar, utilizando un paquete de R, cal é, digamos, o radio de acción de cada unha das raias, e utilizando modelos GAM mixtos, estimar a probabilidade de presenza da raia dentro da área de estudio e tamén a zona de actividade da raia. Como vimos na charla de María, non estamos con chavadas, que conste, como vimos que hai ferramentas para tratar datos circulares, seguramente o paquete NPCIR, que as ferramentas que les están desenvolvendo poderían axudar a mellorar os resultados deste traballo e de outros traballos nos que se utiliza a telemetría acústica. Dentro do Departamento de Ecoloxía e Recursos Mariños tamén se utilizan modelos bayesianos, utilízase o paquete INLA, e tamén análisis de supervivencia, porque outra vez en outro exemplo de telemetría acústica se delimita esa zona
na que están determinados animales, en este caso fíxose que con atúns, pódese che dar o caso de que haxa animais que se che van da zona antes de que remate o período de estudio, e podes ter censura nos datos. Ben, entón, ata agora vimos que se leva feito, que máis poderíamos facer tanto dende o punto de vista de xente que se dedica a desenvolver paquetes de R como dende o punto de vista da estadística. En oceanografía trabállase con vento, corrente e oleaxe. As tres variables son variables direccionais, pero ata o momento non se están tratando como variables direccionais. Como moito utilízase unha rosa de ventos para representar os datos, pero despois ou se utiliza unha variable numérica, no caso do vento, o índice de afloramento, que me caracteriza o comportamento do vento, ou senón trátanse as direccións como vectores. Entón, a miña proposta en este caso sería, pois eso, volver outra vez ao paquete NP-Circ ou a outros paquetes de tratamento de datos circulares, empezar a tratar estas variables como variables circulares e ver como eso pode contribuir a avanzar na investigación destas características. E, por outra parte, agora cada vez máis temos acceso a datos de satélite. Entón, este traballo en concreto que se pretendía ver era a evolución da temperatura da auga nos últimos anos na costa galega. Recolléronse, hai datos de satélite con unha resolución de 500 metros, recollidos dende o 82 ata 2020, e por outra parte hai estacións de medida puntuais as que se medía a temperatura. O que se fixo para tratar de ver evolución foi, por unha parte, en primeiro lugar, facer rectas de calibración, regresión lineal, para asegurarnos de que os datos de satélite tiñan a calidade suficiente para poderlos utilizar, e despois, utilizando modelos armónicos de serie de tempo, tratar de ver, comparando os parámetros deses modelos armónicos, tanto se houve unha evolución ao largo do tempo, como se hai diferencias entre distintas zonas. Unha das cousas que se sacou deste traballo é que, precisamente polas particularidades que ten a costa galega, as particularidades da ría, en concreto polo efecto do índice de afloramento, que é o vento que ven dende o mar, aparte de meter nutrientes nas rías e darnos marisco de boa calidade, tamén consigue regular a temperatura da auga. Entón, o quecemento que se está vendo nos océanos é moitísimo máis lento dentro das rías. Volvendo ao que nos ocupa, a que podemos aportar con R ou con ferramentas estadísticas, temos datos espaciais, en particular temos datos espaciotemporais. Entón, o que poderíamos intentar facer é, para sacarlle máis proveito a toda esta información, a toda a información que están recibindo de satélites, non só este caso en concreto, é utilizar técnicas de análisis de datos espaciais, espaciotemporais, e tamén traballar con, por exemplo, ciclos de temperatura anuais e combinar a parte espaciotemporal con análisis de datos funcionais. Para rematar este paseo polo que facemos no Instituto de Investigacións Mariñas, simplemente comentarvos que, como vedes, temos gran diversidade de datos. R utilízase habitualmente e utilízase combinado con outras ferramentas, pero creo que a limitación que hai aínda é que a maioría dos investigadores do meu centro e de outros centros de investigación mariña non teñen acceso aos avances en técnicas de tratamento de datos, en técnicas estatísticas. Según si teñen acceso a avances en tecnoloxía para recoller datos, para secuenciar con maior calidade, a parte estadística como que está un pouquiño máis afastada deles. Entón, o uso habitual que teñen de R ou de calquer outro software estadístico é para aplicar técnicas clásicas ou para representación gráficas. Moitas veces dincho de yo utilizo estadística porque me lo piden en los papers. E tamén hai outro problema que detecto dende o meu punto de vista como estadística, é que intentan sempre transformar os datos ata que se adapten á ferramenta que eles teñen, en lugar de tratar de buscar ou preguntar por ferramentas que se adapten aos seus datos. Entón, entre tanto, os estadísticos seguimos desenvolvendo ferramentas novas para adaptarse a cada vez maior diversidade de datos, e creo que a tarefa que temos pendente por ambos lados é fortalecer a comunicación, que eles deixen de ter medo a darnos os seus datos, para que nos podamos
tratar de enriquecer a información que sacan deles. Isto é todo, moitas gracias. Grazas. Alguna pregunta para Isabel? Bueno, eu como informático que son, vin nas dúas en relatorios anteriores que falaban moito de supercomputación, entón non sei se no vosso caso tamén necesitades dos servizos dun supercomputador. A xente que traballa no Departamento de Biotecnoloxía, a xente que traballa con xenómica, tiran sempre do supercomputador do CESGA, polo que decían os compañeros anteriores do coste computacional e do tempo que tarda. Claro, porque o traballo implica grandes volumes de datos. En realidad implica a veces grandes volumes de datos e outras veces pequenas cantidades de datos. Que eu creo que o que vexo cando dende que estou traballando aí, claro, é o coste que teñen os datos. A veces venche con datos e dixen, non poderías traerme máis réplicas deste? Sabes o que costa conseguir cada dato? Entón, unha das cousas que vexo é que estamos como moi enfocados ao Big Data e igual deberíamos mirar tamén un pouquiño o Small Data e ver como facer inferencia cando temos conxuntos de datos pequenos. Moi ben. Gracias, Isa, por todo o percorrido de todo o que facedes no Instituto de Investigacións Mariñas. Dices que hai como que falta un pouco de educación entre a parte de estatística e a parte de eles. Ti como ves, o sea, porque eu vexo aí un montón de posibilidades de colaboración en diferentes ramas da estatística, como ves a posibilidade de que poidamos colaborar con vosco, de alguna maneira? Pois eu levo tempo intentando. O sea, de feito, eso vou eu propoñendo pouco a pouco. Sí que me interesaría unha, porque así podo aplicar máis do coñecemento que temos nos de estadística ali, e outra polo que vos dicía, xa non é só porque nos den os datos e teñamos con que xogar, senón polo feito de que conseguir datos a veces é moi caro, as campañas oceanográficas son carísimas, e despois, como non teñen as ferramentas, e acaban facendo medias de un montón de datos e non aproveitando todo ese esforzo. Entón, a ver se pouco a pouco, cando me vayan propoñendo problemas, vou vindo hacia aquí e intentamos establecer esa rede de colaboración. Moi ben, moitas gracias, Isabel. Debería ser esta, sí. Pantalla completa. Control L. Control L. Moi ben, pois deixamos a xenómica de lado, incluso o mar, e imos ao monte. Imos a escoitar a presentación de Manuel Novo, que nos vai falar de cálculo de rutas de escape nun incendio forestal. Cando quero, non? Muchas gracias. Bueno, primero, hola a todos. En esta charla voy a hablar de un algoritmo en el que estamos trabajando Marta, María José y yo, que, como indica el título, pues va precisamente del cálculo de rutas de escape dentro de un incendio forestal. Bueno, ¿cómo organizamos la charla? Primero vamos a hacer una pequeña introducción al problema, vamos a hablar de los datos de entrada y salida del algoritmo, la metodología que seguimos, y luego hablaremos de la implementación que hicimos, que ya os puedo adelantar, está completamente hecho con R. Vale, un poquito de contexto primero. Nosotros trabajamos con la empresa Avincis en el proyecto Civil Apps Initiative de la Xunta de Galicia. En este proyecto lo que hacemos es desarrollar algoritmos que dan apoyo a las tareas de extinción, como tanto, por ejemplo, este algoritmo como el que presentará luego Marta. Vale. Este algoritmo concreto trabaja sobre las brigadas de extinción, que son las que se encargan de controlar el incendio desde tierra. Y en concreto trata sobre uno de los problemas a los que se enfrentan, que es que pueden verse cercadas por el incendio según este va evolucionando. Por esto, las brigadas lo que tienen que hacer es establecer y mantener rutas de escape por las que huir en caso de ser necesario.
que además estas rutas deben reevaluarse de forma periódica, ya que se ven afectadas por la propia evolución del incendio. Estimar estas rutas es justamente el objetivo del algoritmo, que va a intentar calcular las rutas de escape, en este caso siempre a pie, teniendo en cuenta las distintas condiciones del terreno. Vale, ¿qué datos de entrada va a utilizar el algoritmo? Pues en este caso va a utilizar, estos son digamos un poco los datos de entrada obligatorios del algoritmo, que son, pues va a usar la geometría del incendio, la dirección de avance del incendio, el modelo digital del terreno, que no es más que el mapa de elevaciones de la zona, va a usar la posición de partida de la brigada, por supuesto, los posibles puntos de llegada segura, el tipo de vegetación, o sea, los modelos de combustible, que aquí distinguimos entre pasto, matorrales y bosques, y también va a utilizar la geometría de redes viarias y masas de agua. El algoritmo además también tiene en cuenta otros parámetros opcionales que se pueden definir para configurar un poquito la ejecución, como puede ser establecer una distancia de seguridad respecto al incendio. Se permite también que el usuario pueda definir de forma, digamos, manual obstáculos a partir de su geometría. También se puede establecer una cota superior para la pendiente que consideramos que las brigadas pueden transitar. Y después tenemos algunos otros parámetros ya más de corte computacional que nos permiten pues, determinar la extensión de la zona de trabajo. Y el dato de salida pues, es un poco el obvio, que es las distintas rutas de escape, indicando el tiempo estimado de la ruta. Vale, el primer paso de la metodología pues, es bastante natural, bastante obvio, que es la carga de los datos. Lo primero que hace es cargar los datos que están disponibles en el equipo local, que se introducen mediante un archivo JSON. En caso de no tenerlos en el local, el algoritmo también permite obtener el MDT, las vías de transporte y las masas de agua, a partir de los servicios de la infraestructura de datos espaciales de España, o la IDE, que veremos ahora. Vale, este es un ejemplo que vamos a seguir a lo largo de la presentación. Este es un ejemplo de datos de entrada, es uno de estos JSONs de entrada, que básicamente pues, indica el directorio en el que están los scripts, el directorio de salida, cuál es el perímetro del incendio, los combustibles que va a utilizar, si queremos los datos del IDE, la posición de inicio de la ruta, la posición de destino, la dirección de avance del incendio, que en este caso hay que tener en cuenta que 0 es que avanza hacia el norte, 90 es que avanza hacia el este, por lo tanto en este caso avance hacia el noreste. Y después pues aquí también definimos un par de parámetros digamos opcionales, que es precisamente definimos una distancia de seguridad respecto al incendio de unos 100 metros y un límite a la pendiente que decimos que no pueden transitar por pendientes por encima del 90%. Antes hablé de datos del IDE, en concreto de los servicios del IDE, y realmente obtener estos datos pues, en R pues, es muy sencillo. Ni siquiera son unos servicios que necesiten pues, tener una cuenta de usuario, una contraseña, ni nada refinado, sino que simplemente llamar a una URL. Aquí tenemos un par de ejemplos. El primero es un ejemplo de llamada al MDT, que lo único que hay que hacer es llamar a esa URL, que la verdad tiene una pinta bastante fea, pero en realidad es bastante sencilla. Pues lo único que hacemos es pedir el producto que queremos, el formato que queremos, en este caso es un raster, un TIFF, y la región que queremos. Y después para llamarlo con R pues se puede hacer simplemente con la librería Terra y la función rast de la misma, llamándola a esa URL. En el caso de las carreteras pues es similar, de hecho incluso más sencillo, porque el servicio es más sencillo, y simplemente llamamos también al objeto que queremos, en este caso roadlink, y la zona que queremos. Para llamarlo con R, en este caso, como no es un raster, sino más bien es un objeto de tipo vectorial, lo podemos llamar, por ejemplo, con la librería SF, que en concreto con la función strread, llamando a la misma URL. Vale, ahora ya tenemos todos los datos cargados. Ahora el algoritmo lo que va a hacer va a ser procesarlos y hacerle las transformaciones que necesita. En concreto, ¿qué hace? Bueno, primero calcula la pendiente a partir del modelo digital del terreno. Después rasteriza todos los objetos de tipo vectorial. Ahí nombro en concreto pues, las vías de transporte y las masas
las masas de agua. También modifica los datos del combustible, porque la precisión, digamos, que no es muy buena y entonces le viene bien indicarle que en las carreteras no hay combustible. Y después pues, se filtran los datos dentro de lo que sería la zona opuesta al avance del incendio, que esto más bien es un recurso computacional, y aunque también permite que la ruta no haga recorridos extraños como ponerse a dar vueltas por alrededor del incendio. Una vez tenemos todos estos rasters, lo que se hacen es se remuestrean, se ponen todos en la misma resolución y se combinan en un único raster multibanda. Aquí tenemos un ejemplo de estos datos aplicado con los datos de entrada que mostrábamos antes. Aquí, ¿qué tenemos? Bueno, primero tenemos el perímetro del incendio en morado. Por debajo, en tonos de rojo, tenemos el mapa de pendientes de la zona. En azul tenemos los ríos. En negro tenemos las carreteras. Y esa zona verde que tenemos ahí es esa zona que decíamos que es la zona opuesta al avance del incendio, que es donde se va a restringir todas las operaciones. En este caso, como decíamos que el incendio avanza en sentido noreste, la zona opuesta está en sentido suroeste. Ahora ya pasamos al último paso del algoritmo. Cogemos, digamos, el algoritmo va a coger este raster multibanda que generó antes y va a generar un grafo dirigido que relaciona cada píxel del raster con los píxeles adyacentes a cada raster. Cada una de las aristas de este grafo va a representar uno de los caminos que puede tomar una brigada desde cada píxel. Naturalmente, no todas estas aristas pasan por zonas por las que puedan transitar, por lo que lo primero que hay que hacer aquí es eliminar las que pasan por lugares intransitables, como son, por ejemplo, obstáculos o masas de agua. Tras esto, pues a cada arista se le da un peso en función del tiempo que estimamos que las brigadas tardan en recorrerlo. Este tiempo depende fundamentalmente de la pendiente y del combustible. En nuestro caso, estos datos, digamos, por ejemplo, tenemos unos datos de velocidad de tránsito y los tenemos tabulados, obtenidos a partir de pruebas de campo que hacen los brigadistas. Ya una vez tenemos todo el raster montado, pues solo queda calcular la ruta más rápida, que en este caso utilizamos un algoritmo conocido como es el algoritmo de Dijkstra. Aquí tenemos el ejemplo de antes, ya con la ruta calculada. Aquí además mostramos también pues, la zona de seguridad que delimitábamos antes del incendio, que está pintada ahí en amarilla, esos 100 metros de distancia respecto al incendio. Y en naranja pues tenemos la ruta de escape estimada, que arranca desde ese rombo azul que vemos cerca del perímetro hasta el rombo amarillo que tenemos en el otro extremo de la ruta. Vale, comenté antes que la implementación la hacemos toda con R, así que me gustaría comentar un poquito qué librerías utilizamos. En concreto utilizamos las librerías Terra y TidyTerra para manejar todas estas imágenes raster. Utilizamos la librería SF, sobre todo para manejar datos de tipo vectorial. Utilizamos iGraph para generar este grafo dirigido y resolverlo con el algoritmo de Dijkstra. Y después pues, también utilizamos la librería dplyr para manejar todos estos datos, especialmente las aristas, que son muchas. Y utilizamos también la librería JSONLite, que permite utilizar con facilidad los datos, aquel archivo JSON con los datos de entrada. También utilizamos, para el despliegue del algoritmo, utilizamos Docker. Vale, ¿qué es Docker? Supongo que muchos se preguntarán eso. Docker es una plataforma, una herramienta que permite generar contenedores aislados que incluyen todo lo que necesita un software para funcionar. En nuestro caso, el algoritmo. Esto lo que permite es evitar problemas de compatibilidad entre distintas máquinas que pueden darse, por ejemplo, por tener distintas versiones de las librerías. Estos contenedores no hace falta crearlos desde cero, sino que hay muchas imágenes de contenedores, muchas configuraciones de contenedores que crearon otros usuarios y que están disponibles para utilizar de base para nuestro propio contenedor. Por ejemplo, tenemos esa de Rocker Geospatial, que está disponible además en Docker Hub, que no es más que una imagen
una imagen que sería, digamos, un contenedor que tiene R con una serie de paquetes geoespaciales ya instalados en él. Bueno, para finalizar, vamos a hacer un poco recopilatorio de esto, pues tenemos un algoritmo que en principio cumple con el objetivo que teníamos, que es calcular esta ruta de escape teniendo en cuenta diversas características del terreno. Aparte, el algoritmo funciona de forma relativamente rápida. Todo el ejemplo que fuimos viendo a lo largo de la presentación, pues lo calculó en más o menos minuto y medio, lo que además permite pues, actualizar la ruta de escape según sea necesario. Y además esta implementación en Docker nos permite que sea más fácil para el usuario utilizar este algoritmo, ya que se ahorra, digamos, estos posibles problemas de incompatibilidad con su máquina. Bueno, con esto termina la presentación. Muchas gracias por vuestra atención. Grazas, Manuel. Hai unha pregunta por aquí. Hola, boas. Encantoume a presentación. Teño moitas preguntas, pero só vou facerte un par delas. Eu traballei fai anos de peón forestal nas brigadas, e aparte de esbozar e vixiar, digamos, os lumes. Esta aplicación sería para que usara a xente forestal tendo a posición de todas as brigadas ou, por exemplo, a xefa de brigada de ter algún no móvil? Funcionaría no móvil e ir monitorizando, aparte do coñecemento do terreo e cuestións que de por sí que se coñezan no sitio do lume, como sería un pouco? Vale, sen saber o detalle, digamos, de como queren implementalo despois os de Avincis, digamos, un pouco a idea sí que sería, de feito, comentábamos con eles, ao mellor de facer algunhas probas precisamente con unha aplicación no móvil, a idea que utilice, por exemplo, un xefe de brigada. A idea, sobre todo o algoritmo, tal e como está pensado ahora mismo, está pensado para estas rutas que se planifican previamente, digamos. O sea, estas rutas que están preparadas de antemano, non tanto para executar xusto no momento de quero ir, digamos, pero sí, a idea sería algo dese estilo. Estaría pensado para planificar esa ruta de brigada. Vale, eso un pequeno inciso, un pouco broma. O do 90% para camiñar, a mí me parece moi heavy, porque aparte de baixada, a veces temos baixado enganchados ás mangueiras e tal, pero subir 90% incluso enganchados. Eu non dou. Bueno, en xeral, o sea, isto é un límite para prohibirlles directamente pasar, porque ademais hai que ter en conta que estableces unha penalización de velocidade que é bastante potente neste caso. Isto é para evitar que tomen ataxos moi pronunciados. Sí que é verdad que isto precisamente o temos como dato de entrada para poder mirar a ver que pendente lle establecemos. O sea, se queren establecer un 70, por exemplo, ou algunha similar. Sobre todo é para evitar que fagan rutas moi raras, porque incluso que as penalizacións poden chegar incluso a pasar por pendientes ao mellor incluso do 100%, que xa sería, digamos, inviable. Unha última. Cando se fai a ruta de fuxida, por exemplo, se o lume avanza cara ao norte e buscase fuxir para o sur, por exemplo que poñías, bonifícase que a zona estea queimada previamente, por exemplo? Non temos en conta que a zona está queimada, sobre todo pola falta de disponibilidade destos datos en tempo real. Non contamos con eles, senón é verdad que se poderían facer, por exemplo, correccións ao combustible, porque o combustible, por exemplo, tamén consideramos, pois, neste caso non lo proporciona a Vinci, unha estimación que teñen eles de combustible, e en principio teñen eles fixo durante o ano, pero sí, é pola falta de datos en tempo real. Está genial. Creo que sí. ¿Dónde está? Puedo pechar porque hay un montón de las abiertas, así ya pechas todas. Ahí. Pois seguimos con incendios forestais, non? Sí. Neste caso con Marta Rodríguez, que vende o Citmaga, e tamén nos vai falar de calculando a severidade dun incendio forestal con R. Cando quedas. Vale.
Bueno, antes de nada, quero agradecer a Melisa a organización destas xornadas, porque eu creo que son moi interesantes, ano tras ano vimos aquí, eu aprendo moito, e ademais danos a oportunidade de, a min polo menos, volver a falar en casa, porque ainda que fai moitos anos que marchei, a Facultade de Matemáticas sempre será casa, ainda que agora estou facendo a tesis na Universidade da Coruña e traballando na CISMAGA, pero bueno, aquí estudiamos. Entonces, bueno, hoxe vou falar, veño do CISMAGA, traballo con Manuel, o sea que me vou saltar a parte de presentar o proxecto. Veño a falarvos dun algoritmo diferente no marco do mismo proxecto que vos explicou Manuel, que intentamos calcular a severidade dun incendio forestal e o facemos con R, non íntegramente como veredes, pero sí con R na súa maior parte. Entón, bueno, aquí vedes o índice da miña presentación, vou facer unha breve introdución para dar un pouco de contexto, despois explicarei un pouco en que consiste calcular a severidade dun incendio forestal, veremos o algoritmo desenvolto e se me dá tempo mosarei vos algúns resultados. Intentarei non alargarme moito porque sei que todos estades pensando en que é hora de comer, é un mal momento para a presentación, pero intentarei que vos quede un pouco claro, polo menos unhas pinceladas, non, de que consiste este traballo que estamos a desenvolver agora mesmo. Entonces, bueno, por dar un pouco de contexto, cando pensamos en incendios forestais, sobre todo, se sodes asiduos desta xornada, seguro que nos vistes a min ou algún dos meus compañeiros falar outras veces dos nosos algoritmos relacionados con incendios forestales, porque levamos bastante tempo traballando en isto e casi sempre nos centramos na parte de extinción. Cando pensamos na extinción do incendio forestal, seguro que estades, bueno, que todas coñecedes as brigadas terrestres, os helicópteros de extinción, non? Que son bastante comuns aquí en Galicia, e tamén temos as aeronaves, os avións. Pero eu hoxe veño a falar que cando falamos da loita, non, contra os incendios forestais, non só temos a fase de extinción, que é durante o incendio. Temos diferentes fases. Temos a previa, non, antes do incendio, que serían as labores de prevención. Temos as tarefas de extinción, que son durante o incendio. E temos tamén unha parte moi importante e o mellor un pouco menos conocida, que é o que pasa despois do incendio, o sea, unha vez que o incendio se extingue. Entón, bueno, antes do incendio, unha das labores de prevención máis coñecidas son a xestión do combustible. Non sei se algún de vos vive no rural ou ten algunha finca no rural, pero nestes últimos anos, sobre todo constame que a Xunta estuvo levando a cabo unha serie de labores de desbroce de fincas, porque, bueno, un dos grandes problemas que temos en Galicia cos incendios forestais é o abandono do rural, non, que leva a abandono da gandería, leva a moito combustible no monte, entón, cando hai un incendio, hai máis combustible e o incendio é máis grande. Entón, bueno, é unha parte moi importante na prevención dos incendios forestais, a xestión do combustible. Despois temos toda a parte de ataque ao incendio, da que non me vou estender porque da que estamos falando casi sempre, e hoxe veño a presentarvos o despois do incendio. Unha vez que o incendio se extingue, e queda a zona queimada, que pasa con ese territorio, non? O ideal sería volver a conseguir que o entorno fose o mismo que antes de que se producise ese incendio. O sea, sería conseguir unha regeneración da vegetación que había nesa zona. Non sempre é posible, spoiler. Bueno, en que consiste un pouco o noso obxectivo aquí, non? Bueno, como digo, temos un incendio forestal que xa está extinto, e nós o que queremos é avaliar a severidade do incendio. Isto que nos vai a decir, según a severidade do incendio, podemos saber se é probable, que só podemos falar en termos de probabilidade, non sabemos nada seguro, non? Pero se é probable que haxa unha regeneración natural nese territorio, é dicir, non faga falta a intervención humana para conseguir recuperar todo o ecosistema, ou se hai unha necesidade de intervención realmente, se hai que tomar algunhas medidas activas. E isto no que nos permite crear un mapa de actuacións, elaborar un mapa de actuacións para intentar regenerar esa zona. Entón, bueno, o que nós estamos facendo é un algoritmo cuxo obxectivo é obter un mapa que representa a severidade dun incendio, o que nos vai a permitir identificar as zonas de necesidade de intervención dunha forma rápida e sinxela. Isto que vos ensino aquí, é un exemplo dun mapa. A liña de puntos negra, non sei se o vedes ben, marcaría o perímetro do incendio, e o que temos é un mapa de severidade do incendio. Témolo en categorías, a vermella é a alta severidade, é dicir, a categoría máis alta, máis peligrosa. Como vedes, este é un exemplo dun incendio que tuvo unha severidade moi alta. E entonces, nós o que pretendemos é sinalar neses incendios que tuveron alta severidade, pero non
aquí hai biólogos na sala, entón desto poderían falarvos mellor que a min, pero solo con isto non podemos saber onde vai haber que levar a cabo actuacións para a regeneración ou non. É imprescindible unha labor de campo, isto quero deixalo moi claro, o sea, hai cousas que hai que medir non solo, hai que medir o pH, bueno, estos biólogos poderían explicarlo seguramente moito mellor que a min, eu solo son matemática, pero bueno, quero deixar claro que os recursos son limitados, entonces, aínda que o ideal sería que un equipo poidese ir despois de cada incendio a estudiar as condicións do solo e como está ese terreno, non se pode facer, os recursos son limitados, entonces nós o que pretendemos é dar unha ferramenta para axudar a decidir en que zonas é prioritaria esta intervención. Entonces, para isto intentamos calcular esta severidade do incendio. Entonces, para explicar como calculamos a severidade do incendio, necesito falar de índices espectrais. E eu non sei se todos conocedes o que é un índice espectral, pero simplificando bastante, é unha operación matemática que aplicamos ás bandas espectrais dunha imaxe píxel por píxel. Hai moitas fórmulas que se poden aplicar e, polo tanto, hai moitos índices espectrais. E para seguir falando de índices espectrais, necesito falar das imaxes. Entón, necesito falar das imaxes de satélite. Nos en concreto utilizamos o Sentinel-2, non sei se o conocedes, o Sentinel-2 son 2 satélites que están orbitando no globo terráqueo a 180 grados, é dicir, nos lados opostos do globo, polo tanto, obteñen zonas, imaxes dun mismo punto cada 5 días. Hai moitos outros satélites dos que se poden obter imaxes, como o Landsat 8, que tamén é bastante conocido, pero nos utilizamos o Sentinel-2 porque nos permite obter imaxes dun mismo punto, o sea, imaxes dun mismo punto cada 5 días, é unha resolución bastante boa. Hai que decir que podamos obter imaxes cada 5 días non quere decir que sexan imaxes válidas, porque ás veces pasa o satélite durante o incendio e que a cantidad de fume que hai non vemos nada, ou pasa o satélite e hai unha nube, e o que vemos é unha nube, pero bueno, temos imaxes cada 5 días, o que nos dá algo de marxen para poder facer cousas. Entonces, as imaxes do Sentinel-2 están formadas por 13 bandas. Van desde a banda 1, que é o visible, hasta a banda 11-12, que son o infravermello de onda corta. Se vísemos unha imaxe do Sentinel-2, na banda 1 veríamos unha foto, simplemente como ver unha foto do territorio, e nas bandas 11-12 xa veríamos cousas de infravermello, xa máis difícil. Se algún de vos ten interese por coller imaxes do Sentinel-2 para ver a súa casa desde un satélite, pode facelo nese enlace que vedes aí, son totalmente abertas e son fáciles de coller. Nos facémolo desde R, bueno, en realidad facémolo desde Python, despois contaremos como, pero podese facer tamén desde R. Ahora que xa tedes idea de que unha imaxe de satélite, que é todas as bandas, aquí poño algúns exemplos de índices espectrais. Temos, por exemplo, o NDVI, que se calcula restando a banda 8 menos a 4 entre a banda 8 menos a 4 do Sentinel-2. Todo isto que poño aquí son fórmulas relativas ao Sentinel-2. Claro, as capas, as bandas das imaxes son diferentes nos diferentes satélites, entón estas fórmulas poden cambiar. Estas son relativas ao Sentinel-2, que é o que nos utilizamos. Temos tamén o NBR, que se calcula entre as bandas 8 e as 12, o NDVI, que nos permite identificar masas de auga. Bueno, para que vexades que non todos se calculan da mesma forma, bueno, puxen o MIRVI e o EVI. Bueno, para que vos sonen un pouco. Por non enrollarme máis, paso ao que nos utilizamos, que é o NBR. O NBR é un índice que se diseñou para resaltar as zonas queimadas despois dun incendio e calcúlase a partir da reflectancia das bandas de infravermellos. Vedes aquí nesta imaxe, esta sería a zona da vegetación sana e esta sería a da vegetación que non está sana, aquí vedes a área queimada e vedes que hai unha diferencia na onda, non? Entonces, a partir desto, somos capaces de calcular o índice. E despois temos o DNVR. O DNVR non é máis que a diferencia entre o NBR antes do incendio e o NBR despois do incendio. Entonces, os restalos podemos ver se hai unha diferencia significativa, unha diferencia alta na vegetación, ou cual quere decir que esa vegetación estuvo moi afectada polo incendio. Valores altos do DNVR nos indican unha maior severidade. E, ademais de todo isto, temos esta clasificación que nos facilita o Servizo Xeolóxico dos Estados Unidos, e que nos dice, según os valores do DNVR que vemos aquí, o sea, os valores do DNVR que obteñamos, a severidade do incendio. Polo tanto, o único que temos que facer é calcular o DNVR do incendio e ver nesta clasificación a severidade do mismo. Bueno, ahora que temos un pouco de contexto, o esquema do algoritmo é basicamente o que vos acabo de contar. Nos temos un incendio forestal que xa está extinto, e deixamos pasar un período de tempo, pois polo menos 15 días, para saber que vamos a poder contar con imaxes de satélite que podamos utilizar, e o que vamos facer é calcular o NBR antes e despois do incendio. Para isto necesitamos obter as imaxes satelitales, despois ímolas restar, calculando o DNVR, vamos a clasificalo según a táboa que acabamos de ver, e vamos a crear un mapa.
parece fácil. Partimos dun incendio que o temos guardado nunha base de datos, entón temos un identificador. Imos a esa base de datos e aí podemos obter as datas de inicio e fin do incendio e ademais as coordenadas do seu centroide. O que imos a facer é crear un buffer, que nos permita obter todo o incendio e un pouco máis. Para isto usamos aquí as funcións que vedes aí da librería SF, que son STPoint, que a utilizamos para crear un obxecto espacial a partir do centroide, STFC, que nos permite darlle o sistema de referencia de coordenadas, e STDistance, que nos vai permitir calcular a distancias entre o centroide e os extremos dos incendios. Unha vez que temos todo isto, o que vamos facer é chamar un script de Python para obter as imaxes do Sentinel-2 e calcular o DNVR. Non sei se sabedes como se fai isto, pero é a función shell, que é do paquete base de R, simplemente paríamos shell comando, en este caso comando sería isto que vedes aquí, que agora vos explicarei que significa. Aquí quero facer unha pausa, e é para xustificar de alguna forma o por que chamamos un script de Python. A obtención das imaxes de satélite nos facémolo a través de Google Earth Engine, non sei se o conocedes, é unha plataforma que está na nube e permite obter datos de diferentes satélites e analizarlos mediante a infraestructura de Google. Nun inicio só se proporcionaba soporte para Python e JavaScript. Agora mesmo existe unha librería en R, que a poño aquí, que é a non sei como lelo, RG ou RGE, como que irades, e permite conectar directamente R con Google Earth Engine. Nos non utilizamos porque cando empezamos a facer isto xa tiñamos un script previo de Python, en realidad, para obter as imaxes de satélite, polo tanto, era nos máis fácil chamar desde R a Python, porque a verdade que se conectan dunha forma moi fácil. E ademais, porque en realidad, se estudiades un pouco esta librería, veredes que se están instalando cousas de Python e como se de alguna forma detrás de R, de feita a forma de escribir nesta librería, a pesar de ser de R, é moi parecido ao código de Python. Entonces, decidimos deixarlo así, pero se algún ten interese, pode buscar aí está toda a información. No noso caso, o script de Python, que sería o que poderíamos facer tamén a través da librería de R, o que fai é obter imaxes satelitales da zona nun período de tempo previo incendio. Este período de tempo é o que indicamos por predías, días pre e días post. Simplemente lle estamos dicindo cuántos días antes queremos imaxes desde a fecha de inicio do incendio e cuántos días despois desde a fecha fin. Tamén collemos as imaxes que teñen pouco ruido, puxen aquí, en realidad normalmente son imaxes que teñan poucas nubes, porque claro, necesitamos imaxes que nos permitan ver a zona. Aquí temos un parámetro que é PDFET, que lle decimos unha porcentaxe, é un ratio entre 0 e 1 de píxeles defectuosos que admitimos. E despois calculamos o seu NVR. Como nos descargamos varias imaxes, o que facemos é coller a imaxe mediana de todas as imaxes e repetimos o proceso para o post-incendio. Desta forma vamos ter o NVR de antes do incendio, o de despois, ímolo restar e imos ter o DNVR. E isto que vedes aquí é o DNVR dun incendio. Non sei se o vedes ben porque está en blanco e negro, pero basicamente vedes por aquí o que se distingue perfectamente o que é o perímetro a área do incendio. Unha vez que temos todo isto, que a función RAS da librería Terra convertemos a imaxe do DNVR que calculamos en Python nun raster, o reclasificamos segundo os valores da tábua que vimos antes do sistema geológico dos Estados Unidos, e utilizamos a función mutate da librería Terra para facer esta clasificación, este código que puxen aquí que vedes. Ademais, aquí explico, esta librería engade métodos do paquete tidyverse para obxectos SPAT-raster e SPAT-vectors do paquete Terra. E por último, creamos un obxecto TIFF con mapa reclasificado, que sería algo como que vedes aquí. Entonces poderíamos ver as zonas nas que, repito, habería que ir a facer un estudio de solo para ver se fai falta algún tipo de axuda na rexeneración do territorio. Isto que facemos co DNVR, e a modo de curiosidade, tamén se pode facer un estudio da evolución do saneamento da vegetación. En vez de coller o DNVR, collemos o NDVI, que nos proporciona información sobre a recuperación da vegetación. Aquí vedes, na liña de puntos, é o perímetro dun incendio. Vedes como sería o NDVI, antes do incendio, e imos vendo como varía en tempo despois do incendio. Entón, podemos ir vendo como desana esta zona, que de alguna forma nos dice como se vai recuperando o territorio. E nada máis, se tedes algunha pregunta, moitas gracias. Alguna pregunta para Marta?
Nada, estamos pensando na comida, A creo. comer. Moitas grazas, Marta. Si queredes deixar algo, vamos pechar a aula magna. Se queredes deixar alguna cousa para volver pola tarde.
Hola, hola. Gracias por avisar. Hasta luego. Chao, chao, chao. Vale, a min chegan os vídeos de ti. Se queres coller de un momento micro de mar, podes hablar de comprobamos. Podes hablar de Sí, Anxo, ¿qué tal estás? Hola, ¿qué tal? Hola, Anxo. ¿Me escuchas a mí? Sí, te escucho. Anxo, ¿me escuchas? Vale. Sí. Aquí a este micro hay que bajarle. Hola, sí. Vale, a este micro en sala hay que bajarle, yo creo. Vale.
Buenos días. Nosotros
Ahora non me apoyas. No, eu non sei eso. Eu non teño que facer nada, non? Falo tú todo, yo. Presentar o vídeo. Bueno. Estamos, entonces? Bueno, pois boas tardes, vamos a empezar logo ca sesión de tarde. Agora, pois, temos un bloque onde temos varios ponentes internacionais, vale? Entonces, pois, para evitarnos problemas de conexión, etcétera, pois o que temos é uns vídeos que eles nos mandaron previamente, entonces poñemos o vídeo e despois conectaremos con eles en remoto para o turno de preguntas. Entón, a primeira ponencia é o análise por componentes en las ciencias sociales, que é impartido por Jorge Alejandro Obando, da Universidade Cooperativa de Colombia. Jorge Obando tamén xa participou en outras sesións anteriores da nosa xornada de R. Entonces, poñedes o vídeo e... Buenos días. Nosotros, Jorge Obando, Aura Rincón y Laura Bando, todos investigadores y docentes de la Universidad Cooperativa de Colombia, nos hacemos presentes en la 11ª jornada de usuarios de R en Galicia con la temática El análisis por componente en las ciencias sociales. Muchas gracias por la invitación ante todo. El análisis por componentes desarrollado en R y aplicado a las ciencias sociales nos ha permitido estudiar variables de cohesión social derivadas del impacto del conflicto armado y que impactaron de forma negativa el tejido social. A partir de los resultados, en una encuesta aplicada a 405 personas, el análisis por componentes identificó cómo los talleres, los eventos, la promoción de actividades de cohesión social están íntimamente relacionadas y son esenciales para la reconstrucción social de este tejido humano. Las variables como la participación y la reconciliación social también están fuertemente correlacionadas, indicando que son actividades fundamentales tanto para el ejercicio de cohesión social, concluyendo que el análisis por componentes es crucial para visualizar esa resiliencia y esa transformación social a partir de la unión de la comunidad en eventos que propician fortalecer y rescatar el tejido humano golpeado por el conflicto armado. Algunos elementos teóricos que son importantes para comprender el contexto en el cual se está desarrollando la aplicación. El concepto de tejido social, por ejemplo, en posconflicto se refiere a la reconstrucción de relaciones y estructuras comunitarias fragmentadas por la violencia, fortalecidas por redes de apoyo y mutuo y cohesión social. Ese es un aspecto de los autores que los vamos a referenciar más abajo en los referentes bibliográficos. Las prácticas pedagógicas en zonas de conflicto armado fomentan resiliencia y capacidad para enfrentar las adversidades. Entonces, una de las actividades propuestas para identificar de qué manera la unión fortalece el tejido humano o ha permitido rescatar o ha permitido ir reconstruyendo el tejido social, pues son estas prácticas pedagógicas. Los foros de escucha y otros acercamientos buscan incorporar voces de los afectados para construir una agenda pública de seguridad y paz. Las iniciativas comunitarias como brigadas sociales contribuyen a la cohesión social. En esta gráfica, lo que queremos representar es cómo el conflicto armado golpeó de frente y de manera directa a las estructuras familiares, transformándolas, destruyéndolas, separándolas, disociándolas por el conflicto, por la dureza, por los combates, por todo lo derivado en esta guerra. Las familias se disolvieron y tomaron roles y tomaron diferentes acciones, pero fue una familia que no pudo sostenerse y se desbarató. Siendo la familia el núcleo de la sociedad, pues impacta en todo el tejido humano y de esta manera, pues ese tejido en forma general se ha transformado.
el PCA como una herramienta estadística clave en las ciencias sociales encuentra ejemplos aplicados a estas ciencias, como por ejemplo Argentina, Chile, Uruguay, donde se analiza el consumo de medios y la participación política a través de ese tipo de componentes. Pues ahí en esos estudios se usaron correlaciones policóricas para mayor precisión en las variables ordinales que estaban trabajando. Además, se ha señalado que el dominio de métodos cuantitativos avanzados, como el análisis por componentes, ha sido esencial para los estudiantes de posgrado en ciencias sociales, ya que proporciona claves y proporciona verdaderas luces para determinar la importancia de cómo algunas variables afectan los contextos sociales. Entonces vemos pues que el análisis por componentes se ha hecho presente en diferentes eventos de tipo social, en diferentes estudios, en donde los contextos sociales se hacen importantes, y como el R también es una herramienta muy utilizada por los investigadores para analizar ese tipo de resultados. De una manera general, algunas medidas que tenemos que tener en cuenta para mirar qué tan efectivo va a ser el método es el MCA. Es una medida pues, de la masa general que aporta a toda la población, a toda la muestra. En forma general, el MCA es del 84%, es un valor bastante cercano a 1. Eso quiere decir pues, que es un método adecuado, que es un método que se puede llevar, que se puede realizar, y tengo 405 encuestas. Es un número adecuado para poder sacar algunas conclusiones de algunas de las variables que se aplicaron en el instrumento. De esta manera, pues variables como las actividades que desarrollan para tener unida en la comunidad aporta al una variable, esa variable sola aporta el 86%, pues lo que quiere decir que es una variable muy importante dentro del estudio. Otras variables como los eventos, los talleres, la reconciliación, la promoción, las iniciativas, la construcción, la participación, la motivación, el interés, la contribución y la transformación y la identificación han sido variables muy aportantes, aunque la identificación y los recorridos pues han sido un poco menos aportantes, pero pues al 76 y el 73% son variables que de pronto pues las podemos tener aún en cuenta y puede estar de alguna manera pues encontrando relaciones en otras variables. Entonces se las tiene en cuenta, no se las descarta. Desde estos primeros resultados encontrados en R, estamos viendo cómo estas variables representadas en actividades reales pues son bastante significativas y pueden ser tenidas en cuenta para todos los eventos que se están haciendo en el momento en la comunidad para reconstruir ese tejido social en tiempos de posconflicto. Acá pues vemos cuántas dimensiones tengo que estudiar, sobre cuántas dimensiones se hace importante esa varianza aportada por todas las variables. Entonces vemos que hay 3 dimensiones bastante importantes que le aportan bastante, las otras dimensiones pues le aportan poco. Dado que en estos resultados, en esta corta presentación, pues lo que haré es mostrar resultados en 2 dimensiones, pues solamente voy a utilizar 2 dimensiones que ocupan casi el 57% del aporte de varianza. No es un aporte tan significativo, tan importante, pero es un aporte también para tener en cuenta y por lo tanto haré ese análisis en 2 dimensiones para poder determinar cómo se comportan esas variables en 2 dimensiones. Vemos ahí entonces el análisis por componentes en esas 2 dimensiones, la gráfica de bplot del análisis por componentes realizada en R totalmente, pues es un gráfico claro, importante, en donde primero pues empieza dando cuál es el aporte en cada dimensión, una del 35, la primera dimensión, y la otra del 21,6%, para un total del 56% prácticamente que se ha utilizado en el aporte de esta varianza y que vuelve importante los resultados en estas 2 dimensiones. Ahí vemos las variables que aportan muchísimo: la reconciliación, la promoción, los eventos y los talleres, y todas juntas, encontrando relación, encontrando determinaciones como que si estas actividades se realizan juntas, son muy impactantes, llegan mucho a la comunidad y aportan mucho para que la comunidad pues actúe en esa cohesión social
y pueda reconstruirse ese tejido humano. Pues estamos hablando en términos de estas variables que están aportando, ¿no? Un poquito menos y no menos importante, pues está la variables como el interés, la transformación, la identificación, la participación, la motivación. Y vemos aquí también como variables como los recorridos y la comunicación no son tan aportantes, tampoco pues vamos a encontrar entonces una relación interesante que nos permita determinar cómo estas actividades propias de la comunidad le han aportado pues a la construcción del tejido humano. Y son muy importantes porque los recorridos lo que hacen es, por ejemplo, visitar cada lugar donde ocurrieron hechos, donde ocurrieron cosas graves del conflicto armado, visitarlos y hacer algunas ceremonias que permitan recordar las víctimas y no volver, pues una especie como no volver a repetir y perdonarse y reconciliarse. Aquí vemos un mapa de calor y algunas variables importantísimas como las actividades unidas con los talleres, las actividades unidas con los eventos, con las actividades unidas con procesos de reconciliación, con procesos de promoción, son supremamente aportantes, unas correlaciones interesantes que indican que si esas actividades actúan juntos, causan mucho impacto, son determinantes y pueden pues de alguna manera ser muy efectivos. Estos resultados pues en un contexto de comunidad es interesante porque en realidad se mira, en realidad se nota que si se aplican en forma conjunta, pues van a ser actividades de mucho éxito. Esto también es una gráfica dibujada en R y el R pues me ha permitido mirar estos resultados en esta gráfica policolórica. Estos son los códigos en R utilizados, las librerías, Factor Extra, ggplot, readXL para leer el Excel, y librerías CorePlot como para hacer los gráficos. La forma como se carga, Data Read Excel, como tengo una librería que me llama, que me lee el Excel, pues lo puedo traer de una carpeta donde está la encuesta en formato Excel. Acá luego una estandarización de los datos, una normalización de esos datos para que el método pueda pues de alguna manera tratar con datos un poco más estructurados y más limpios. El PCA Result ya es el análisis de como tal, la forma como entrega esos resultados, la forma como entrega esos elementos de las componentes, la forma como entrega el MCA para poder determinar si el método pues ha sido efectivo o no ha sido efectivo. El scriptplot, la forma gráfica, donde veo el codo, donde veo que es interesante, en este caso, trabajar sobre 3 dimensiones y que sobre 2 dimensiones también pues, puedo encontrar algunos resultados que son un tanto significativos. El círculo de correlación con FBIZ-PCA, donde pues, se puede encontrar todos esos elementos de las gráficas de gradiente, de color, para indicar la fuerza, la fortaleza de la correlación entre las variables. Y la matriz de correlación y la matriz, el gráfico de color en las diferentes matrices de correlación que están ahí. Entonces, con estos resultados, con estos códigos, se generaron algunos resultados que se pueden generar usando R y que son muy importantes pues en este contexto que estamos analizando. Entonces no se hizo más para participar en el evento, pero pues hay más cosas que se pueden realizar y en donde podemos llegar a determinar la importancia del R como un software, como un instrumento, como una herramienta para analizar datos y que permiten llegar a conclusiones interesantes en contextos sociales. Como una conclusión, pues el uso de R en las ciencias sociales permite un análisis detallado de variables críticas como el tejido social, la cohesión, el postconflicto y la resiliencia mediante técnicas avanzadas como un análisis por componentes. R, este software, pues facilita la identificación de patrones y relaciones claves entre estas variables, proporcionando pues diferentes insights, términos de valor importantísimos, valiosos para la reconstrucción del tejido social a partir de la información propuesta en una encuesta, en contextos reales donde, en este caso, pues en un contexto donde el conflicto armado fue bastante incisivo, bastante impactante. Entonces aquí tenemos una herramienta, un método para poder determinar
este tipo de variables, este tipo de relaciones que de alguna manera pues nos permiten comprender contextos sociales y nos permiten determinar de qué manera la comunidad también puede actuar y puede ser más incidente, más aceptativo, digamos, de mayor impacto en todas las actividades que realizan en unión, en todas las actividades que realizan trabajando mancomunadamente para producir resultados interesantes. Y R pues nos está informando sobre esos resultados. Aquí están algunos referentes que usamos. Creo que me faltan unos 2 o 3, pero pues estos fueron referentes reales que nos permitieron determinar la importancia de usar los componentes en contextos sociales y cómo pues el PCA también ha sido usado en estos componentes sociales. Muchas gracias por la atención, pues esperamos que haya sido pues de interés este aporte que hacemos a las ciencias sociales desde el uso de LR con el análisis por componentes. Hola Jorge, buenas tardes. ¿Me escuchas? Sí, buenas tardes. Hola, muchas gracias por conectarte, ¿no?, a esta jornada, porque sabemos la diferencia horaria, sabemos que tenéis que madrugar y que estés pendiente pues ahora para el turno de preguntas. Primero, pues agradecerte y segundo, pues gracias por la presentación, que me parece muy interesante. No sé si alguien de la sala tiene algún tipo de pregunta o comentario. Sí, allí... Álvaro, un segundo, ¿vale? Porque tienen que pasar el micrófono para que coja bien el sonido. Hola, buenas. Bueno, muchas gracias por el... Sí, ¿no? Hola. Espera un minuto, Álvaro. Sí. Ahora. Hola, ahora sí. Nada, muchas gracias por la presentación, creo que fue súper interesante. Mi consulta iba relacionada, bueno, a precisamente la incorporación, ¿no?, de R en las ciencias sociales, y me preguntaba, ¿no?, en qué medida, digamos, quizás en el plano docente o a lo mejor que los propios alumnos, en qué medida recibirían, ¿no?, de buen grado hacer este paso, ¿no?, de a lo mejor herramientas como una interfaz más gráfica a precisamente R, ¿no?, que a pesar de que tiene enormes potencialidades, ¿no?, en qué medida iban a estar dispuestos a aprender código, ¿no?, para responder a sus problemas. Muchas gracias. Jorge, ¿escuchaste la pregunta de Álvaro? Sí, escuché la pregunta de Álvaro, claro. Muchas gracias por la pregunta. Pues yo pienso que en este momento, en esta época, ¿no?, donde, por ejemplo, trabajamos con herramientas como la inteligencia artificial, donde se nos ha facilitado las explicaciones, los procesos, la programación de R. Vamos a poder llegar a todas las áreas, a todos los estudiantes, a las aulas de clase con R y fortalecer, potenciar el aprendizaje de la estadística pues, con esta herramienta. Pues definitivamente el trabajar con programas como administración, contaduría, que están poco acercados a la programación, se ha complicado, ¿no? Se ha complicado, pero hemos estado ensayando la programación con inteligencia artificial y usando R, pues se nos ha facilitado y creo que sí nos vamos a acercar ahora a esos contextos académicos. Muy bien, muchísimas gracias. Okay. Gracias. ¿Algún tipo de pregunta o comentario más? Muchas gracias, Jorge. A mí me gustaría saber si estos estudios que vosotros realizáis, si se los habéis presentado a algún tipo de autoridad de vuestro país o si se ha quedado así en algo de investigación o cómo. Primero que todo, pues este es un proyecto que tiene convenio con un sistema que nos apoya a nosotros en investigación llamado Sistema General de Regalías. Y también tiene convenio con el Instituto Cultural del departamento donde yo trabajo, de Colombia. Ellos son conocedores y se llevará a mostrar estos resultados en un repositorio departamental y luego a nivel nacional.
O sea, y a nivel general también el repositorio de todos los hallazgos culturales, de memoria, que impactan en las regiones que estamos indagando. Aparte de eso, nosotros regresamos al territorio a mostrar estos resultados. Ajá, muy bien. Pues muchísimas gracias por tu participación y por estar en directo con nosotros, de verdad, desde Galicia para el mundo, como decimos aquí a veces, ¿no? Te damos un fuerte aplauso y te agradecemos un montón que estés con nosotros esta tarde. Bueno, pois volvemos para Santiago e agora temos o turno de Cheyenne, vale? Cheyenne Amoroso, ela venda da Universidade da Coruña, vale? E ela pois nos vai a falar da introducción a paquetes de R basados en JDMetra Plus, a edición terceira. Está aquí a presentación? Ah, sí, me la mandaste, perdón. Pero debí ponérselo yo. Espera. Mira a ver si te ves. No, pues yo la puse aquí. Que ser igual. ¿Cuál? No, estaba pensando esto porque es de por la mañana, pero no sé. Espera. La debí descargar a un sitio que no era, espera. No pasa nada. Ah, sí, es esta, el PPT este. Descargar. Sí, soy consciente de haberle cambiado de nombre. Escritorio. Ahí está. Vale, pues ahora vos deixo con Cheyenne, ¿vale? Ánimo. Bueno, buenas tardes y muchas gracias por venir a esta presentación sobre la introducción a los paquetes de R basados en la tercera versión de JDMetra, que es un software libre, ampliamente utilizado y recomendado por distintos organismos oficiales para realizar el análisis de series de tiempo, en particular para realizar ajuste estacional y análisis de series económicas. Pero bueno, me gustaría empezar entonces explicando un poco qué es esto del ajuste estacional. Bueno, para empezar, las series de tiempo pueden exhibir una variedad de patrones subyacentes que contribuyen a los cambios observados en un periodo de tiempo concreto. La descomposición de una serie de tiempo consiste básicamente en dividir los datos en estos patrones. Lo resumimos principalmente en la componente de tendencia, que refleja los movimientos a largo plazo de la serie, es decir, si aumenta, disminuye, se mantiene. Luego tenemos la componente estacional, que refleja las fluctuaciones periódicas que se repiten de manera regular en un periodo de tiempo conocido y determinado, como puede ser, por ejemplo, dentro de un año. Y por último tenemos la componente irregular, que recoge esos patrones impredecibles que no podemos meter ni en la componente de tendencia ni en la componente estacional, que podrían ser, por ejemplo, pues, eventos inesperados o simplemente ruido. Vale, entonces, ¿qué es el ajuste estacional? Pues básicamente consiste en eliminar de nuestra serie de tiempo el patrón estacional que comentaba anteriormente. Esto se hace para así poder conseguir una serie de tiempo en la que podamos analizar los movimientos más estructurales o de largo plazo, como eran la tendencia y la componente irregular. Esto tiene cabida en distintos sectores donde la componente estacional es muy dominante y no nos permite analizar correctamente lo que está ocurriendo con nuestra serie. Por ejemplo, supongamos que queremos analizar las ventas de una juguetería, las ventas mensuales. Entonces, si vemos las ventas en torno a las fechas navideñas, noviembre, diciembre, enero, estas ventas se ven disparadas. Con lo cual, cuando yo quiero analizar si mi negocio está yendo mejor o peor que en otro momento del año, no voy a poder discernir si esto es debido a que, porque obviamente las ventas eran mayores, pero yo no voy a poder saber si es porque es Navidad
o porque realmente mi negocio va mejor. Entonces, al eliminar estas fluctuaciones estacionales, lo que me permite es realmente saber el desempeño de mi negocio y así tomar mejores decisiones. Esto, por ejemplo, se hace mucho pues, con series económicas. Con el objetivo de armonizar la producción de estadísticas oficiales en la zona euro y conseguir así una mejor compatibilidad entre las distintas estadísticas nacionales, el Sistema Estadístico Europeo lanza unas directrices sobre el ajuste estacional donde se recomienda el uso de herramientas estandarizadas que nos permitan obtener resultados fiables y reproducibles. Con esto, Eurostat y junto con el Banco Nacional de Bélgica deciden desarrollar un software, Demetra Plus, que proporcione esta herramienta a los distintos institutos de estadística y otros organismos oficiales, siguiendo pues, las propias recomendaciones de Eurostat. Este software se desarrolla en el entorno Microsoft.net, lo que limitaba su compatibilidad a sistemas operativos Windows. Además, estaba orientado básicamente a una interfaz de usuario, a una interfaz gráfica de usuario, lo que hacía que entonces el usuario dependiera de esta interfaz y que no fuera posible o que dificultara la automatización de los distintos procesos. Por estas contras, Eurostat, de nuevo, junto con el Banco Nacional de Bélgica, deciden lanzar un nuevo software, Demetra, que esta vez es un software de código abierto, contrario a lo que pasaba con el anterior, y además se crea con una nueva arquitectura basada totalmente en Java, haciéndolo así multiplataforma. Este software se desarrolla teniendo en mente la integración con otros entornos de trabajo, en particular con R, ya que es el software más extendido a nivel estadístico. Desde R se implementan diferentes paquetes que permiten acceder directamente a las funcionalidades del software Demetra. Actualmente existen dos versiones de Demetra, la versión 2.x y la versión 3.x. En esta diapositiva vemos una breve comparativa de ambas, donde destacamos pues, las mejoras y las nuevas implementaciones de la versión más reciente. Ambas versiones incluyen las metodologías clásicas y recomendadas para el ajuste estacional, que son X13 ARIMA y TramoSeeds. Sin embargo, pues la versión más reciente implementa nuevas funcionalidades como STL o BSM. Además, la versión más actual nos permite trabajar con frecuencias, con una gama más amplia de frecuencias. En particular, pues nos deja trabajar tanto con series de alta frecuencia como de baja frecuencia, mientras que la versión 2.x nos dejaba trabajar solo con las versiones con las frecuencias más comunes. En esta diapositiva dejo un link al documento donde se hace una comparativa más exhaustiva de estas dos versiones. Las dos versiones están implementadas en R, pero nosotros nos centraremos hoy en esta tercera versión y en particular haremos una revisión exhaustiva de dos paquetes concretos, de RJD3 Toolkits, que incluye distintas funciones de utilidad para análisis de series macroeconómicas, y el paquete RJD3 TramoSeeds, que nos da acceso al algoritmo TramoSeeds para realizar ajuste estacional. Aquí también dejo un link a la documentación de los paquetes. Vale. Los paquetes del entorno RJD3, porque aparte de los dos que menciono aquí, pues hay más, están todos disponibles en GitHub y se puede acceder a ellos directamente a través de los repositorios. Un aspecto muy importante a tener en cuenta es que si queremos trabajar con estos paquetes, los paquetes de RJD3, es necesario tener Java 17 o una versión más actual. Con la versión anterior, con los paquetes anteriores de Demetra, solo necesitábamos Java 8. En esta diapositiva incluyo unos pequeños extractos del código sobre cómo instalar el paquete RJD3 Toolkit y RJD3 TramoSeeds.
directamente desde el repositorio a través del paquete remotes. Como veis, pues aquí se puede instalar tanto la versión más actual que haya del paquete como la versión estándar que tengamos en el repositorio. En esta diapositiva enseño cómo las principales funciones que tenemos dentro de RJD3 TramoSheets para llevar a cabo la descomposición de nuestras series temporales. En particular tenemos tres funciones: TramoSheets, TramoSheets Fast y .j TramoSheets. Aunque las tres funciones realizan la descomposición de la misma manera, la diferencia que tenemos entre ellas es el resultado que nosotros obtenemos. Con la función TramoSheets es con la función con la que obtenemos un resultado más completo, que nos da tanto los resultados como la especificación de los resultados como la especificación del modelo. Por otro lado tenemos TramoSheets Fast, que como bien indica su nombre es una versión más rápida de la anterior y que solo nos da los resultados. Por último tenemos .j TramoSheets, que lo que nos devuelve es un objeto Java que solo nos sirve para incluir en otras funciones de otros paquetes para obtener distintas salidas, pero no veríamos nada nosotros. Aquí también enseño pues, los parámetros que incluimos en cada una de estas funciones para poder realizar nuestras descomposiciones de las series. Tenemos el parámetro TS, que básicamente pues, es la serie univariante con la que nosotros deseamos trabajar. El parámetro spec, que se incluye aquí la especificación del modelo con el que vamos a trabajar, que esta especificación puede ser bien o una especificación ya predeterminada, que es la que trae por defecto, en concreto la que trae por defecto es RSA5, que es la que incluyo aquí, o una especificación que nosotros definamos. Más adelante veremos cómo hacer esto. Después tenemos el parámetro context, que como bien dice su nombre, pues son distintas variables que podemos introducir en la función para darle contexto a nuestra serie de tiempo. Y por último el parámetro userDefine, que es un vector donde incluimos distintas variables que deseamos variables adicionales de salida. Hay un montón de variables que podemos incluir. Y para poder verlas, pues dejo aquí la función TramoSheets Dictionary, que nos sacaría por pantalla todas las variables que podríamos pedir adicionalmente. Por ejemplo, pues las que yo suelo utilizar, podemos modificar el número de predicciones que queremos hacer, tanto hacia adelante como hacia atrás, que esto es bastante importante. Respecto a las especificaciones del modelo, en esta diapositiva vemos un poco lo que decía de especificaciones predefinidas o cómo modificarlas nosotros. Las especificaciones se incluyen a través de las funciones de RJD3 Toolkit, TramoSpec o TramoSheets Spec. En particular, pues estas funciones ya traen predefinidas algunas especificaciones que son pues, las que vemos aquí en la izquierda, donde podemos decidir si queremos incluir una transformación logarítmica, cómo tratar los outliers, qué efectos de calendario meterle a nuestro modelo o qué ajuste ARIMA queremos realizar. Con la función TramoSpec o TramoSheets Spec podemos también modificar estas especificaciones a través de otras funciones como son, pues, si queremos modificar las especificaciones referentes al preprocesado de la serie, tendríamos que ir al paquete RJD3 Toolkits, donde se incluyen pues, distintas funciones como setArima o setTradingDays, que nos permiten ajustar el propio preprocesado de la serie. Después, para modificar la descomposición de la serie, trabajaríamos con la función setSheets, que esta no está en el paquete RJD3 Toolkit, sino en el RJD3 TramoSheets. Y por último, si queremos ajustar nuestros resultados con otras estadísticas oficiales, si queremos alinear nuestros resultados, deberíamos utilizar la función setBenchmarking del paquete también RJD3 Toolkit. En el paquete RJD3 Toolkit se incluyen varios conjuntos de datos muy útiles para trabajar, para pues, probar estos paquetes y poder ver distintas series de tiempo con las que trabajar para hacer ajuste estacional.
En particular, se incluyen series de tiempo del comercio minorista de Australia, que las proporciona directamente la Oficina Australiana de Estadística. En esta diapositiva pues os muestro un ejemplo de estas series, que será con la que trabajemos en lo que queda de presentación, pues para mostraros el desempeño de las funciones. Aquí podemos ver cómo emplear pues, la función TramoSeeds Fast, en este caso sobre la serie que os acabo de mostrar. En este caso la especificación que incluye es RSA4 y vemos que el resultado que nos devuelve es un objeto de JD3 TramoSeeds RSTLTS que incluye 5 objetos, 5 listas donde tenemos por un lado todo lo referente al preprocesado de la serie. En este objeto se incluyen pues, las especificaciones de la parte de tramo y los resultados obtenidos, como pueden ser pues, si aplicamos al final la transformación logística, qué modelo ARIMA utilizamos, los coeficientes de este modelo estimados, los coeficientes de las variables del efecto calendario, los outliers que detectamos, pues todo lo referente a eso está dentro de pre-processing. Después tenemos la componente de composition, donde se incluye todos los resultados sobre la propia descomposición. Aquí tenemos el modelo ARIMA que se ajusta para la parte de SEATS, que se ajusta sobre la serie linealizada. Entonces este modelo no tiene por qué coincidir con el que se ajusta en la parte de preprocesado. Además incluye la descomposición canónica de la serie, es decir, cada uno de los modelos para cada una de las componentes que os enseñaba al principio y las series estocásticas obtenidas. En la componente final encontramos las series finales ya ajustadas y además sus predicciones. Estas son solo hacia adelante y son 2 años. Después tenemos Diagnostics, que pues, nos muestra diferentes resultados sobre sobre el desempeño de nuestro modelo. Y por último tenemos User Defined, que es donde se incluyen pues, aquellas variables adicionales que hayamos decidido pedirle a la función previamente. En este caso pues, no le incluimos ninguna. Aquí os muestro el resultado obtenido en primer lugar tenemos la serie observada y después cada una de las componentes obtenidas. Aquí podemos ver, por ejemplo, pues, la componente estacional, la tendencia, pues como vemos que la serie va aumentando y luego pues tenemos la componente irregular que principalmente es ruido. En esta diapositiva podemos ver la serie ajustada estacionalmente, vemos que es una serie más suavizada que la serie original y que aquí sí que ya nos permite poder ver pues, realmente qué es lo que está pasando con esta serie. Como os comentaba antes, la componente de Diagnostics nos da distintos resultados sobre la fiabilidad de nuestros modelos, si realmente tenemos un modelo correcto ajustado, y también incluye algunos tests sobre si hemos conseguido detectar correctamente la componente estacional y los efectos de calendario. En concreto, en esta diapositiva solo muestro los resultados referentes a estos tests. Vemos que nos da pues, 2 tests para analizar si queda estacionalidad residual tanto en la serie ajustada estacionalmente como en la componente irregular, ya que estas 2 series no deberían incluir en ningún caso parte de la componente estacional. Entonces se le aplican 2 tests, el F-test y el QS-test, que en este caso vemos que con los p-valores que obtenemos pues podemos concluir que realmente hemos conseguido limpiar esta componente bien. Y después se incluye un test para analizar el efecto residual de los efectos de calendario. Aquí si nos fijamos, los 2 p-valores obtenidos pues indican que no hemos conseguido limpiarlos bien. Si os acordáis, la especificación que utilizábamos era RSA4, en la que solo incluíamos 2 días hábiles y la Semana Santa. Pues con esto nos indica que quizás pues, deberíamos haber utilizado pues, RSA5 o incluir nosotros otras variables de efecto de calendario. Además, aquí os dejo algunos tests que se incluyen dentro del paquete RJD3
toolkit que también pues, no son los que se aplican por defecto, pero también son de utilidad para analizar realmente si hemos conseguido limpiar correctamente la estacionalidad. Por último, quería enseñar este paquete, aunque no es de los dos que comenté al principio. El paquete RJD3 Workspace nos permite trabajar con los espacios de trabajo, nos permite pues, exportarlos, importarlos y así poder pues, compartirlos. En particular, aquí os muestro dos extractos de código sobre cómo hacer estos procesos. Dentro del proceso de exportación vemos cómo crear un espacio de trabajo, cómo añadir elementos a este espacio de trabajo y posteriormente cómo guardar este espacio de trabajo. Después tenemos el proceso de importación, donde vemos cómo cargar un espacio de trabajo que esté guardado en formato XML, cómo computar y acceder a los elementos de este espacio de trabajo y cómo extraer pues, la información que queramos. Realmente este paquete me pareció de mucha utilidad y por eso quise incluirlo, porque pongamos el caso de que no todo el mundo tiene por qué saber utilizar R y si queremos trabajar con gente que quizás no use R y se dedique a la parte realmente de ajustar estacionalmente las series y yo después quiero utilizar estas series para trabajar con ellas, para incluirlas en otros modelos, pues me parece de mucha utilidad que si alguien me da la serie ajustada en el propio software JDmetra, yo pueda incluirla en mi código a través de este paquete. Bueno, aquí dejo pues, unos agradecimientos al CITIC, que es donde estoy yo trabajando, porque esta presentación surge a raíz de un proyecto con el INE, donde pues, se utiliza el software JDmetra. Y después dejo unas referencias, en concreto pues, dejo las directrices de Eurostat y pues, los dos paquetes principales que hemos utilizado en esta presentación. Esto es todo por mi parte, si tenéis alguna sugerencia o alguna duda, pues aquí estoy. Alguna pregunta ou suxerencia para Cheyenne? Hai algo polo chat? Sí. Cheyenne, tenemos una pregunta desde el chat de YouTube de Esther López que nos dice: me gustaría preguntarle a Cheyenne si ha probado esta metodología con alguna de las series de Galicia, por ejemplo, la que ha utilizado para Australia, probarla con la serie homónima de Galicia. No, todavía no trabajé con series de Galicia. O sea, sé que es la metodología que se utiliza, porque Tramosits es pues, la metodología que recomienda el INE en particular. Sí que probé con series del INE, por ejemplo, con el IPI, que, de hecho, el proyecto en el que trabajo va un poco de esto, que precisamente esta metodología, no me metí mucho en detalle, pero esta metodología lo que hace es, en la parte de tramo, lo que hace es un preprocesado de la serie, que yo decía, pues obtenemos una serie linealizada. Lo que hacemos es ajustar un modelo regarima para poder pues limpiar la serie de valores pues, atípicos, del efecto de calendario, de estas cosas que comentaba. Y en concreto, pues, en el proyecto que trabajo yo ahora es precisamente que las series con las que se trabaja ahora, entiendo que aquí en Galicia pues, también pasará, son series muy largas en el tiempo. Entonces quizás ajustarle una única serie regarima no vaya del todo bien. Entonces es con lo que estamos trabajando, pero que no probé con series propias de Galicia. Vale. Hay otra pregunta también de Esther que nos dice: también me gustaría saber cómo ha tratado el COVID con esta metodología. Justo, pues el COVID está cortado, aquí no hay COVID, precisamente por esto, porque el COVID pues, es un cambio muy fuerte en la serie y la verdad que, es en lo que estamos trabajando, que actualmente tratar el COVID es muy complicado, porque lo más probable es que, pues en ese periodo de tiempo, porque además no es solo el COVID, es Ucrania, es todo. Entonces hay muchas cosas ahí y que es con lo que estamos trabajando, pero es complicado. Muy bien. Pues nada más. Bueno, gracias. Gracias, sí. Vale, pois
Seguimos con outro vídeo, vale? En este caso de Brasil. Espera. Vale, agora é o turno da profesora Luciane Ferreira Alcoforado, da Academia da Forza Aérea do Brasil, e ela nos vai a presentar un traballo titulado Aplicativos para a aprendizaxe acelerada das iterações do método simples. Entonces, Pablo. A todos, é com grande alegria que participo da da 11ª Jornada de Usuários de R em Galícia. Eu vou falar sobre aplicativos para aprendizagem acelerada das iterações do método Simplex. Para quem ainda não me conhece, eu sou licenciada em matemática, eu tenho mestrado em engenharia de sistemas e computação e doutorado em engenharia civil. Eu tenho um trabalho forte na disseminação da linguagem R, através de livros que são publicados, participação em eventos como este das jornadas, e também organizo um evento no Brasil conhecido como SER, Seminário Internacional de Estatística com R. Meu projeto de pesquisa, que trata da construção desses aplicativos, com o objetivo de produzir um objeto de aprendizagem destinado ao ensino do método Simplex. Eu dividi a construção do aplicativo em 4 partes separadas. Bom, a minha motivação para desenvolver esse trabalho foi principalmente reduzir o tempo nos cálculos matriciais presentes nas iterações do algoritmo Simplex e procurar enfatizar mais a lógica do algoritmo Simplex. Então, o meu objetivo aqui com essa apresentação é ilustrar como a linguagem R pode ser utilizada para inovar no aprendizado do método Simplex através de um aplicativo funcional. A introdução deste meu trabalho, ela se pauta muito na dificuldade dos alunos, tanto na construção quanto nas operações de matrizes e vetores. E isso está respaldado por alguns autores que mostram essa dificuldade, né? O excesso de cálculos não contribui para manter o interesse dos alunos, conforme menciona em seu trabalho Steinhorst, 2011, consumo excessivo de tempo nas operações matriciais, que acabam por desmotivar os alunos e impõe ao docente uma limitação em explorar diferentes cenários do problema. Então, o que seria o problema de programação linear? Ele é um tipo de problema de otimização que busca encontrar a melhor solução possível em situações que envolvam recursos limitados e um objetivo definido. A estrutura matemática ela é composta por uma função objetivo, onde eu vou otimizar uma combinação linear dessas variáveis de decisão. Então, C1x1 mais C2x2 mais até Cn' xn'. As restrições serão sempre do tipo também combinação linear. Eu estou considerando aqui M restrições. Então, do lado esquerdo eu tenho uma combinação linear, conforme mostra aqui, seguido de um sinal de igualdade ou desigualdade, menor igual, igual ou maior igual, e uma constante, que é o meu limitante lá daquela restrição. Bem, toda essa estrutura matemática, ela está representada por uma expressão analítica, ou por várias expressões analíticas. Então, o nosso primeiro desafio é trazer para a forma matricial, ou seja, eu vou passar a representar o meu problema como a função objetiva como uma multiplicação de 2 vetores, sendo C transposto o coeficiente da função objetiva e o meu vetor de variáveis de decisão. E aí, sujeito A, minhas restrições vão estar agora representadas por uma multiplicação matricial A0x0 menor ou igual a um vetor B. E aí, aqui está as dimensões de cada um desses vetores. O próximo desafio é colocar o problema na forma padrão. É um dos primeiros exercícios que a gente tem que fazer antes de apresentar o método Simplex por si. Então, a primeira coisa da forma padrão é eliminar as desigualdades das M restrições, acrescentando dessa maneira M variáveis de folga. Então, eu vou passar de A0x0 menor ou igual a B para AX igual a B. Eu vou acrescentar, então, M variáveis de folga ao meu vetor inicial e vou acrescentar com isso nas restrições também. Então, com esse procedimento, eu vou juntar à minha matriz inicial uma matriz identidade
de dimensão m por m. E outra coisa que se considera na forma padrão é sempre utilizar uma certa direção na função objetivo. Alguns autores utilizam minimização, outros maximização. No meu caso aqui, vou usar minimização. Então, como que a gente transforma? Então, inicialmente eu tinha essa função objetivo, minimizar, por exemplo, minimizando, né, C0 transposto x0, que vai se transformar, depois da inclusão das variáveis de folga, em C transposto x, onde o C transposto será o meu vetor C0 inicial, acrescentado de uma sequência de zeros. Ou, se o problema estiver no formato de maximização, eu vou transformá-lo em minimização, multiplicando o meu vetor C0 inicial por menos 1. Eu vou ter o problema na forma padrão sempre de minimização, C transposto x, sujeito a restrições de igualdade do tipo ax igual a b. Então, estou resolvendo um sistema linear. A gente vai utilizar o aplicativo para orientar o estudante que está iniciando esse processo. Então, ele pode aqui escolher o número de variáveis e restrições, ele pode escolher a função objetivo, se é de max ou de min. No meu caso, vou pegar um exemplo de max. Inicialmente, o aplicativo já dá uma sugestão, mas aí ele pode mudar os cenários de coeficientes. E ele vai obter a visualização já no modelo original que ele introduziu e como ficaria esse modelo na forma padrão. Note que aqui o problema era de max e na forma padrão o aplicativo já retorna a forma de minimização. Teremos outras abas que vou explorar agora. Então, dado que o problema está visualizado na forma padrão, ele vai para a forma matricial e vai observar os elementos matriciais da forma padrão. Então, quem é o vetor de custos, quem é o vetor x, quem é a matriz A, quem é o B. Depois que ele compreende todo o procedimento de colocar um problema na forma padrão, nós podemos introduzir o algoritmo simplex, ou seja, aqui eu vou mostrar a lógica do algoritmo. Então, o primeiro passo do algoritmo é encontrar uma solução factível inicial. Depois, em cada iteração do algoritmo, ele vai buscar nos vértices da região de factibilidade. Então, ele parte dessa solução inicial em direção a um outro vértice que vai melhorando a função objetivo até que ele encontre o vértice ótimo. Então, essa busca ela vai ser interrompida quando a solução ótima for encontrada ou quando ele não consegue encontrar a solução ótima. Então, pode acontecer de um problema não ter solução ótima. Para que a gente empregue essa lógica, nós vamos, então, realizar um particionamento inicial de todos os meus elementos matriciais. Então, vou considerar que eu estou com n variáveis, ou seja, meu vetor ele vai ter dimensão n com m restrições. Né? O n' é o quanto eu tinha inicialmente lá nas minhas variáveis de decisão. E aí, para direcionar todas as iterações do algoritmo, eu vou usar o particionamento, que é controlar os índices que estão no particionamento não básico dos índices que estão no particionamento básico. O algoritmo trabalha com esse particionamento que tem esse nome, de básico e não básico. Então, todos os elementos matriciais serão particionados seguindo este mapeamento que está estabelecido nos meus índices. E aí, na primeira iteração, esses contadores eles terão uma forma bem definida, que não vai variar. Então, as minhas variáveis, os meus índices originais das variáveis de decisão estarão na parte não básica. E os índices das variáveis de folga que eu acrescentei estarão no particionamento básico. E com isso, a minha base, ela parte sempre de uma matriz identidade. Então, quando eu particiono a matriz A em básica e não básica, a base vai ser a matriz identidade e a não básica seria a minha matriz A0 original. Da forma padrão que eu tinha, eu consigo observar os meus contadores simplex da primeira iteração de uma forma automática aqui, porque não vai ter variação, né? Apenas o estudante terá que se familiarizar com esse procedimento. Então, ele pode explorar isso através do auxílio do aplicativo. Quando eu vou analisar a primeira iteração, eu vou observar alguns pontos chaves, que é a solução corrente daquela iteração. Então, na primeira iteração, a solução corrente terá sempre essa forma. Então, as primeiras variáveis serão nulas. E as
demais variáveis do particionamento, né, do não básico e do básico, será obtido através da solução do sistema BXB igual a B. Como na primeira iteração a minha base é uma matriz de identidade, o meu vetor XB vai ser o próprio B das restrições. Aí, isso tudo nós conseguimos obter no aplicativo Entra e Sai da Base, que é o meu segundo aplicativo. Então, aqui eu estou olhando a forma padrão. Isso me dá no primeiro aplicativo, que é o das formas. E no aplicativo Entra e Sai da Base, eu vou implementar os procedimentos do algoritmo simplex. Então, veja, quando ele vai para o aplicativo Entra e Sai da Base, ele já supõe que o estudante já sabe colocar o problema na forma padrão, portanto, se ele tiver dúvida, ele vem aqui e observa, né? Eu parti de um max, mas aí eu tenho que lembrar que quando eu estou em max, eu vou multiplicar os meus coeficientes da função objetiva por menos 1. E também, como eu tenho duas variáveis e duas restrições, as variáveis de folgas terão o índice 3 e 4, que vai compor os índices do meu particionamento básico. E aqui estão os coeficientes, né, que não vão mudar, e os limites das restrições. Aí eu vou começar a explorar o algoritmo simplex. Então, primeiro vou observar a solução corrente inicial, né, que ela vai ter sempre o mesmo formato. As variáveis que não estão na base serão sempre nulas, independente da iteração, só que na primeira serão as primeiras variáveis. E as últimas variáveis, né, que seguem o índice não básico, que é o 3 e o 4, elas serão iguais ao vetor B. Vetorzinho B aqui. Se a pessoa quiser conferir, é só ela clicar aqui, tá? E aí, a minha função objetiva ela será nula. Bem, a gente costuma dizer que o simplex ele parte da origem. Então, minhas variáveis de decisão são as duas primeiras. As duas últimas foram acrescentadas para eliminar as desigualdades. Então, a gente pode dizer que a gente está partindo da origem e vamos verificar se essa solução corrente já é ótima. Então, vamos verificar isso como? Fazendo uma análise do custo relativo, que também tem um cálculo matricial complexo aqui para ser determinado. Eu também tenho que fazer a análise do tamanho de passo, caso eu ainda não esteja na solução ótima, que também é um cálculo complexo de ser realizado. Então, eu posso deixar os detalhamentos desses cálculos por um outro momento e vou me concentrar, então, na lógica do algoritmo. Então, o que o algoritmo me diz? Inspecione o custo relativo. Então, uma vez que eu calculei, eu vou inspecioná-lo. Se tudo for positivo, eu já estou na solução ótima. Como eu tenho valores negativos aqui no meu custo, eu não estou na solução ótima. E aí, essa análise vai me fornecer o índice K. O que é esse índice K? Eu vou observar qual é a posição que tem o custo relativo mais negativo. Então, é a primeira posição. Aí, quem é o índice que está na primeira posição do IN? Esse vai me dar o valor de K. Então, no caso, eu estou observando que a primeira posição é a mais negativa. Eu vou lá no IN e o valor que está na primeira posição é 1. Portanto, o meu K vai ser igual a 1. Aí, agora, eu vou observar. Então, não estou na solução ótima, vou analisar o tamanho de passo, que tem alguns cálculos a serem feitos. Porém, o aplicativo já me dá esses cálculos prontos. Então, eu vou olhar. Agora aqui eu vou inspecionar para verificar se eu tenho tamanho de passo positivo. Tem. E aí eu vou pegar o menor tamanho de passo positivo, que é aqui já está me dando o índice que está associado, que é o índice 4. Então, se eu tiver dúvidas, eu vou conferir na próxima iteração quem entra e quem sai. Então, eu já fiz a análise, né? O estudante ele vai aprender a fazer essa análise e ele vai perceber que o K é igual a 1, o S é igual a 4, então ele vai fazer uma troca aqui no aplicativo, que inicialmente estava 3 e 4, então onde tinha 4, ele vai trocar por 1. E aí o aplicativo já faz a atualização dos particionamentos e todos os cálculos já estarão prontos para ele fazer a análise para a próxima iteração. Então, o próximo passo seria ele analisar o custo relativo, verificar se ainda tem algum negativo. Ainda tem. Então, isso significa, ele vai concluir que não está na solução ótima
e vai continuar o procedimento. Aí ele vai perceber que ele só tem um índice negativo, portanto, o K vai ser determinado pelo índice que está nessa posição. E depois ele vai olhar o tamanho de passo, vai fazer a troca da base. Se ele tiver dúvida, ele vai olhar aqui, então ele vai perceber que o K que está associado a essa posição negativa é 2, e o tamanho de passo, quando ele for conferir qual é o menor tamanho de passo positivo, ele vai chegar à conclusão que o S é igual a 3. E aí ele vai trocar lá no aplicativo onde tem 3, ele vai colocar 2. E aí o aplicativo vai atualizar os cálculos para ele e ele vai fazer esse procedimento. Ou então, quando ele trocar de 3 para 2, o aplicativo já vai atualizar os cálculos, ele vai inspecionar novamente o custo relativo, vai observar que tudo ficou positivo aqui, logo ele está na solução ótima. Se ele, por um acaso, se distrair e quiser partir para uma próxima iteração, o próprio aplicativo já vai chamar a atenção ao usuário que isso não será possível. Por quê? Porque ele já está na solução ótima. E aí, tudo que ele tem a fazer é analisar a solução corrente. Então, a solução corrente vai estar associada a esse particionamento, que vai me dar, então, o x3 e o x4, que não estão na base, vão ser nulos, e o x2 e o x1, que estão na base, né, os índices que estão na base, vão dar os valores da solução para estas duas variáveis. E aqui eu tenho o valor de z, lembrando que o meu valor é para um problema de minimização. O meu problema original era de maximização. Então, como que eu trago isso para o meu problema original? Basta trocar o sinal do z. Por fim, nós concluímos aqui que os aplicativos, eles são desenhados para simplificar de modo significativo a manipulação de matriz nas iterações do algoritmo simplex, mantendo o estudante focado em compreender os conceitos fundamentais do algoritmo, permitindo que ele explore diferentes cenários, tanto o estudante quanto o professor pode incentivar essa exploração. E este trabalho, então, procura mostrar e ilustrar a possibilidade de uma abordagem inovadora para o ensino de programação linear. Meus agradecimentos ao comitê organizador da 11ª Jornada de Usuários de R em Galícia, pela chance de poder apresentar e novamente participar desse evento muito importante para a comunidade de usuários de R. Sou grata à Academia da Força Aérea por viabilizar este trabalho. Obrigada aos presentes pela atenção dispensada, aqui fica o meu contato e as referências que utilizei para essa apresentação. Me coloco agora à disposição para, se houver perguntas. Se não, agradeço a todos. Espero revê-los no próximo evento. Boa tarde ou bo día, profesora Luciane. Obrigada pela súa comunicación, por estar conectada con nós durante esta tarde. Non sei se na sala hai algunha pregunta ou algún comentario para a profesora Luciane. Sí, Marta. Hola, moito obrigada pola túa presentación. Quería saber se utilizas esta... Primeiro, non percibín en a aplicación que mostraches con que está feita, e tamén quería saber se a utilizas en, non sei, se en clase ou... Moito obrigada. Profesora, active o seu micro, por favor. Non estamos a ouvir. Sim. Olá a todos. Me escutam bem? Non há problema. Ótimo. Sí, bem, perfeitamente. Se eu entendi bem a pergunta, ela queria saber sobre como foi criado o aplicativo. Correto. É isso? Sim. Então, eu fiz na linguagem Shine, pacote Shine, quer dizer, né? E tem sido um grande desafio, principalmente porque eu tive que explorar alguns recursos que não eram familiares para mim. Por exemplo, quando o usuário vai trocar os valores,
eu tive que buscar uma função de espera, então é um pouco trabalhoso a montagem desse aplicativo. Para mim, pelo menos, foi bem complexo e ainda tem coisas a serem aprimoradas, né? Recentemente, eu testei junto à turma de cadetes aqui da AFA e achei que teve uma boa aceitação, foi avaliado por eles. Então, eu pretendo agora utilizar no próximo ano com algumas melhorias que foram sugeridas. Mas alunos de matemáticas ou de outra disciplina? Não, são alunos de formação de administração, com ênfase em logística. Vale. Então, são futuros aviadores, intendentes e da linha de infantaria também. Ok, percebo, porque o método dos simples para alguén de matemáticas é bastante sencillo, pero ao mellor para outras disciplinas non é tan sencillo, e me parece que tal cual está presentado, pois é un método moi didáctico para as aulas e máis para eles para poñelo en práctica, o sea, que é moi interesante. A maior dificuldade deles é com relação às operações matriciais. Isso eu já vinha observando, né? Por isso que me motivou a criar esse aplicativo para que eles se familiarizassem e relembrassem também, né? Perfeito. Pois acho que non hai máis comentarios, entón agradecemos novamente a súa presencia e esperamos tela connosco na próxima edición. Obrigada. Obrigada. Vale, pois agora toca o turno de Afonso. Afonso Cabana. No, este é Fernando Canosa. Vale, podes lo pinchar aquí. Vale, Afonso Xavier Canosa Rodríguez, vale, profesor de ensino secundaria. Temos que agradecer que ven desde Ponteareas, que estivo pola mañá dando aulas e agora ven aquí, que non veu nin a comer con nós, e ven a dar unha charla que me parece super interesante, ou al menos a min que estudio onomástica, e el vai nos a falar de toponomastic, unha ferramenta para o estudo da toponimia con foco no superestrato. Eu teño moitas ganas de escutar esta charla, personalmente. Pois eu estou un pouco impresionado, porque claro, despois, a verdade, eu sou filólogo, entón fixen un pouco a presentación. E agora que pasou? A ver, que pasou aquí? Non vai, que teño en PDF. Mellor PDF. Vale, pois en PDF. Espera. Sabes que nós somos de software libre, todo PowerPoint non nos gusta moito. Pero en principio é de Linux, isto. Vale. É de Linux, debería ir, como que é, que é F5, non? Vai. A ver, agora, un segundo. Voilà, aí o tes. E agora que lle dou aquí, como para... está aquí, perdón. Con estas teclas, vale? Sí, pois eu... A ver, son filólogo, entón estou un pouco, non intimidado, porque non é a primeira vez que veño aquí, pero claro, a verdade é que estou un pouco aí no meu mundo, traballando coa lingüística, con estas cousas, programando moito, escribindo moitas liñas de código. A verdade é que o que traio hoxe son moitas, son centos, probablemente máis de 1000 liñas de código, pero non puiden evitar pensar como lingüista, e a verdade é que me dou conta agora a ver as outras presentacións que tiña que ter focado máis na parte de R, non, pero intentarei ser breve, entón, se iso, cortadesme, avisadesme. Basicamente, o que fixen foi, chamolle ferramenta, atención, é unha serie de scripts, unha serie de funcións que como conxunto sí que constituen unha ferramenta para o traballo con toponimia. Toponimia, ademais, foquei na toponimia que ten unha base antroponímica, é dicir, aqueles topónimos que teñen a súa orixe en nomes de persoa e non só iso, senón que pertencen ao superestrato, é dicir, aquel tramo na orixe da lingua que sería despois do final do Imperio Romano ata que aparecen as linguas romances. Entón, o que fixen foi
pois, traballar con R. Agradezo moitísimo a todas as persoas que estáis aquí, a organización de R, porque eu noto que no meu traballo, noutras áreas da lingüística, unha presión, entre comiñas, para moverme cara a Python. Teño que utilizar Python cada vez máis, pero eu levo moitos anos con R, a verdade é que me sinto máis cómodo con R, e eventos deste tipo pois fan que un se manteña en R, porque senón parece que está tentado, polo menos no meu caso, para ao mellor pois desenvolvería ao mellor en Python, pero de verdade que é moi importante que haxa eventos deste tipo, porque é dicir, pois agora que ven ao Congreso, ademais, pois e ves o que fan outras persoas, pois anima. Entón, pois, traballando con R, isto, cando traballamos en toponimia, obviamente son nomes de lugar, é dicir, hai unhas coordenadas xeográficas, e o que queres ver son relacións espaciais de tipo xeográfico e tamén en relacións lingüísticas. Como é fundamentalmente xeográfico, normalmente hai o que son os sistemas de información xeográfica, non? É dicir, o que XIS, o que son os estándares, que, digamos que simplificarían todo o que é a parte de cartografía, todo o que é a parte de mapeo, que moitas veces é o que queremos ver, son ese tipo de relacións. Sería moito máis cómodo utilizar ese tipo de software. Entón, por que R? Unha, porque hai este congreso, porque me anima, porque estades vos aí, e despois tamén porque, polo menos para min, tamén, ao mellor por esa bagaxe de anos de traballar con R, é moito máis versátil a hora de traballar cos datos. Entón, eu vou traballar con datos, con bases de datos, e vaime ser moito máis fácil operar con eles se estou en R. Con que base de datos traballei? Pois coa do visor o plan básico da Xunta, que é o que ten disponível aí. O que fixen foi baixar o script xa, todo isto está feito xa cos scripts, os mapas mesmo xa, cos scripts co código xa feito por min. Entón, pois, é unha ferramenta moi potente o que hai xa na web, pero a verdade é que ao traballar coas bases de datos ten por un lado bases de datos de parroquias, por outro lado bases de datos para as comarcas, por outro lado bases de datos para as localidades, e o primeiro paso sería uniformizalas, é dicir, porque ás veces pois o que é a parroquia chamanlle nunha base de datos entidade maior, no outro lado pois chamanlle entidade co, entón o mesmo dato, iso cando xuntas todas as bases de datos, pois dache moitos NAs, entón o primeiro paso pois sería uniformizalas e pois xa obteríamos, pois, no meu caso, pois, os distintos mapas, isto xa se fai cos scripts, pois, co que queiro operar, se quero con parroquias, se con comarcas, se con lugares. E, por outro lado, obviamente, traballo con expresións lingüísticas, entón, temos coordenadas xeográficas, puntos, polígonos, o que víamos antes, polígono é unha comarca, polígono é unha freguesía ou parroquia, ponto é un lugar, pero traballo tamén con expresións, con palabras, neste caso son topónimos, topónimos, despois tanto tipo arufe, ufe, wolf, en inglés, son, águia, lobo, nandufe, o lobo ousado, barbalde, o porco, boar, en inglés, recoñecese un pouquiño, son o que guía, levo sendo enviado, love, amado, sento, enviar, ben, recoñece, tampouco fai falta ter coñecementos en lingüas, con un pouco de inglés tamén se recoñece. Entón, vou traballar, pero vedes, é outro tipo de análise, con expresións lingüísticas. En principio, todo isto xarde dun proxecto onde hai persoas de distintas ramas, distintas disciplinas, que estivemos, sobre todo este verán, que é cando hai un pouco máis de tempo, pois traballando, todo partido, hai un roteiro que se chama o roteiro suevo, que eu participei destas cousas cando ten un pouco lecer, non por nada, non por un interese particular, pero, pois, tiña unha fin de semana libre, era na zona, sobre todo na zona de Braga, despois na zona de Ourense, porque sabes que cando o Reino Suevo, cando se crea o Reino Suevo, no século V, a capital era Braga. Entón, ali teñen restos arqueolóxicos, restos históricos de todo tipo. Entón, eu participei, fun un, gustoume, volvín a outro, e, pois, nun debate comentei, pero a evidencia toponímica onde está é precisamente na miña zona, son Bergantiñán, na zona de Bergantiños, onde están os suevos. Entón, dixen, propuxen, igual habería que facer un roteiro por ali, pero encontrei que
realmente restos históricos, vale, nós temos evidencia toponímica, pero despois a evidencia histórica, eses restos que teñen, por exemplo, na zona de Ourense, onde teñen lápidas, teñen igrexas, que dicer, hai monumentos, non base material, non tiña. Entón, pois falando con colegas, do campo da historia, do campo, mesmo hai, pois empezamos a facer saídas, é dicir, ata un biólogo especialista en astronomía, cousas, é dicir, hai xente que sabe moito de distintos campos. E o que estábamos estudando, o que pretendíamos era, o que pretendo é, pois, arroxar un pouco de luz sobre sobre o que sería esa zona en concreto. Entón, o que fixen? Eu dedícome á toponimia, entón parto dai, o que vou facer é como a toponimia me pode axudar a encontrar evidencias, en principio eu móveme no ámbito lingüístico, pero para despois visitarmos eses lugares. Comentei, parto do que son esas bases de datos, entón o que fixe foi desenvolver unhas funcións, unhas funcións moi básicas, fundamentalmente de mapas, é dicir, que me xere mapas para as pesquisas, que me faga pesquisas, é dicir, das expresións que eu quero buscar, e que me produza tamén, que me automatice o proceso de xerar informes, é dicir, chamolle informe, pois, xérame toda unha listaxe de todos os termos, por exemplo, todos os termos que teñan un tema determinado. Preguntas que vou facer, pois, por exemplo, que topónimos contén o tema Wolf, non dixemos, ou UFE, xéramos e creamos un mapa, ou cal é a distribución espacial, quero ver, esa é a pregunta, a ver, onde hai unha distribución, hai unha zona concreta onde se dá este tema, ou variantes dun tema poden ter unha distribución complementaria, é dicir, comparando temas un co outro, ou mesmo, cal é a productividade dun tema, é dicir, os temas, comentei, cando vistes aí os temas, vistes que son dous temas xuntos, non? O águia lobo, o lobo que guía. Entón xuntase o mesmo tema, asóciase a outros temas, pero non se pode asociar con calquer un. Hai algún tipo de relación. Ben, nada máis, algúns exemplos, moi rapidiño, non? Pois, por exemplo, interésame ver, isto é un xenitivo. O xenitivo é aquilo que indica a posesión. En inglés, Jones, SS, iso é o xenitivo. Entón, quero ver formas con esta que teñen este is en Galicia. Entón, if, por exemplo, os topónimos que entón teño aí, pero teño topónimos en is, que sería o S, a mesma forma. Vedes que nun lado están á dereita e no outro lado á esquerda. Parece que hai unha relación, se xunto os dous, isto que me está facendo agora os scripts, está me automatizando este proceso. Entón, vexo que efectivamente parece que hai unha distribución complementaria, é dicir, que non é casual, non están aleatoriamente. Ben, isto tería unha fácil explicación, non? É a zona de seseo inclusivo, non? Sí, que sabe, a zona de seseo inclusivo, explícase moi facilmente, non? Entón, pero, prodúceme o mapa con esta función rapidísimamente, simplemente poñolle, búscame is, nunha liña de código, xa me dá a listaxe e faime o mapa, non? Podo querer, pretender, casos un pouco máis complexos. Bueno, vou facer o mesmo con mir e mil. A explicación que se dá para este xa sería un tema, sería o famoso brillante, o que ten son. A explicación que se dá. Entón, estamos traballando con datos do pasado, é dicir, é unha explicación, non é como cando co futuro podemos predicir e podemos comprobar empíricamente. Entón, isto sempre son hipóteses. O que nos axudan estas ferramentas é limítanos o número de hipóteses. Por iso digo, explicación e non afirmo categóricamente. Entón, vexo, parece que hai que hai aí un pequeno clúster, e algúns outliers por aí, non? Entón, que é o que quero facer? Quero ver que é o que pasa, analizar o clúster. Entón, de novo, o que teño con esta ferramenta, con Toponomastics, fago como un zoom no clúster e aí vexo todos os topónimos que hai en mil e todos os topónimos que hai en mil, parece que están, efectivamente, que se agrupan nunha zona, non? Terei que buscarlle unha explicación. Poño a Coruña, eu escribo a Coruña, pero puxo no adrede porque o de Rapaz
sempre yo ia, eu son de Bergantiños, sempre dicían a Cruña, non? A maneira miña de reivindicar a Cruña, non sei se vos oíste, dicías a Cruña, non? Escribo normalmente a Coruña, bueno, echamos a zona Bergantiños, bueno, en realidade isto xa sería a Coruña, é zona de influencia, de feito a Coruña é o faro brigantino, son bergantiñanas tamén. A que pode ser debido, non? Entón, bueno, pois pode ser que aquí temos aí uns suevos ao lado, non? Entón podemos tamén, da mesma maneira, vedes, o que estamos facendo é buscar primeiro as relacións en todo o ámbito, despois acoutamos, e depois podemos adicionar puntos de referencia que nos permitan ver se hai algún tipo de relación, non? Neste caso, infelizmente, non parece, pode que haxa unha relación, pero temos os outros suevos que son os de aquí, os de Ames e os da Baña, e temos aínda o de Mazaricos, vemos que na zona onde están os outros suevos non se produce ese fenómeno, polo tanto posiblemente non estea relacionado. Ben, o que quería ver aquí era, é dicir, un exemplo de análise con clúster. Outro exemplo, pois a produtividade, non? Comentei antes que os temas se asocian uns con outros. Aquí utilizo a entropía, non apoio, penso que na comunicación puxen a entropía, non? Bueno, hai o Carl Sagan, non? De Big Picture, que gustoume moito ese traballo del onde explica, bueno, fala do naturalismo poético, non? A teoría da unificación. Di que a diferencia entre o futuro e o pasado é que a cantidade de entropía. En realidade, os horizontes posibles serían os mesmos. É curioso, é dicir, aquí tamén o temos. Esa forma Wolf é unha, menos que a diferencia é que cada vez o sistema cada vez ten unha entropía maior, non? Neste caso, pois, cada entropía, todas estas formas, é dicir, o que sería unha forma original Wolf, UFE, ULFE, URFE, OFE, cada vez o sistema é máis complexo. Que podemos facer? Pois, rapidamente, aquí temos, por exemplo, a forma que sería UFE, non? Listaxe rápido, unha listaxe de todos os topónimos que teñen a forma UFE, danos tamén a entropía, pois se queremos despois facer algunha análise comparativa da complexidade de cada unha das formas, moi interesante, porque cando traballamos a nivel lingüístico temos que buscar, temos unha concepción ainda bastante, bueno, eu falo por mí, non vou falar con todos, bastante decimonónica, o noso mundo é bastante mecanicista, vemos, este tipo de lingüística ademais está moi influída polas ideas que había no século XIX, por un lado Darwin, a evolución, e por outro lado ainda Newton, esa concepción física do mundo, entón onde se buscan leis de cambio, tes unhas variables, tes unha lei, formulas a lei que che vai permitir facer unha predición. Bueno, pues, esta é a maneira que temos de pensar. Entón, se eu reduzo o número de casos, igual podo ver a regularidade de maneira máis fácil. Entón, a entropía, unha das utilidades, pois sería de maneira automática que me escolla xa aqueles casos aos que analizar en primeiro lugar. Aquí non me collí tiña aí un exemplo final con URFE. Ben, aquí temos o outro era a análise dun concreto. Aquí, de novo, estamos comparando, vemos que hai unha distribución xeográfica tamén. A explicación neste caso non a sei, se alguén a ten e me quere dicir, non, supoño haberá que estudalo máis, pero parece clarísimo que a ULFE está na zona máis oriental, sería a forma máis próxima, Wolf, e UFE na zona máis occidental. Hai algúns outliers por aí, pero parece que a relación é esta, non? Teríamos, bueno, algún caso máis, teríamos ainda formas como URFE, onde sería a que ten a entropía máis baixa, que por algún motivo non me sai agora aquí, pero comento nada máis. Utilizaría a entropía logo para ver cal é o caso onde hai menos combinacións para poder ver unha regularidade. Se me permitís un momento, ensino, porque quedo coa espiña esa de non ensinar.
para maximizar. Control. Aquí, por exemplo, sí, xa, para concluir. Entón, a que tería menos entropía sería URFE. Entón, agora, comeza a estudar. Si, temos aí unha... Comenta. Que hai unha distribución xeográfica, entón está... Bueno, podería haber unha explicación. Zona mindoniense compórtase, é dicir, sí, que efectivamente teñen un comportamento peculiar, e entón faría zoom de novo. Entón, que faría? Sempre estamos redefinindo as pesquisas. As pesquisas que fixen hasta agora era distribución xeográfica, busca de clúster, busca de temas. Entón, agora, tería que redefinir a pesquisa, facer zoom a nivel xeográfico e tamén a nivel lingüístico, ver se hai algunha regularidade que explica. Alguén ve algunha regularidade de tipo lingüístico, como se faría? E por que R? Por que R e non un sistema de información xeográfico? Hai algo que teñen en común en todas as formas, non no tema, senón no que acompaña o tema. Teñen un L. As formas anteriores, todas teñen un L, é unha lateral, como R, é unha vibrante. É un fenómeno que se chama disimilación, que fai, por exemplo, en latín locale, lugar, ou a flor lili en inglés, que é lirio para nós, é unha disimilación. Entón, por que R? Porque eu agora podo facer as pesquisas moito máis facilmente, ao meu modo de ver, que nun sistema de información xeográfica. Eu agora que teño que facer? Pesquisa lingüística, buscar todas as formas onde teña un L ou un R, un reg, é super simple. Ben, entón, o repositorio ten todas estas funcións, ten funcións de mapeo, funcións de informes, e xa como conclusión, é dicir, o que fai é relativamente básico, todas estas funcións, e o hándicap que lle vexo para unha persoa que teña interés na toponimia, pois que require coñecementos avanzados de R. Entón, nese sentido, o traballo futuro, pois gustou moito o traballo da profesora anteriormente, sería traballar con unha interfaz que permita que os usuarios e usuarias o poden utilizar, e despois tamén automatizar análises de tipo lingüístico e de tipo xeográfico, cousas simples como facer buffers ou a distancia a partir dun punto que automatice dado un radio, ou incluir datos que son a potencia de R, datos de tipo, é moi relevante, por exemplo, aquí o intúo pola observación dos datos, é dicir, se estes son nomes de persoa, hai esa tendencia de que a descendencia teña un nome parecido, pero atención, estes nomes teñen un significado, nós vémolos como o lobo que guía, pero no seu momento eles son conscientes do que significa. Entón, o fillo, hai unha tendencia, o fillo vaise chamar como pai, pero vai cambiar un dos temas. Entón, se un é o lobo que guía, outro vai ser a águia que guía ou o lobo amado, cousas dese tipo. Entón, hai relación espacial, é dicir, que non o vimos aquí nesta análise, en temas, en formas que teñen temas relacionados, ou automatizar as buscas, é dicir, regues máis obvias para fenómenos como a disimilación, por exemplo. Obrigado, de verdade, por estardes aquí e por todo. Bueno, parabéns, porque a mí me encantó esta charla. ¿Alguna pregunta, algún comentario? Sí, Marta. Bueno, antes de nada, moitas gracias por a tua presentación, resultou moi interesante. E tiña unha curiosidade. Eu vivo en Berín, no Concello do Lado, en Castrelo do Val, temos un pueblo que se chama Gondulfes. E chamou a atención cando puxetes aí a diferencia entre Ulfe e Ulfe, unha que quedaba como da aire, e outra, pensaba tamén onde está o límite, quero dicir, Gondulfes entraría nese grupo que puxetes, dos que acaban en Ulfe, que teña ese, esa final. Claro. O que aumentou foi a entropía, é dicir, o que tiñamos un sistema dunha forma que era Wolf, Ulfe, que nunha zona mantense máis próxima, e noutras zonas Ufe, e noutras hai unha disimilación Urfe, noutras fecha vogal, ás veces son tamén cuestións gráficas, Ofe, por exemplo, pero mellor as persoas ali pronuncian Ufe, pero nese caso, cando menos teríamos Ulfe, parece que é da zona, efectivamente, Berín sería zona Ulfe. Por que?
Iso é o que habría que explicar. É dicir, en principio, probablemente parece que é un fenómeno de distribución dialectal, que tería unha explicación lingüística, pero eu non así como outros sí, porque é un seseo, é algo básico, esta non, posiblemente pois sexa igual hai no léxico común, por iso ou noutros topónimos poderíamos rastrexar facilmente, pois un regex que busque outros topónimos onde haxa tamén esa relación. E coñecendo a etimoloxía poderíamos pois descartar hipótesis. Relacionado con o tema, porque tamén o pensei eu cando falaches do Urfe, que eu, bueno, son da Ponte Nova, entón xa me pegou a cabeza rapidamente o Villabón Dulce e a Dulce, que é de Río Torto. Eu non sei se a mellor ten que ver, se collésemos os topónimos da zona da Comunidade Autónoma da Veciña de Asturias, pois a mellor ali tamén había algunha terminación desas, non o sei. Posible, claro, supoño, hai un continuum e teñen, sobre todo na zona norte de Portugal, porque é a capital é. A ver, isto queda un pouco ibado. De feito, na comunicación xa puxen, agora xa estou incluindo os datos do norte de Portugal. É dicir, iso é, de feito, eses outliers que víamos aí, se cadra non son outliers, se cadra un clúster. Os de Mir. Con desta maneira. Por iso os datos, cando empleamos, é como os suevos. Os suevos, se vemos a un punto, xa teño a explicación. Isto é porque é suevos que está lá. Amplía. Entón, parece que non é a explicación suevos. Aquí, pode que sexan outliers, a verdade que ainda non, é dicir, estou implementando, teño algunha dificultade para meter os dados teño dados de Portugal de toponimia de algunhas áreas, pero non do conxunto. E mira, ao principio dos mapas, tiñas dous mapas en concreto, cando falabas das finalizacións en IF, que hai tes. O Concello de Negueira de Muñiz, por que tes todo pintado de... Non temos piquitos ni os tripulitos? Sí. Por qué? Para evitar distorsións nas análises frecuentísticas, no cálculo de entropía, calquer tipo de análise probabilística, o que fixen é unha función que deixa só unha expresión, un topónimo, no caso de que concorran no mesmo espacio xeográfico distintas entidades xeográficas. Explícome. Unha cousa é entidade xeográfica, outra cousa é topónimo. Por exemplo, estamos como era, o Concello da Ponte Nova, non? Pero hai un lugar que se chama Ponte Nova tamén no Concello de Ponte Nova. Se eu as computo como dous topónimos diferentes, estou distorsionando o valor que ten ese topónimo. En realidad é o mesmo. Entón, o que fago é, por iso a función únicos. Podes escoller o únicos ou que che colla todo. A función únicos o que fai é colle, en caso de que concorran no mesmo ponto, distintas entidades xeográficas, é dicir, que son de distintos niveis. Un lugar que ao mesmo tempo é parroquia, que ao mesmo tempo é concello, por exemplo. Deixa só un, vai preferir o ponto. En caso que sexa ponto, a entidade menor. Entón, que é o que pasa? Pero pode darse o caso de que haxa unha entidade xeográfica que non é lugar, só é parroquia. Dase tamén, é este caso. Entón, nese caso, para representalo no mapa, habería unha solución. A solución é máis elegante, sería o cálculo do centroide, entón, deixalo como punto na transformación. Sería o máis elegante, probablemente, pois, é unha implementación a facer. Pero agora, estamos tamén simplificando, decir, non está ocultando ningún dato, iso é importante. Se houvese algo aí, se houvese un punto aí, un lugar, poría o lugar. O que está aí, evitando que se repita o topónimo, porque en realidad é que é o mesmo topónimo. Entón, iso alteraría as análises frecuentísticas ou calquer tipo de análise que teña que computar os topónimos. Vale, pois moitísimas gracias, Afonso, moitísimas gracias. Vamos co terceiro dos 4 vídeos que tiñamos para a tarde de hoxe. Tamén dende o Brasil, pois temos ao profesor Ariel Levy, que nos vai a falar de un proceso de optimización dunha carteira de activos empregando a linguaxe R. Entonces, Pablo, pon aí. Olá, amigos de Galícia. Obrigado por mais esse convite para apresentar aqui no Jornada. Estamos apresentando um trabalho amigos de Galícia. Obrigado por mais esse convite para apresentar aqui no Jornada. Estamos apresentando um trabalho, processo de otimização de uma carteira de ativos, utilizando a linguagem R.
Este é um trabalho de coautoria meu, Ariel Vivi, do Marcos Ramalho e do professor Eduardo Cabelo. Neste trabalho estaremos relembrando alguns conceitos de finanças, de R e de como visualizar isso no seu portfólio, nos resultados no R, como importar os preços diretamente do site do Yahoo, transformar esses preços de retornos diários em mensais, visualizar esses dados, obter o retorno da carteira, visualizar o retorno da sua carteira, analisar o risco, ver o beta do portfólio e, finalmente, o índice Sharpe. Já o Marcos vai apresentar otimização de carteiras. Relembrando a ideia de finanças. Por que vamos investir? Qual é a sua motivação para investir? Você já investiu em rendas variáveis? Ativos como ações, índice, em alguma outra commodity? Quais são os riscos que você considera? Como você escolhe seus ativos? Quando pensamos na motivação, pensamos em aumentar patrimônio. E aí é importante que você desenhe sua curva de patrimônio. Quando a gente pensa em renda variável, são ativos que vão ter subidas e descidas no preço, é normal, é natural que ele seja assim. Então, o que você vai considerar máxima, mínima? Quando vou entrar vendido, vou entrar comprado? Qual é a sua estratégia? Né? E aí podemos pensar também na ideia dos candles. Os candles têm máxima, mínima e 50%. E tanto faz num candle de subida de preço, como num candle de descida de preço, ou em qualquer tempo gráfico. A escolha dos ativos depende de alguns indicadores. Por exemplo, eu posso utilizar um ativo. Vamos pegar o Petrobras e vamos dar uma ideia de exibir o que eu tenho neles. Num site simples, você tem todos os indicadores fundamentalistas e também tem ideia de como você pode trabalhar verificando as contas do seu balanço patrimonial, né, como está evoluindo essa empresa. Também todos os dados da demonstração de resultados, por exemplo, como é que estão os lucros dessa empresa, como estão funcionando as margens de retorno. Você tem uma série de dados históricos também daquela empresa e de cotações. Isso facilita muito que você escolha a sua carteira. Aqui, nesse exercício, nós vamos usar uma carteira fictícia, só para que a gente possa apresentar dados para você e como fazer as coisas funcionarem. Nós inicialmente carregamos os pacotes. A partir disso, nós batizamos, uma vez escolhidos os ativos que estaremos utilizando, e demos um vetor de tickets, onde colocamos Vale SA, Petrobras, CEMIG, RADL, YouTube e o Bovespa, que vai ser o nosso benchmark. A partir daí também fizemos o vetor de preços iniciais, sejam elas quais forem. Pode ser qualquer valor, desde que a gente trabalhe com a estratégia. Aqui nós trabalhamos com todos positivos, ou seja, comprados, e a soma dos tiros deve ser igual a 1. Para importar os ativos, utilizamos o Quant Mode com a função Get Symbols, estabelecemos de onde virá os dados, pode ser de outras fontes, como o Google, o Fed, ou qualquer outro lugar que você quiser buscar dados. Estabelecemos as datas limites de nosso interesse, de importados, esses preços foram modificados, para que a gente tivesse somente os dados dos preços ajustados, e foram reduzidos os nomes para que a gente tivesse somente a coluna do ajuste, e posteriormente nós fizemos então que eles ficassem com o mesmo nome dos tickers. O que nos interessa agora é calcular o retorno de cada ativo. Isso é feito tanto na forma linear como na forma logarítmica, não tem nenhuma novidade por aqui. Inicialmente nós obtivemos os preços de todos os ativos diários lá do Yahoo, e nós queremos os preços mensais, então nós vamos utilizar a função ToMonthly do próprio pacote XTS. Isso já nos traz automaticamente os preços para mensais, e nós estamos usando o Last Off, que nós interessa ficar com o último dia de cada mês. Certo? Veja que aqui nós estamos disponibilizando que nós não queremos mais trabalhar com Open, High, Low, Close, que é o primeiro formato onde nós tínhamos os candles, e vamos ficar com os preços agora em bases mensais. A partir daqui, é automático que nós vamos trabalhar procurando os retornos, e os retornos são obtidos como ácido de retorno de XTS, e esse vai ser através da função Return Calculate, do Performance Analytics, e aqui nós já estamos utilizando eles como um método linear. Então, se nós obtivermos o banco de dados já limpo, sem nenhuma omissão, pode acontecer se você misturar países diferentes, né, que tenha cotações de um lado e não no outro, então é necessário que a gente utilize o linear omit.
Aqui nós temos, então, a carteira definida, aqui está todo mundo do Brasil, então não tem muito problema. Vamos dar uma olhada como é que ficou os preços, e essa visualização pode ser feita de várias maneiras. Já no pacote Continuo é possível visualizar, utilizando a função Chart Series, que aí, por exemplo, nós pegamos, então, só do Bovespa, né, e demos 30 dias, vamos usar esse estado, vamos olhar 30 candles, temos aqui na frente, e escolhemos o tipo e tudo, podia ser em linhas e assim por diante. Também é possível fazer com ggplot, obviamente, um pouco mais complicado, mas fica um gráfico dos retornos, a gente pode ter um gráfico, por exemplo, em linhas, como nós fizemos aqui, e também é possível ter os outros. Uma outra coisa importante e fácil de trabalhar seria ter o pacote Squeeze na mão, porque com o pacote Squeeze, na verdade, é um plugin que você pode trabalhar gerando todos os gráficos que te interessar, antes de você decidir quais que você quer publicar. Nesse caso, nós utilizamos para fazer um Blockspot dos retornos, muito rapidamente, e aí você já tem uma ideia de que a média dos retornos está todo mundo muito próximo de zero, quando você pensa, pelo menos no prazo que nós estamos trabalhando, e quando a gente pensa nas variações, são bem razoáveis. O que nos interessa, então, é trabalhar com esses ativos. Vamos ver como ficou. Ele já te dá, a partir do pacote Squeeze, o código todo prontinho, depois que você escolheu o seu gráfico. O retorno da carteira pode ser feito de várias maneiras. A gente já tem o fator de pesos que eu estipulei lá no começo, mas você poderia ter rodado ele de uma forma diferente. Por exemplo, girando set seed e fazendo com que ele rodasse vários pesos diferentes, tá certo? De qualquer forma, o retorno da carteira será sempre uma média ponderada entre os retornos dos ativos e os pesos escolhidos. O retorno da carteira pode ser visualizado de uma forma muito simples. Veja que está a média em zero, mas você não, o que não interessa para você é capturar os máximos e mínimos dessa curva. Os códigos podem ser facilmente obtidos para também obter esse retorno, por exemplo, para cada um dos ativos via ggplot. Ou mesmo o retorno da carteira contra o seu benchmark, que no caso nosso seria o Ibovespa. Então nós estamos tentando replicar, né, e vencer o Ibovespa durante esse período. Ao realizar uma análise de risco, o que te interessa é verificar como a carteira está se portando, ou cada ativo está se portando. Nesse caso aqui, eu vou mostrar a distribuição padronizada, que nós calculamos por efeito para a Petrobras. A Petrobras, nesse caso, esteve na maioria do tempo entre mais e menos um desvio padrão. Uma certa análise aqui em termos de qualidade, você consegue verificar a tendência dos ativos, quando é que ele deverá sair do ponto, e você vai sair desse ativo para capturar novos resultados melhores ou trocar os ativos de sua carteira. Esse é o risco do ativo. Então, vai estar seguindo essa ideia da distribuição normal, embora que isso seja uma grande aproximação, já que as caudas de uma distribuição dos ativos é maior do que a da distribuição normal. Mas os cálculos envolvidos seriam muito maiores, e isso já nos simplifica a vida. E aí nós podemos escolher individualmente os ativos por um CV, que é o coeficiente de variação, ou utilizarmos outros tipos de escolhas. No nosso caso, por causa da carteira, nós vamos utilizar o índice de Sharpe, e lembre-se que vai ser próximo do inverso disso que está aqui. Em termos de risco e retorno, é possível a gente verificar também plotando os ativos num gráfico simples podemos ver onde está a carteira. Nossa carteira está aqui, temos ativos que estão melhores e piores que a carteira, e aí você volta a escolher, se for o caso, novos ativos quando for de seu interesse, substituindo aqueles que você está trabalhando. Uma vez resolvido isso tudo, a gente pode calcular o beta da carteira, uma novidade. O beta da carteira vai dar uma sensibilidade de como está a sua carteira em relação ao mercado. Se a sua carteira tem um beta maior do que 1, em relação ao mercado tem sempre o beta de 1, você está mais ativo em relação a você reagir mais rápido em relação a você tem mais risco do que o mercado. Se o seu beta for menor do que 1, você é mais conservador. Então, nós colocamos aqui os códigos para você obter o beta, e aí nós temos o gráfico. O beta da nossa carteira está um pouco abaixo da unidade, o que significa que ela é um pouquinho mais conservadora do que o mercado. Para escolher que portfólios você vai utilizar, dado que você vai gerar vários, né, nós vamos utilizar o índice de Sharpe. E no índice de Sharpe a gente tem uma relação entre o retorno do portfólio menos a taxa livre de risco e dividido pelo desvio padrão. Como a taxa livre de risco será igual para todos os portfólios, nós podemos utilizar o retorno do portfólio dividido pelo risco do portfólio para todos os portfólios que forem gerados, de forma a escolher uma determinada ordem. Agora é contigo, Marcos. Vamos para a otimização? Olá, pessoal. Aproveitando aí a deixa do Ariel, né, vamos continuar aqui com a segunda parte da apresentação. E eu vou falar sobre otimização de portfólios, especificamente utilizando o pacote Portfolio Analytics
Existem diversas formas de fazer otimização de portfólio no R, mas a gente escolheu essa para apresentar para vocês aqui hoje, né? No final eu vou falar um pouco mais sobre o porquê disso, mas para iniciar, vamos começar falando um pouquinho sobre a função da utilidade quadrática. A gente vai explorar ela durante a nossa apresentação. Ela é uma função usada na otimização de portfólios, com o intuito de maximizar o retorno esperado e minimizar o risco, ou maximizar ou minimizar qualquer outro objetivo específico. Então, aqui tem as especificações e a generalização dessa função também para um ativo ou N ativos, né? Não vou me ater muito aqui. Então, a otimização de portfólios é um problema de maximização da utilidade quadrática, em que a gente pode ter algumas restrições e tem que ter também alguns objetivos bem específicos em mente. Então, usando o Portfolio Analytics, nós podemos seguir alguns passos para chegar até a otimização de um portfólio. Ele é um pacote bastante interessante, né? E a gente consegue fazer uma variedade bem grande de análises com ele. E não é um pacote tão conhecido também. Então, fica aí a referência ao pacote e aos autores. Então, quais são os passos que a gente pode seguir para chegar até a otimização de um portfólio simples? Todos os códigos que eu vou apresentar aqui são baseados no que o Ariel já fez na etapa anterior, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai criar um portfólio, um objeto de portfólio, né? Vai adicionar algumas restrições, a gente vai adicionar a função objetivo, vai resolver o problema de otimização, a gente também vai visualizar os resultados e vai exibir os pesos ativos na tela. Então, como a gente faz isso? Primeiro de tudo, a gente precisa criar um objeto, né? É claro, antes a gente precisa carregar o pacote. Aqui eu fiz uma restriçãozinha que foi o seguinte, eu removi dos tickers, né, dos ativos, o índice do mercado, porque eu quero, minha carteira é composta somente pelas ações e não pelo índice do mercado. Então, aqui a gente carrega o pacote, depois de carregar o pacote a gente pode criar o objeto, né, o objeto que vai carregar todas as características e todos os objetivos e restrições do nosso portfólio. E como a gente faz isso? A gente faz isso através da função portfólio spec. E a gente começa passando o nome dos ativos para esse objeto, tá? E dando um nome para ele, obviamente, né? Que eu escolhi portspec. E vejam que ele tem uma classe específica chamada portfólio. Depois disso, a gente pode adicionar as restrições ao portfólio. E aqui eu escolhi algumas restrições mais simples, né? Existem várias restrições e depois eu vou dar a fonte para vocês consultarem, né? Aqui a gente só restringiu o peso, a soma dos pesos tem que ser igual a 1. E eu também fiz uma restrição de caixa, ou seja, o primeiro ativo tem que ter no mínimo 20%, o segundo 10%, o terceiro 10% e assim sucessivamente. E o peso máximo para cada ativo é 40%. Depois de adicionar essas duas restrições, a gente pode plotar o portfólio de novo aqui no nosso console e a gente vai ver aqui algumas características. A gente tem 5 ativos, aqui aparecem os nomes dos ativos que a gente selecionou e as restrições adicionadas. Depois disso, a gente vai precisar adicionar os objetivos, né? A função objetivo ela é adicionada ao portfólio usando a função addObjective. E existem alguns tipos de objetivo que a gente pode adicionar, né? Nesse caso aqui, a gente vai maximizar o retorno. Então, eu vou adicionar aqui como minha função objetivo o retorno. Eu também quero minimizar o risco. Então, eu vou adicionar aqui na minha função o risco. E eu posso também colocar aqui como objetivo a minimização da contribuição marginal para o risco de cada ativo. Então, eu quero que a contribuição marginal de cada ativo para o risco seja no mínimo 0,05, ou seja, 5%, e no máximo 10%. E aí a gente plota de novo o objeto e tem aqui os objetivos adicionados. Variância, desvio padrão e média. Retorno médio, no caso. Depois disso, a gente precisa fazer a resolução do problema de otimização. E aí existem duas formas de fazer isso, né? Com a função Optimize Portfolio ou com a função Optimize Portfolio Rebalancing, que a gente vai considerar aí uma série temporal, e aí a gente consegue fazer o rebalanceamento ao longo do tempo. Existem alguns métodos de otimização dentro do pacote, né? A gente vai usar o ROI, tá? E vamos utilizar especificamente o método de otimização Simplex, que está dentro desse método ROI aqui. Mas isso varia, esse método de otimização vai depender do problema que a gente está tentando resolver. Então, como a gente resolve o problema de otimização? Nesse caso aqui, eu vou gerar 1000 portfólios aleatórios, com pesos aleatórios,
usando a função Random Portfólio. E aí eu vou fazer isso com mil permutações, utilizando o método Simplex. Para obter os resultados da otimização, a gente pode usar a função Optimize Portfólio. A gente usa a função Optimize Portfólio, onde a gente passa para o argumento R aqui, o nosso conjunto de dados, né? Asset Return XTS, o nosso objeto, os portfólios aleatórios, o método de otimização, e aí a gente tem o resultado. E aqui ele vai dar todos os resultados. Ó. Ele dá os pesos ótimos, o retorno médio otimizado do portfólio, o desvio padrão minimizado e a contribuição marginal, tanto para o retorno quanto para o desvio padrão. Depois disso, a gente pode extrair os pesos usando a função Extract Weights e fazer o plot deles com o ggplot mesmo ou com outro pacote aí. Vejam que a restrição de peso funcionou, né? Eu tinha deixado lá a contribuição mínima para o peso igual a 10% e ele respeitou isso. Nesse caso aqui, ele também respeitou a outra restrição, que era o máximo de 40%. Bem, é isso. Vocês aprenderam aqui um pouquinho sobre otimização com o Portfolio Analytics, é um pacote bem interessante, vale a pena estudar, eu recomendo bastante. E sobre, obviamente, né, importação de preços, análise de retorno e de risco de carteiras de investimento. A gente apresentou só a pontinha do iceberg, mas tem muito mais coisa para estudar. E antes de terminar, eu queria fazer um convite para todos que estão aqui assistindo, que é um convite para participar do SER 2025. O SER é o Seminário Internacional de Estatística com R, que acontece todos os anos, e a última edição foi presencial, foi um sucesso, foi bem legal. E no próximo ano, provavelmente também será presencial, então nós gostaríamos de deixar aí o convite para quem quiser enviar trabalhos, em breve a chamada ficará aberta. Vai ser um prazer receber vocês aqui no Brasil. Para finalizar, quem quiser conhecer mais sobre as produções do SER, nós já temos um livro publicado lá, né? Esse aqui foi o livro que foi resultado do SER de 2023, e esse daqui é o livro que está prestes a ser lançado, que é o livro referente ao SER de 2024. E aqui nós temos um material mais aprofundado sobre análise de carteiras de investimento e otimização de portfólios também com R. E aí a gente entra de forma mais robusta dentro desse assunto que a gente tratou aqui hoje na apresentação. Tá? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistirem. Espero que vocês tenham gostado. Desejamos a todos um ótimo evento e esperamos vocês no próximo SER. Boa tarde, Ariel. Eu? Escoita, tens que activar o micro, Ariel. No. A ver, fala un momento, por favor. No. Aquí non chega. No. Miramos a falar con outro. Hola, Marcus. Olá, María, tudo bom? Tampouco escoitamos o... Un segundo, a ver, ahora? Fala un momento, por favor, Marcus. Estão me escutando? Agora sí. Vale, pois non sei que pasa co profesor Ariel, mas, bueno, o primeiro saludarvos aos dous, a Ariel e a Marcos. Obrigados por estar presentes durante a nosa 11ª xornada de usuarios de R en Galicia. Obrigada pela palestra. Non sei se hai alguén na sala que teña algún tipo de pregunta ou curiosidade para Marcus ou para Ariel. Se non, pois a mí me gustaría saber se foi feita algunha comparación
entre os distintos métodos de optimización alén do índice do Sharpe? Sim, Maria, a gente chegou a explorar outros métodos de otimização, mas isso foi feito em outro trabalho. Um trabalho específico de ferramenta. No livro que a gente está publicando agora, do a gente aprofunda mais as configurações. Mas como esse trabalho é tudo de curso que é dado para a graduação, a gente decidiu apresentar um método um pouco mais simples, o método de otimização um pouco mais simples agora nessa apresentação, mas sim, tem outros métodos e a gente explorou comparações, fez comparações. Mais ou menos, acho que percibo máis, é que o sonido é moi baixo. Quer decir que sí que hai outros que fixeron métodos de comparación? Sim. Ok. Ajá. Mas nós chegamos a publicar. Vale. Gustaríame tamén saber que criterios se empregaron para seleccionar os activos do portfolio. Sim. Essa carteira é uma carteira teórica, mas no vídeo nós também sugerimos que o usuário sempre fazer uma análise fundamentalista dos ativos do seu portfólio. Então, não fez análise gráfica, nada do tipo. É uma análise fundamentalista que deu origem à seleção dos ativos. Ok. Non sei se agora podemos saludar, aínda que sexa un momento, o profesor Ariel ou non. Ariel, tenta falar, por favor. Di algo. Non, é que parece que non chega nada acá do seu computador. Bueno, non pasa nada, é un gusto, al menos lles vemos as caras, aínda que, bueno, xa Ariel lo coñecemos personalmente, que estivo aquí fai dous anos, eu estive en contacto con eles varias veces, online, e, bueno, me gustaría que de alguna maneira, algunha vez ven en España, ven en Brasil, nos volvésemos a topar, pero, bueno, damos gracias ás novas tecnoloxías para poder que nos permitan levar a cabo estes encontros, ¿no?, con todos estes kilómetros de distancia entre o medio, ¿no? E, bueno, agradecemos novamente e un forte aplauso para vostedes. E nada, agora vamos a facer un pequeno receso de 10 minutiños para, se queredes pillar unha auga, ir ao baño ou tal, antes das 3 últimas charlas, vale? 10 minutos.
teñen aquí o documento á vista e xa este aí, vale, o micrófono, vale. Cando diga. Ben, pois continuamos, que despois deste pequeno descanso chegamos á parte final de xornada. Quedan nos 3 relatorios e imos a darlle paso agora a Marcos. Marcos é un compañero que tamén xa leva participadas unhas cuantas edicións nesta xornada de usuarios de R. Agradecemos tamén a súa presencia hoxe. E vainos a falar de análisis de datos de facturación e gastos na Xunta de Galicia. Exactamente. Marcos Canaveras. Moi ben, gracias. Pois, sí, neste caso, porque me gusta cada vez que fago unha ponencia aquí ir presentando temas diferentes, o sea, non repetir os mismos. Entonces, o que vou falar moi brevemente vai ser sobre certos datos que son de contadores de uso de impresoras. Impresoras na Xunta de Galicia temos 4.000 impresoras nas que hai un contrato de uso, é dicir, son impresoras nas que pagamos en proporción ao uso que se fai delas. E entonces queremos, o sea, desde aí uns poucos meses facer unha supervisión desa facturación e desos, bueno, desa correspondencia entre o uso real que se mide no contador da propia impresora e o que nos vai chegando de facturación. Non só monitorizamos as impresoras que están en edificios de consellería, sino tamén as que están en edificios de xustiza e de outros entes autónomos. Bueno, aquí vedes unha impresora bastante común, multifunción, que teñen esa funcionalidade de recoller os contadores de uso. E hai algunhas aplicacións de xestión para facer a monitorización remota, tanto do estado dos tóner, etc., como dos seus contadores. Aquí a dificultad, o sea, o motivo de usar R é porque estamos falando de miles de impresoras. Vale, entonces, os datos recóllense en bruto. Temos dúas fontes de datos, unha que é os datos de contadores que nos dan a empresa proveedora, a proveedora de servicio, e desde aí mes e medio facemos nos tamén a recollida do dato directamente das impresoras, consultando as impresoras cada hora, e así temos uns datos bastante desagregados dese uso, ¿no? Entonces, o que nos ocurre, bueno, unha cousa que nos ocurriu cando estábamos preparando a recollida dos datos é que, tal como se ve nesta captura de pantalla, nesta zona amarilla, pois intentaose construir un CSV e estaba un pouco mal programado, bueno, teña un pequeno defecto ese programa que intentaba xerar o CSV, e resulta que algunhas desas columnas non estaban pechadas as comillas. Eso por unha parte. E aparte, noutros atributos, pois había a pequena dificultad que o atributo contiña punto e coma, etc. Entonces, foi necesario, en vez de poder ler estos ficheiros que teñen millóns de líneas, tal como vemos aquí o contador de líneas, son ficheiros de, bueno, uns poucos cientos de megas, en vez de poder lelos así a primeira facilmente con React CSV ou con FRA de Data Table, pois tuvemos que facer un pouco máis de esforzo e é o que conto aquí brevemente, non? Entonces, o que fixemos, bueno, aquí ao principio, non sei se se ve o tamaño de letra, igual está un pouco pequeno para a proyección, pero bueno, despois o PDF vese suficientemente. Estos ficheiros de texto, como son de uns poucos cientos de megas, xa os almacenamos comprimidos, é dicir, aquí está leendo un ficheiro con formato 7zip, vale? E en pipe se pasa a función reacsv, vale? E entonces asignamoslle un row ID, que é o número de fila, e ese número de fila o convertimos en columna, porque despois nos vai facer falta, o sea, coñecer os números de fila do ficheiro txt, vale? E bueno, xa convertimos a formato fecha, convertir a íntegra hora, etc. Vale. E despois facemos outra lectura na que estamos lendo con read lines, o sea, lendo como ficheiro txt, vale? E aquí abaixo, mediante unha fórmula, identificamos cuáles das filas do CSV non foron leídas correctamente, porque son filas que
que nese texto pois teñen erros, o sea, teñen erros de que faltan comas ou de que faltan comillas ou ese tipo de cousas. Vale. Vale. Facemos, o sea, identificamos as liñas que é necesario volver a ler e leémolas con outra librería, coa librería ReaCSV base. E despois convertimos, facemos outras conversións. Por exemplo, esta conversión é para quitar os caracteres en blanco, etc. Vale? E despois unimos aquí con binrows, bueno, o sea, sí, unimos os dos dataframes, o sea, o dataframe que se leu de primeira con unha librería con outro dataframe que se leu con outra librería. Vale, e como neste proceso de lectura en bruto houve varios reintentos, porque a veces as impresoras, se non están encendidas, pois non responden á consulta que se les fai, entonces o proceso de consulta fai reintentos, non? Pois aquí utilizamos un distint para eliminar filas que sean iguales, o sea, filas que sean exactamente iguales. Vale, entonces, desta maneira, ficheiros que son de millóns de filas, inda que teñan algúns poucos erros de formato no CSV, pois podemos procesalos adecuadamente. Aquí vemos na captura de pantalla pois como queda. Bueno, hai moitísimas máis columnas, o sea, son como 30 columnas ou así, pero estas son as principales que identifican o número de serie da impresora, a IP, o contador de blanco e negro e o contador de color. Bueno, e a fecha e hora da lectura. Vale. E para almacenar estes ficheiros, o sea, unha vez que se puderon ler correctamente, bueno, aquí dice que en memoria este obxecto son 73 megas, o sea, 1 millón e algo de filas. Vale, utilizamos o formato Parquet para almacenar en disco duro e con compresión Z estándar, que é unha compresión moi rápida, o sea, unha compresión que realmente nin se nota a nivel de tempo de lectura de escritura, nin se nota esa diferencia de facer ese paso de compresión. Vale. Isto sería outra das tarefas que nos vai tocando facer sobre estes temas. Entonces, por exemplo, o anterior era información de contadores de uso, vale? E isto que vemos aquí é información de facturas, que o collemos dun sistema de facturación, bueno, dunha base de datos, non? E entonces temos, pois, tamén varias decenas de miles de facturas e as exportacións foronse facendo a distintos ficheiros CSV, vale? Entonces, imaginadevos que temos, pois, como unha decena ou unhas poucas decenas de ficheiros CSV que todos teñen o mesmo formato, o sea, todos teñen a mesma estructura de columnas e queremos ler todos a un único dataframe. En vez de poñer moito ReaCSV ou en vez de poñer un bucle for, pois, bueno, a estas alturas xa chegamos a usar esta función dirmap, que significa que aplica unha función que é esta de aquí, esta función de lectura, que a aplica a todos os resultados de este listado. O sea, dirmap é como listar un directorio, o sea, obter todos os ficheiros que están nese directorio, o sea, obter un listado de ficheiros, e sobre esos ficheiros, sobre cada un deles, aplicar pois o que lle poñamos aquí, o que definamos aquí como función. Entonces aquí utilizamos datatable fread, que sirve para ler ficheiros CSV, vale? Modificamos ligeramente os nomes de columna, que esta función é moi útil, porque ten ciertas reglas pois, para pasar de mayúsculas a minúsculas, quitar os espacios en blancos e sustituir por guión baixo, é dicir, fai unha función de renombrar as columnas de maneira un pouco máis regularizada. E desta maneira podemos pois, ler esos 10, 20 ficheiros, que podrían ser os que sea, 100 ou os que sea, mediante poucas líneas. Vale, e aquí binrows para unir todos esos dataframes. Vale. E nos queda pois, un dataframe así como este, que aquí temos de primeira columna o nombre onde estaba o nombre de ficheiro, onde estaban as filas, e o resto de columnas que son pois, os propios contidos do ficheiro. Vale. Unha vez lidos os datos, unha vez que temos os datos en R, pois, por suposto que queremos facer análisis, e entonces os datos que temos en cierto modo son como series temporales, é dicir, para cada unha das impresoras temos
uns datos de uso, pois que tuvo 20 páxinas impresas a tal hora, ou 200 impresas a tal outra hora, 100 páxinas en color impresas a tal outro momento, etc. Vale. Entón, aplicamos o que se chama funcións ventanas, que é pois, agrupar por impresora, o sea, por número de serie, e aquí unhas funcións nas que comparamos o valor anterior, o sea, lag, co valor actual. E entonces estas fórmulas en concreto para o que sirven é para detectar irregularidades nos contadores, é dicir, a nos ocorre que na información de facturación que nos envían, o sea, nas facturas que pasan, hai erros nesas propias facturas e é unha das cousas que queremos identificar, o sea, os erros nas cantidades que nos veñen facturadas e identificar con precisión onde están os problemas, non? Quer dicir que se nos están repetindo certas cifras de contadores, se están saltando certos rangos, etc. Vale, entonces creamos unha columna evaluación de blanco e negro e outra de evaluación de color que crea uns símbolos, bueno, son uns símbolos abreviados e despois en proporción a esos símbolos vamos a poñer uns ciertos colores nunha gráfica. As gráficas son estas. Por exemplo, aquí, para esta impresora con este número de serie, cada punto é unha factura, non? Entonces vemos que esta factura vai como desde 443.000 hasta 447.000 de contador, vale? E despois a factura seguinte é como se fose unha cuantía negativa. E despois volve a haber varias facturas que van ascendendo, non? Entón, isto, pois, o consideramos unha irregularidade e non só o mostramos en informe en tabla, sino que tamén, como os destinatarios destos informes non é todo personal técnico, pois tamén yo mostramos en formato gráfico, que é bastante intuitivo ver que aquí pois hai unha irregularidade. Vale. Vale. E pensei que tiña máis páxinas na miña presentación e non sei moi ben que pasou, non teño máis páxinas, entonces se tedes algunha pregunta finalizamos antes do que pensaba. Venga, gracias. Alguna pregunta para Marcos? Sí. Primeiro, unha curiosidade. Esas 4.000 impresoras que decías, en San Caetano ou en Xunta en todo? Non, en toda Galicia, pero non só en edificios directamente da Xunta, sino tamén en edificios de xustiza, o sea, Rexistro Civil, etc. É dicir, levamos unha serie de entidades autonómicas, o sea, non é só directamente a Xunta. E en total son 4.000 impresoras as que teñen coste por uso, o sea, realmente hai máis impresoras, pero as que teñen contrato de coste por uso son como 4.000 máis ou menos. Vale. E outra pregunta. Nos, no noso departamento, ¿no? Temos tamén un servidor de impresión. Sí. Entonces temos as nosas impresoras conectadas a ese servidor, co cal tamén temos unhos logs, algo parecido que acabas de ensenarte, e tamén nos podemos consultar pois se hai algunha persona pois que imprime máis que o resto, en que momentos imprime, etcétera, etcétera. Non sei se vos fixestes por curiosidade, en plan, hai algunha persoa que gasta máis ou lle queredes contar ao xefe de servicio ou algún tipo destas cousas? De momento non, porque inicialmente o que analizábamos inicialmente eran os datos que nos pasaban as empresas proveedoras, e entón as empresas proveedoras por unha parte pasan a factura e o desglose de contadores, o sea, non se chega a máis desglose de cada contador, cada impresora a que usuario se atribuye. E o que empezamos a facer agora desde hai 2 meses foi recoller os datos mediante protocolo SNMP, que é un protocolo para conectarse a dispositivos, recoller os datos de contadores, pero non recollemos máis datos de os jobs de impresión que nos enviou e cual é o tamaño dos jobs, o sea, non recollemos esos datos. Vale. Vale, porque nós sí que recollemos os datos, non facemos nada con eles, pero bueno, se algún día quixésemos facer algo, pois temos o script preparado. O sea, unha das intencións iniciales era supervisar, o sea, auditar as cifras de facturación e contadores. Esa é a intención principal. Igual podía ser interesante a efectos un pouco estadísticos ou tal, tamén monitorizar o uso que fan
traballadores concretos, o sea, individualizar un pouco máis. De feito, unha cousa que si chegamos a facer é agrupando por departamento, o sea, non por persona concreta, pero sí por departamento, chegar a analizar que uso fan e que impresoras teñen, o sea, que uso fan das impresoras que teñen e en base ao precio por copia, que non é o mismo para cada impresora, porque algunhas impresoras están nun contrato que resulta máis barato o precio por copia e outras pois outro precio, facerlle certas recomendacións. O sea, se vemos certos departamentos no que o seu volumen de impresión en color é bastante alto e non están utilizando para ese volumen a impresora máis barata que teñen, temos redactado uns informes que lle recomendan utilizar outra impresora. Entonces, non condicionamos a ningún traballador a que non poda imprimir ou a que teña que reducir o seu volumen, porque pode estar perfectamente justificado que teña que tal, pero sí lle damos unhas recomendacións de que use outras impresoras para reducir costes. Vale, porque, se entendín ben, as impresoras están como en renting, en alugueiro, non? Sí, están en rede, claro, son impresoras de rede, son impresoras multifuncións, impresoras, digamos, grandes, non? No, de red non digo xen de red, dixen que están como en alugueiro, o sea, que vos pagamos... Están en coste por uso, o sea, coste por uso significa que non somos os propietarios, pero pagamos polo seu mantenimiento, o sea, pola tinta, polo tambor de tóner, etc. Entón, pagamos por ese mantenimiento e ese coste é proporcional ao uso. Claro, vale. Sí. Bueno, pois non teño ninguna outra pregunta. Bueno, si xa hai unha pregunta por aí. Ahora que falas do protocolo de comunicación que implementaste ahora, ese SMP, eso é algo propio ou utilizades algún tipo de inventariado, tipo LPI ou algo así? O sea, a ferramenta de consulta que utilizamos. Sí. Vale, a herramienta de consulta que utilizamos, neste caso, faise con unha librería de Python. Con a librería de Python, o sea, non o fago eu, entón non é un tema que coñeza de primeira man, fai nun compañeiro, e con unha librería de Python consulta, porque dispón dun listado de todas as IPs destas impresoras, e consulta a cada hora os seus valores de contador. Entón, xera un fichero TXT que logo é o que nos pasa a nos para facer o seu análisis. Vale. E a concordancia que existe entre ese inventario, digamos, esa lectura que facedes vos, e a recepción da factura faise polo número de serie. Sí, a identificación da impresora é por número de serie, claro, sí. É unha identificación, digamos, válida, non hai ningún problema de que poida haber un duplicado de número de serie, non ocurre eso. Vale, nada, dicir que a min gustame todos os traballos que se fan con texto plano. Son un enamorado do texto plano, todo que sexa CSV e que non haxa outras cousas. Sí, a ver, digamos que a xente que facemos programación, o texto plano como que non nos dá medo. A xente que igual quere usar Excel, claro, se poñen un texto plano e resulta que ten millóns de filas, pois xa se acabou a oportunidade. Pero se se pode programar, pois con texto plano hai cousas que sí son perfectamente asumibles. Cando vexo un texto plano de 70 e pico megas, eso é moito carácter xunto. Sí, xusto, sí. Sí, realmente para R, ficheiros TXT ou CSV que sean de poucos centos de megas son perfectamente asumibles, Moi ben, pois moitas grazas, Marcos. Moi ben. Pois seguimos agora, volvemos a cruzar o Atlántico e volvemos ata Brasil para escoitar o relatorio de João Paulo Martín dos Santos, que nos vai falar de mandalas matemáticas. Aquí é unha materia que lle gusta moito, sabemos a decana a Helena. En este caso é unha leitura das padronaxes e cores das cerámicas de Sargadelos. Olá, meu nome é João Paulo. Primeiramente, gostaria de agradecer pela atenção. Essa palestra, nós vamos falar sobre mandalas matemáticas, uma releitura das padronagens e cores das cerâmicas de Sargadelos. É um trabalho em conjunto entre duas áreas, que é a área de matemática e a área de ensino de línguas. É um tema que vem nos direcionando há algum tempo, vem capturando o nosso interesse há algum tempo. É um tema multidisciplinar. Essa é a nossa ideia de apresentação, que nós gostaríamos de falar ao longo desses minutos. Uma breve contextualização, o que são as mandalas, né? Essas mandalas com motivos, que é o nome que a gente deu
em particular para esta palestra. A restrição dos motivos, que é essa questão de restringir as mandalas e cores motivadas, as figuras e cores motivadas pelas cerâmicas de uma certa região, em particular da Espanha. Alguns resultados, alguns elementos das construções, dos processos, nós deixamos os códigos completos no GitHub, com o link está mais adiante, e também pode ser encontrado no artigo. Bom, nosso objetivo, de forma geral, é explorar a linguagem R para a construção de mandalas matemáticas com motivos. O porquê disso? Essa motivação é devido ao contexto histórico e cultural, mas de forma mais abrangente, o nosso projeto, nós temos trabalhado com isso, de modo a tentar integrar algumas áreas. E aí, essa oportunidade de participação no Jornadas, no qual nós participamos em um outro ano já, nos motivou a tentar construir algumas mandalas com esse tipo de contexto. Foi um desafio, porque existem diferenças entre o processo que é apresentado aqui nessa palestra e os anteriores. Os principais desafios foram obter as cores, que vão ficar claras mais à frente, e o processo de construção em si. As ideias surgiram inicialmente, foram resumidas nessa publicação, que é um livro, no qual nós discutimos essas questões do processo de construção, o processo de coloração, mas partindo do pressuposto que nós temos uma curva plana e, a partir disso, nós vamos gerar as mandalas. Uma mandala está mais ao centro aqui, dentro da figura da cabeça, é uma figura com simetria radial, que do nosso ponto de vista adotado, são sempre elementos matemáticos que vão dar origem a essa mandala, não é uma construção em outros sentidos. O nosso objetivo é sempre construir com base em matemática, em geometria plana, em processos de rotação, motetias, translações, enfim, processos matemáticos bem definidos. Bom, a seguir tem uma outra publicação no qual tem uma evolução desse processo de construção, que nós exploramos as cores gradientes, essa referência anterior, inclusive, podem ser acessadas livremente. Depois, nós tivemos mais um avanço, que é a coloração por pontos, e tivemos oportunidade de participar no ano passado, no Jornadas, e nós apresentamos esses resultados. E esse ano, nós estamos propondo esta questão de mandalas com motivos ainda baseados na fundamentação matemática, mas agora com uma interseção entre áreas, arte, cultura, matemática e computação e história. Então, para isso, nós precisamos fazer um levantamento histórico após algumas reuniões com as professoras, na verdade, uma reunião entre nós, né, os proponentes do artigo, conseguimos delimitar um tema que era a cerâmica de Sargadelos, que provavelmente vocês conhecem muito melhor que nós, afinal, vocês vivem na região ou no país. E a nossa proposta a partir desse levantamento histórico, nós fomos ver cores, formas que pudessem nos direcionar nesse processo de criação. Aqui nós fizemos, a professora Maria Cláudia fez um levantamento que pode ser consultado ali, um levantamento histórico que pode ser consultado, e foi a origem da motivação para os próximos passos para o processo de construção. Então, para nós que fomos construir as figuras,
As questões foram as cores e os padrões geométricos utilizados, e nós restringimos a algumas figuras, mas não há uma restrição a princípio, só a restrição de tempo e quantidade de esforço que você vai empregar. Aqui estão algumas amostras de cores, algumas amostras de cerâmicas, na verdade, do qual nós extraímos as cores. As cores foram extraídas utilizando o visualizador de imagens, e aí vai e captura a cor. Então, nesse caso aqui, as cores capturadas foram essa paleta. Aqui já está a conversão para o R. A segunda figura nos deu essa paleta de cores, e a terceira figura essa paleta. E a partir dessa paleta nós fomos buscar algumas formas. E aqui tem uma amostra de formas que nós utilizamos, em específico, restringimos algumas formas. O processo pode ser expandido para outras formas. Bom, aqui tem um resultado. Então, veja que nós temos seis formas iniciais, que são o que nós chamamos amostras de artes utilizadas. E aqui a nossa releitura, né, das figuras. Então, mandala 1, 2 e 3 são as figuras que nós geramos com base no processo construtivo apresentado ali nas referências, nos livros, e nos 3 livros, na verdade, utilizando os processos lá descritos. Então, eu não vou me ater ao processo de construção aqui. Aqui as outras figuras, mais à frente nós vamos detalhar os elementos e esperamos que fique um pouco mais claro. Para o delineamento das construções, o primeiro processo foi estabelecer a paleta de cores. Os códigos estão disponíveis ali no GitHub. Nós dividimos em 2 partes o processo de construção das mandalas. Tem o script da Luciane e o QMD meu, e ambos os senhores podem consultá-los e utilizá-los livremente. Bom, a paleta de cores ela foi utilizada para a coloração das figuras. A partir do momento da definição da paleta de cores, nós fomos atrás das figuras, que são aquelas que eu mostrei para vocês, e a partir disso, nós precisamos entrar no processo de análise para a busca das formas componentes daquela figura já pronta. Então, de certa forma, uma ordem reversa ao processo anterior. Eu vou tentar exemplificar mais adiante. A paleta de cores nós colocamos em uma única função, lembrando que o único pacote que nós utilizamos em termos de pacote diferente do R-Core é o ggplot 2. A paleta de cores, nós definimos uma proporção para cada cor, utilizada no conjunto de cores extraídas. Então, chamamos base 1, base 2 e 3, e depois utilizamos essa paleta para gerar as cores de uma figura que nós estávamos em construção. Você pode movimentar tanto, manipular tanto a proporção quanto a paleta. Inclusive, essa função aqui, você pode utilizá-la como base para a sua manipulação e gerar outra paleta de cores, ao invés do Color Run Palette. Aqui você pode utilizar uma outra forma. Enfim, aqui é uma proposta única que nos vai direcionar a todos os processos de construção. Os detalhes, os pormenores, você pode consultar ali no Git, dentro do artigo submetido, ou aqui nos slides, você tem acesso ao Git, e aí você, para cada construção, você tem os pormenores que podem ser consultados. Aqui, então, passamos ao processo de construção. Aqui nós temos a figura amostra. Depois, seguindo a metodologia estabelecida ali naquelas
referências que eu apresentei, nós temos as 3 figuras que, por incrível que pareça, são apenas geradas por curvas circunferências. O que diferencia aqui entre as 3 curvas, é a sobreposição. A forma com que as curvas são sobrepostas vai gerar esse aspecto de estrela, e a forma com que as curvas são coloridas diferencia entre as 3 figuras. Então, aqui você tem um tom focado no azul, a figura à esquerda e abaixo, tom de amarelado e branco, e a figura à direita e abaixo, o tom de terracota. Bom, na sequência, é uma outra amostra. Por incrível que pareça, são círculos concêntricos também, com elipses combinadas. A diferenciação é que aqui existe, na verdade, um conjunto de regras para fazer a coloração, mas os princípios são os mesmos. Prosseguindo, acho que a curva que deu mais trabalho para a gente, no caso a Luciane, quebrá-la e tentar reinterpretá-la para fazer a construção foi essa. Lembre-se que nós estamos tentando sempre fazer o processo de construção via matemática. Então, aqui nós temos combinações de curvas, circunferências e segmentos de reta. O nosso objetivo é sempre utilizar matemática. Bom, aí a ideia é a mesma, só mudamos a forma de coloração, a quantidade de homotetias utilizadas. Prosseguindo, nós temos a outra construção. Então, nessa daqui nós temos círculos concêntricos ao centro. A forma curvada dessa figura nos remeteu à curva seno. Então, utilizamos a curva seno com rotações sucessivas aqui em torno de um certo ponto, definida no intervalo específico do domínio. E as mudanças entre as 3 curvas aqui são apenas variações, por assim dizer, variações do processo de coloração, a proporção de coloração que é adotada. Por fim, essa é uma curva que já apareceu ano passado, a lemniscata de Bernoulli, com um processo de coloração distinta. Então, nós interpretamos isso daqui como parecendo elementos parciais da lemniscata de Bernoulli, e os detalhes são inseridos via coloração. Ao fim, nós temos esta figura. Essa daqui deu um pouco mais de trabalho. Nós partimos da curva chamada espiral de Euler, e aí, por meio de um processo de construção, chegamos a esse aspecto aqui do gancho. Rotações nos deram as curvas mais escuras, e aí o processo de homotetia nos levou a essa forma. Os demais elementos foram inseridos via coloração e modificações da paleta de cores. Bom, é isso de forma geral que nós gostaríamos de falar. Só relembrar que esse projeto é um projeto que foi iniciado em 2000, com o primeiro livro que foi apresentado. Na verdade, foi uma palestra antes, no Simpósio Internacional de Estatística com R, no qual nós apresentamos aí os elementos base do processo de construção que foram utilizados no desenvolver desse trabalho também. Nós passamos a considerar outras curvas e métodos de coloração. Nesse ano, nós já apresentamos no SER de 2024, o processo de construção utilizando fractais, e agora estamos propondo essas construções com motivos para a integração de diferentes áreas, culturas, enfim. Do nosso ponto de vista,
Isso fortalece um pouco as relações entre matemática, estatística, geometria, computação, diferentes culturas, artes, e esperamos que no próximo ano, inclusive no próximo Jornadas, nós consigamos apresentar uma evolução dessas mandalas com motivos, mas estamos estudando ainda o que nós faríamos em termos de novos elementos. Talvez uma expansão ou outras figuras nesse sentido aqui da cerâmica de Sargadelos, mas está em andamento. No momento, estamos em avaliação. Esses são os 3 contatos dos autores, caso alguém deseje fazer uma crítica construtiva, ou mesmo dúvidas, ou informações dos aspectos históricos, ou mesmo ideias novas, são sempre bem-vindas para o nosso grupo. Agradeço a todos e aguardo as questões. Muito obrigado. Obrigado, Joao. Parabéns pola palestra, saúdos dende a Galiza. Vou ver se hai algunha cuestión, algunha pregunta dende o público da sala. Sigo. Joao, podes falar, a ver se te escuitamos dende aquí. Fazer unha proba. Non estamos a ouvir. Agardamos un bocadiño a ver se... Podes dicir que saia e volva a entrar, que non está... Sí, Joao, dime aquí se podes desconectar, desligar e volver a conectar co link. Estão me ouvindo? Agora tudo bem, Joao. Ok, ótimo. Obrigado. Obrigado pelas palavras, pelos agradecimentos. A gente que agradece pela oportunidade de participar e divulgar alguma parte do trabalho que fazemos. Eu gostei moito da tua palestra, mas se queria, como supoño ben sabes, o Sargadelos é moito coñecido na Galiza. Como é que vos traballastes co Sargadelos? Nós temos aqui na academia professores de diferentes áreas. E uma das professoras de espanhol fez o mestrado em Espanha. Então, ela tem um certo conhecimento da língua espanhola e das regiões, e de cerâmica e arte de uma forma geral, porque faz parte da pesquisa dela em si. Está ben, ten a súa explicación, entón. Outra dúbida que tiña é por que a escolla deses seis diseños ou deses seis diseños iniciais é unha decisión persoal ou unha decisión de diseño? Ok. Nós fizemos um levantamento inicial de algumas figuras para observar. E aí essas, em particular, nos chamaram a atenção. Então, era primeiro um desafio para a construção inicial. Foi mais pelo desafio, mas, a princípio, não tem
Não temos, pelo menos, uma restrição de quais figuras. Você pode utilizar qualquer figura. O que vai acontecer é que a análise vai ter que ser um pouco detalhada até você encontrar as curvas matemáticas que podem gerar de forma razoável aquela figura que você está observando. Um ponto crítico inicial na decisão foi figuras com uma certa simetria radial. Esse foi o aspecto principal. Mas podemos reinterpretar, utilizar outras figuras, não há um problema nesse sentido. A questão é qual curva matemática que vai gerar isso. Como aquela última que eu mostrei, eu consegui encontrar a espiral de Euler, mas tive que cortar pedaços da espiral onde ela se enrola até gerar um aspecto que eu achei que estava bom. Mas não foi por exemplo, eu precisei fazer integração numérica. E aí a integração numérica eu não utilizei métodos de quadratura, não usei um processo adaptativo. Eu fui no aspecto visual inicialmente. Ok. Entendo que o proceso de pasar da inspiração ao construção é complexo dependendo do desenho, então. Sim, sim. Alguns desenhos são mais rápidos, pelo menos, porque a gente tem alguma curva, né, em mente, mas aquela que tem o do nó celta foi um desafio e essa última foi um desafio também. Essa que parece uma onda, porque não tínhamos em mente que curva que poderia gerá-la ou que poderia dar um certo aspecto. Então essa análise primeira requer um pouco de trabalho. Não é trivial, pelo menos para mim não é trivial detectar quais curvas que vão gerar a curva que está em questão. Ok, obrigado, João. Por nada. Se não há mais... agradeço. Sim, Maria? Hola, Joao. Somente quería saludarte porque falamos moitas veces por WhatsApp ou por outras tecnoloxías, entonces nada, saudarte, parabéns pola palestra. As miñas dúbidas máis ou menos foron as que planteou xa o meu compañeiro Rafa e nada, animarvos a que sigades traballando nesa liña e que ao mellor pois algún día podades vir a presentalas personalmente aquí a Santiago. E moitísimas gracias. Muito obrigado. É sempre uma grande possibilidade de interação, fazer pelo menos online, mas estamos planejando em algum momento, não sei se ano que vem ou no outro ano, participar pessoalmente do evento. E já aproveito para convidá-los novamente, o ano que vem tem um simpósio de estatística, traga o pessoal da Espanha para conhecer o Brasil. Ok, obrigada. Pois tomamos nota e nada. Moi boa tarde, Joao. Moitas gracias por estar pendente da sesión. Obrigada. Boa tarde, muito obrigado. Até mais. Afonso, isto é teu? Pois alguén deixou de Juan. Alguén? Son de alguén? Entón, serán de Marcos? Non sei. Bueno. Se vais sin elas non chega moi longe, mellor. Serán de Marcos? Non sei. Pois chegamos ao final, quedanos un relatorio que é o de Natalie, que ven da Universidade da Coruña e nos vai a falar, está aquí a presentación, María. Non sei se... Sí, puxo pola mañá, sí. Está. Que será, entón, esta. Vale. Control L, vale. Pois o título do relatorio de Natalie é Análisis de nubes de puntos masivos en R. Cando queres, Natalie. Vale, muchas gracias.
Bueno, buenas tardes a todos. Esta presentación trata, como ya lo dijo, de los análisis de nubes masivos, de puntos masivos en R. Aquí vamos a presentar unos paquetes que recomendamos, cómo crear e importar este tipo de nubes, cómo representarlos, también cómo podemos aproximar formas mediante mallas triangulares, algunas herramientas para su manipulación y por qué también es importante muchas veces integrar a R con Python. Pero antes que nada vamos a comenzar definiendo qué son nubes de puntos masivas. Estas son grandes conjuntos de puntos que se generan principalmente mediante tecnología LIDAR, la cual captura datos tridimensionales con un alto grado de detalle. Cada punto en una nube LIDAR está formada por coordenadas espaciales X, Y y Z y en ocasiones especiales o adicionales por la intensidad del punto reflejado. Para analizar estas grandes nubes de puntos recomendamos utilizar el paquete RGL. Este paquete nos permite importar, construir y visualizar objetos 3D, incluidas nubes de puntos y mallas triangulares. Por su parte también nos permite realizar operaciones geométricas especializadas como transformaciones, segmentación de objetos desde direcciones específicas, entre otras. Aquí dejamos la web del paquete por si quieren mirarla más a detalle. Por su parte, el paquete RVCG está diseñado para ofrecer operaciones de mallado rápidas y eficientes, permitiéndonos leer y escribir mallas triangulares de cualquier formato y asegurándonos además una compatibilidad óptima con el paquete RGL. En R también hay otros paquetes para aplicaciones más específicas, como por ejemplo el paquete LIDAR, que nos permite manipular y visualizar datos LIDAR, especialmente en análisis forestal, y es completamente de código abierto. Por su parte, el paquete LAS-R es computacionalmente más eficiente que LIDAR, pero no está disponible en el CRAN, ya que su uso es más comercial y no podemos acceder a su código. Finalmente, el paquete Morpho es útil para realizar análisis morfológicos, permitiéndonos también trabajar con puntos de referencia y mallas de superficie. Pero primero que todo, el primer paso para analizar estas nubes de puntos es importarlos correctamente. Estas nubes de puntos son grandes representaciones de coordenadas tridimensionales que pueden estar almacenadas en distintos formatos. Según el tipo de formato con el que estemos trabajando, hay diversas herramientas en R que nos permiten lograr su importación. Dentro de los formatos más comunes tenemos los archivos de tipo LAS o LAS, los cuales son puntos obtenidos a través de sensores ALS. Los podemos leer a través de la función readLAS del paquete LIDAR. La diferencia de estos dos archivos radica en que el primero de ellos ocupa mucha memoria porque no está comprimido, mientras que el segundo sí lo está. También podemos importar archivos de texto usando la función read.csv del paquete base de R, pero computacionalmente esto puede llevar mucho tiempo, por lo cual recomendamos utilizar la función fread del paquete datatable, ya que esta función nos permite importar archivos grandes de una forma rápida y eficiente. Por ejemplo, en pruebas realizadas, al leer un archivo con 66 millones de puntos usando la función read.csv, se demoró en su importación 2.7 minutos, mientras que con la función fread solo se tardó 6 segundos. Ahora, para crear una nube de puntos, en R podemos utilizar un data frame, también podemos usar array por filas o por columnas. Por aquí les dejamos un ejemplo de cómo generar una nube de puntos como una matriz por filas. Ahora que ya tenemos importadas o creadas nuestras nubes de puntos, es muy importante poder visualizarlas, ya que así podemos ver o conocer la forma y distribución de los puntos. El paquete RGL permite hacer representaciones tridimensionales interactivas, permitiéndonos interactuar en tiempo real con la representación utilizando el ratón. La función plot3d es la encargada de hacer estas representaciones tridimensionales. Esta función es muy versátil, ya que se adapta a los parámetros que le suministremos. Por ejemplo, si le proporcionamos un conjunto de coordenadas, los va a representar como puntos, pero le podemos especificar que los represente como esferas, como segmentos o como líneas.
Además, esta función también recibe objetos de tipo MES 3D, que son mallas tridimensionales, permitiéndonos así también visualizar las mallas con atributos como pintando los triángulos de sus caras, o bien sea coloreando sus bordes, o bien sea simplemente puntando sus vértices, los puntos de sus vértices. Además, el paquete también nos permite agregar puntos a una representación ya existente a través de la función Point 3D. Aquí mostramos un ejemplo con el conocido conjunto de datos iris, donde usamos la función Plot 3D. En este ejemplo, la longitud del sépalo es la coordenada X, el ancho del sépalo es la coordenada Y y la longitud del pétalo es la coordenada Z. Se utiliza type igual a S para que nos representen los puntos como esfera y col igual a numeric especie para que nos pinte con un color distinto cada uno de los tipos de flores. Ahora, en la realidad, muchas veces las nubes de puntos que uno tiene no son una representación adecuada del objeto que se escanee, y entonces nos interesa aproximar su forma mediante una malla triangular. Una malla triangular es una representación geométrica de un objeto 3D formada por triángulos interconectados, lo cual permite representar adecuadamente el modelo de la superficie, permitiéndonos además obtener un análisis más fácil para visualizar la forma de la malla obtenida. En RGL, una malla triangular viene representada como una lista con componentes como sus vértices, que generalmente vienen en coordenadas homogéneas, porque así se hacen más fácil las transformaciones, y también viene dada por los índices de los triángulos. Algunos componentes opcionales que pueden presentar son los vectores de las normales, que se utilizan para suavizar la superficie. También puede tener las coordenadas de texturas, entre otras componentes. En R existen varias funciones que nos permiten importar mallas triangulares dependiendo del formato que tengan. En esta tabla mostramos funciones y paquetes de utilidad para importar cada una de ellas de acuerdo al formato que se encuentre. Pero recomendamos utilizar la función VCG import del paquete RVCG porque esta función nos permite importar varios formatos, no requiere una función específica para cada formato, ya que se adapta automáticamente al formato de archivo con que estamos trabajando. Es importante mencionar que todas estas funciones están diseñadas específicamente para leer mallas triangulares. Ahora, para aproximar la forma de una nube de puntos a través de una malla triangular, se pueden aplicar diversas técnicas, entre ellas la envoltura alfa convexa de la nube de puntos, o generar isosuperficies a partir de niveles de densidad, o por el método de bar pivote. Para aplicar esta técnica es fundamental reducir su dimensión, ya que esto puede facilitar la creación de la malla, pero algunas de estas técnicas igualmente pueden funcionar con volúmenes de datos relativamente grandes. Pero al reducir la dimensión, optimizamos su procesamiento, mejoramos la eficiencia y disminuimos los tiempos computacionales. Para ello, se pueden emplear distintas técnicas de discretización. Entre ellas podemos usar el binning, la voxelización. El binning es una técnica que agrupa las observaciones en celdas regulares conocidas como bins, reduciendo la cantidad de datos a procesar. Existen varios tipos, pero los más utilizados son el simple, que asigna cada punto al nodo más cercano, y el lineal, que asigna cada punto a los nodos más cercanos con un peso que va a depender de su proximidad, permitiéndose así una interpolación más precisa. En R podemos aplicar este método a través del paquete npsp a través de la función binding. Otra técnica relacionada es la voxelización. Esta técnica es igual o similar al binning simple, solo si considera los nodos con pesos positivos. En algunos casos se emplea el promedio de las coordenadas en el voxel en lugar del centro del mismo voxel. Ahora, como ya comenté, para aproximar la forma de la nube de puntos, una de las técnicas es la envoltura alfa convexa. Esta es una técnica de geometría computacional que permite delimitar un conjunto de puntos sin la restricción de que éste sea convexo. Para su cálculo podemos emplear el paquete AlphaHole en el caso de 2 dimensiones a través de la función AShape o el AlphaShape 3D para 3 dimensiones con la función AShape 3D. Ambos métodos se basan en la triangulación de Delaunay. En estas funciones el parámetro alfa va a controlar el nivel de detalle de la envoltura.
Si utilizamos un alfa muy pequeño, vamos a obtener una envoltura muy ajustada y por consiguiente posibles agujeros en la forma generada. Y si utilizamos un alfa muy grande, va a suavizar demasiado y podríamos ignorar características pequeñas. La imagen que se muestra a continuación es obtenida del mismo paquete. Del lado izquierdo tenemos la nube de puntos y del lado derecho la envoltura alfa convexa generada. Ambos métodos son muy poderosos, pero presentan limitaciones computacionales y en la vida real solo sirven para una poca cantidad de puntos. Por ejemplo, en una prueba realizada con el paquete AlphaShade, al utilizar la función AShade con una cantidad de 1,5 millones de puntos, este tardó 2.9 horas en ejecutarse y cuando tratamos de hacerlo con 2 millones ya no se pudo ejecutar. Otra técnica para aproximar la forma de un objeto es la generación de isosuperficies basadas en los niveles de densidad. Este método emplea estimaciones de densidad sobre una rejilla regular obtenidas mediante un suavizado tipo núcleo o directamente a partir de una rejilla Binning. Lo podemos aplicar con el paquete MIS 3D a partir de la función Contour 3D, donde le podemos proporcionar a esta función una función tridimensional o una densidad o quizás también el propio Binning. La imagen mostrada también es del propio paquete. Vemos que se obtuvo una forma aproximada, la cual es un objeto de tipo MES 3D. Nosotros aplicamos esta técnica a un panel que es una pieza de barco que fue escaneada y tenía un total de 116 millones de puntos. Se le procedió a reducir la dimensión a través del binning lineal, quedando con aproximadamente unos 70 millones de nodos, y luego aplicamos esta función Contour 3D a este binning para obtener la malla. Este proceso se logró en 5 minutos aproximadamente. Otro método para aproximar la forma es el método Val-pivote. Este algoritmo es sencillo. 3 puntos forman un triángulo en la malla. Si una bola de radio P puede tocarlos sin incluir otros puntos de la nube. El proceso comienza con un triángulo inicial. Luego la bola gira alrededor de los bordes de este triángulo y va encontrando nuevos puntos, y así forma más triángulos. Se repite este proceso hasta que se hayan probado todos los bordes y todos los puntos hayan sido considerados. Se puede aplicar con el paquete RVCG a partir de la función VCG Val-pivote. Aquí mostramos una nube que es del escaneo de los puntos de una nariz y del lado derecho tenemos la malla generada, que también es un objeto MES 3D. Este método NR es computacionalmente también presenta problemas y no se puede utilizar con una gran cantidad de puntos. Ahora, dentro de unas herramientas que nos permiten manipular mallas disponibles dentro de los paquetes RGL, RVCG y Morpho, tenemos, por ejemplo, la función VCG y Soleil del paquete RVCG, que nos permite segmentar una malla identificando y separando componentes aislados, permitiendo limitar piezas desconectadas de la malla original. En el ejemplo mostrado, este es un modelo K de un panel que es de una pieza de un barco, el cual se le aplicó esta función y se separó en componentes aislados. Se lograron separar nuevos componentes, el más grande, que es el que se ve como gris, que es la base del panel, los colores rojo, azul, verde y amarillos que corresponden a los transversales o refuerzos, y los que están encima de estos refuerzos son los cabezales. Otras funciones muy importantes son la Facing 3D, que nos va a permitir obtener un objeto malla formado por los triángulos orientados en una dirección deseada. Por defecto la dirección considerada es desde arriba en el eje Z. También tenemos la función GetBoundary 3D, que construye una malla de segmentos de líneas correspondientes a las aristas no compartidas de triángulos o cuadriláteros de la malla original, con la cual podemos obtener un borde. Ambas funciones pertenecen al paquete RGL. Si miramos el ejemplo, del lado izquierdo tenemos una malla de la cual estamos interesados en encontrar el borde. ¿Cómo lo hacemos? Bueno, primero usamos la función Facing 3D, que nos permite obtener los triángulos desde la vista desde arriba, y luego a esto le aplicamos la función GetBoundary 3D, con lo que al final conseguimos obtener la malla del borde. Otra función de interés es la Mesh Plane Intersect, la cual es del paquete Morpho y nos permite obtener las intersecciones entre la malla y un plano. El ejemplo mostrado es una malla obtenida del escaneo de los puntos de una nariz. Los 3 punticos en azul que se ven corresponden a los puntos del plano donde queremos trazar el corte, y la línea de puntos rojos son los puntos de intersección obtenidos a través de esta función.
Ahora, entre otras funciones destacadas del paquete, específicamente RVCG, tenemos la función VCG Clean, que elimina componentes irrelevantes según criterios como el número mínimo de caras o el diámetro máximo. También tenemos la función VCG Smooth, que nos permite suavizar la malla mediante distintos algoritmos de suavizado. Tenemos la función VCG Update normal, que nos permite recalcular los normales de nuestra malla. Y por último, vamos a hablar que también tenemos la función VCG Geodis, que nos permite calcular la distancia geodésica entre dos puntos. Por último, hablaremos un poco sobre la importancia de integrar R con Python usando el paquete Reticuler, lo cual es muy importante porque así podemos aprovechar herramientas adicionales implementadas en Python e integrarlas con R. ¿Qué va a lograr esto? Pues va a mejorar el rendimiento en la generación de mallas triangulares, como con el método Val Pivoting, que en R no nos permite utilizar una gran cantidad de puntos, en cambio en Python sí, por lo cual hay mayor eficiencia al trabajar con grandes nubes de puntos y también nos permite reducir los tiempos computacionales. Para la creación de mallas en Python, algunas funciones útiles de la librería Open3D, que son de las que estamos utilizando, es la Voxel Downsample, que reduce la resolución de una nube de puntos mediante un tamaño de voxel, o la función Val Pivoting, que es con la que generamos una malla 3D a partir de una nube de puntos usando radios para definir el tamaño de las bolas pivotantes. Por último, finalizamos concluyendo que R ofrece diversas herramientas para trabajar con nubes de puntos masivas, abarcando desde la visualización inicial hasta la creación de mallas triangulares que aproximan la forma del objeto. R, con sus paquetes, es una plataforma poderosa para analizar grandes conjuntos de datos. Sin embargo, en algunos casos, la integración con Python puede optimizar su rendimiento. Por aquí les dejamos las referencias utilizadas y muchas gracias por su atención. Gracias, Nathalie. ¿Alguna pregunta para Nathalie? Gracias, Nathalie. Ao principio da túa intervención, cando falabas dos ficheiros .las, os ficheiros de LIDAR, ¿no? Que son ficheiros bastante pesados e que costa lelos para despois traballar con eles, tiña unha pregunta, será se tentaches abrilos ao mellor desde QGIS, no? Igual que falaba antes pois Afonso, desde QGIS e coa librería para QGIS de Las Tools e despois desde aí pois conectar con R. No, yo los intenté abrir fue con el paquete líder y después a la final, como donde trabajo hay un grupo de computación, ellos procedieron a quitarle el encabezado y directamente los leímos como archivos de texto, con la función FRIT. Ah, perfecto. Gracias. Nada. Quería saber si se aplicó en algún sitio a nivel industrial o a nivel de producción. Sí, se está aplicando en Navantia como el panel a paneles de este tipo, ¿sí? De la cual o sea, la idea es controlar la calidad de la dimensión de sus bordes, de sus transversales y poder medir su dimensionalidad. Muy bien. Pues muchas gracias por este repaso para plotear y trabajar con nubes de puntos. Bueno, muchas gracias. Gracias, Nathalie. Oye, no estaría mal, ¿eh? ¿Sabes? No me parece mala idea. Bueno, pois son as 7:30, ¿no? Creo que é hora de ir pechando o chiringuito, ¿no? Entonces, nada, dicirvos que chegamos ao final desta 11 xornada de usuarios de R en Galicia, que é un placer facelo no nome da Asociación de Usuarios de Software Libre da Terra de Melide, Melisa, ¿no? A cal, pois eu represento. E nada, a medida que chegamos ao final desta xornada, pois quero agradecervos a cada un de vos a vosa participación e o voso entusiasmo, decirvos que tivemos a oportunidade de escoitar charlas fascinantes que abarcaron un amplo espectro de aplicacións de R en diversas disciplinas.
desde as actualizacións en métodos non paramétricos ata análise de datos contables. Cada presentación achegou un valioso coñecemento e fomentou o intercambio de ideas. Un agradecemento especial aos nosos relatores que compartiron a súa experiencia e coñecemento connosco, enriquecendo esta xornada coa súa paixón pola estatística e a investigación. Quero destacar o esforzo do comité organizador e científico que traballou arduamente para crear un programa atractivo e dinámico. Por outra parte, a combinación de presentacións en persoa e en liña permitiu que esta xornada chegue a un público máis amplo, algo que consideramos fundamental para o futuro das nosas comunidades académicas e profesionais. Espero que do mesmo xeito que a min levedes novas ideas, inspiracións e contactos valiosos. Esta xornada foi unha magnífica plataforma para aprender e colaborar e confío que en cada un de nós siga explorando o potencial de R nos seus respectivos campos. E, xa para rematar, en canto aos agradecementos, quero expresar o meu recoñecemento a todas as relatoras polo seu esforzo e dedicación, tamén aos asistentes, tanto os que estades aquí de forma presencial como aqueles que seguides a xornada online, pola vosa participación e o voso interese. Unha mención especial vai para a Facultade de Matemáticas, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, Antega, cuxa colaboración é fundamental para a organización destas xornadas, e por último un agradecemento de corazón para Rafa e para Miguel, que sabemos que sinte moito non poder estar hoxe con nós, polo seu traballo incansable, voluntario e desinteresado para facer que este evento sexa unha realidade. E por último, vos convido a todos a acompañarnos na vindeira xornada que terá lugar no ano 2025, Dios mediante. Moitas gracias e desexo-vos a todos moita saúde e moito éxito nos vosos futuros proxectos futuros. Gracias. Ahora podes llegar aí, o play.